da diversidade. Primeiro de todo, agradecervos a vosa presenza aquí, a pesar de todo o frío que vai, ser un sábado, un día despois de todo o traballo da semana, desde logo deixa claro a vosa implicación co alumnado e coa formación que o profesorado temos que acadar. Tamén quería darlle un agradecemento moi especial ao Concello de Lugo, que nos axudou moito a organizar estas xornadas que elaboramos entre dúas asociacións. A Asociación Sociopedagóxica Galega, que eu represento, e a CIGA Ensino, que está representada por varios compañeiros na sala. Ben, como sabedes, unha das últimas mobilizacións da CIGA Ensino, que por suposto apoia totalmente a SPG, é a reducción de ratios. Unha das cousas, hai 4 puntais nestas últimas reivindicacións, unha delas é a reducción de ratios, que penso que no caso da diversidade é fundamental. Non podemos, porque podemos facer moitas cousas e facemos moito máis do posible. Pero penso que sería fundamental para tratar o alumnado, a todo o alumnado, como se merece, en especial a ese alumnado que chega a nos a través de orientación, por exemplo. Como vedes, temos un programa moi variado, exactamente igual que o alumnado que nos chega aos centros que pasa por orientación. Para comezar, temos a Javier Ares e a Miriam Fernández, que nos van falar sobre as altas capacidades, que tamén é un alumnado que, por suposto, hai que atender. A súa ponencia titúlase Os porqués e os camiños da atención educativa ao alumnado con altas capacidades intelectuais. Miriam é directora técnica do programa de enriquecemento extracurricular Consel do Campus para SAC Galicia desde 2018. É psicóloga experta en altas capacidades. Tamén está diplomada en estudos avanzados en desenvolvemento psicolóxico, familia, educación e intervención pola USC. E, por suposto, colabora coa USC e coa Universidade de Vigo. É investigadora da Unidade de Atención Educativa ás Altas Capacidades da Facultade de Psicología da USC. E canto a Javier Ares, é doutor pola USC e tamén é catedrático de piano no Conservatorio Superior de Música da Coruña. Autor de varios libros e artigos, membro da Irmandade de Música Galega, grupo cívico cooperativo que traballa na posta en valor, preservación, divulgación e dinamización da música patrimonial galega. Dende marzo de 2020 ocupa o cargo do presidente da Asociación de Altas Capacidades de Galicia, a SAC Galicia. E sen máis, porque non lles quero roubar moito tempo da súa ponencia, deixo-vos con eles. Cando eles rematen, teremos aí, conto con 15 minutiños para irmos tomar un café, vale? Por certo, os baños están aí abaixo, que seguramente é unha información importante que darvos, vale? Ben, moitísimas grazas. Bo día, gracias Patricia. En primeiro lugar, quero expresar un agradecemento á Asociación Sociopedagóxica Galega e á Confederación Intersindical Galega pola organización desta xornada e pola invitación a participar nela. Eu ocupareime da primeira parte desta intervención. Como dicía Patricia, titúlase Os porqués e os camiños da atención educativa ao alumnado con altas capacidades intelectuais. Ocupome desto como presidente da Asociación de Altas Capacidades de Galicia. E falarei sobre 3 porqués. Por que hai problemas coa definición de altas capacidades, por que non estamos de acordo coa orde do 8 de setembro de 2021 e por que foi necesaria a creación de ASAC Galicia. E para falar destes porqués, contestar na medida do posible a estes porqués, farei 3 bloques que están enmarcados cada un deles nunha frase. O bloque 1 titúlase Altas capacidades e estereotipos a esgalla. O bloque 2 titúlase A Consellería non asume a definición de altas capacidades da Unión Europea. E o bloque 3 titúlase Galicia é unha privilexiada, conta cunha unidade na USC adicada ás altas capacidades intelectuais. Este primeiro bloque
Vou falar da definición de altas capacidades. Este é o primeiro problema. E non é algo sinxelo, nin algo que se poida solucionar a corto prazo e con sinxelas medidas. Porque que pensa a sociedade sobre as altas capacidades? Porque ese é o tema central, o que logo impregna todos os ámbitos. Por suposto tamén o ámbito educativo. O primeiro que quero deixar claro é que as altas capacidades non son unha cuestión de fe, de creer ou non creer. Son unha realidade baseada no coñecemento científico. Por exemplo, aquí poden verse dúas campañas realizadas por Asa Galicia. Unha delas foi o vídeo Non son raro, que tivo unha gran repercusión, e despois está unha recente campaña que fixemos que se chama Así non son. Ambas campañas están pensadas ao redor da loita contra os estereotipos nas altas capacidades. E para preparar esta participación, como presidente da asociación, fixemos unha pregunta aos socios, que nos contaran algunhas experiencias que quixeran compartir con vos hoxe. Experiencias que sabíamos que iban a estar impregnadas deses estereotipos na familia, no colexio. Vou pasar a ler esas experiencias que nos trasladaron os socios. Caso 1. Despois de dicirme a profesora que na súa clase tiña 2 niveis, o da clase e o da miña filla, eu preguntei se entonces creía que tiña altas capacidades. E díxome que va, que ela non era como outro mozo da clase, que o del era moi evidente pola súa visión visoespacial, que a miña filla simplemente era lista. Caso 2. Cando contei na miña familia que a miña filla diagnosticara con 6 anos de altas capacidades, o primeiro que me dixeron, tíos e avós, seguro, pero xa está en primeiro de primaria e non sabe os días da semana. Outro caso, no colexio, en primeiro de primaria, cunha profesora, que foi a primeira en sospeitar, diagnosticárona de altas capacidades. No mesmo colexio, en segundo de primaria, outra profesora, na primeira titoría, dime, porque xa ten un diagnóstico, porque a esta nena algo lle pasa, pero xa máis pensaría nas altas capacidades como primeira posibilidade. Mesmo caso, pero xa en terceiro de primaria. Outra profesora diferente, aos 15 días de iniciar o curso, chámame ela e a orientadora porque lle queren facer as probas de dislexia. Entrecomillado. Non pode ser que con esa cabeza escriba tan mal. E dixeronlle que adiante. Resultado, ningún mínimo dato de dislexia, nin outros trastornos relacionados. E conclúe este caso, esta socio, está claro que ela non é as altas capacidades que os profesores se imaxinan. Outro caso, en primeiro lugar, acudimos aos titores dos nenos para facerlles a consulta. A sorpresa que tivemos foi maiúscula, posto que os dous comentáronnos de forma independente, pero case da mesma forma, como se fose unha resposta de plantilla. Dicían que eran uns nenos moi estimulados que teñan facilidade para a aprendizaxe e que a esas idades eran moi pronto para identificar altas capacidades. Acabaron por aconsellar que habería que ir observándoos en cursos posteriores se destacaban de maneira global. Debido a esta contestación por parte dos titores, non nos pareceu que o valoraran realmente e que non nos fixeron moito caso, polo que buscamos unha valoración externa nun gabinete. O resultado foi a confirmación das altas capacidades. En último caso, coméntanos un socio, unha socia, gustaríame puntualizar que a sensación que teño cos profesores, que tiveron e teñen os meus fillos, é de que non saben realmente o que implica ter altas capacidades. É como que teñen uns estereotipos asimilados do que é un neno con altas capacidades e non se dan conta da diversidade que existe. Creo que fai moita falta unha maior información á comunidade educadora sobre este tema. E creo que ten moita razón. Faltanos moita información. E os problemas tamén veñen por parte da Consellería, non? Cando falaba ao principio deste primeiro problema de definición, temos a definición que fai a Consellería, está recollida nun DOGA, aparece no artigo 9 da orde do 8 de setembro de 2021, unha orde que desenvolve o decreto 229/2011 do 7 de decembro. Esa norma, cito textualmente, di que, primeiro punto, o alumnado con alta capacidade intelectual caracterízase por un potencial elevado nalgúna ou nalgúnas áreas do desempeño humano en comparación con un grupo de referencia e, considerando as súas posibles manifestacións,
Diferenciase a precocidade, o talento e a superdotación. Segundo punto, sen prexuicio anterior, é para os efectos desta orde, considérase alumnado con alta capacidade intelectual o que presenta unha capacidade intelectual igual ou superior a 130 de cociente intelectual, un alto nivel de creatividade e persistencia nas tarefas de alta complexidade intelectual ligadas ás súas áreas de interese. E terceiro punto, é competencia e responsabilidade da xefatura do Departamento de Orientación coa colaboración, de ser o caso, dos equipos de orientación específicos a acreditación da alta capacidade intelectual. Bueno, primeiro que hai que dicir é que o segundo punto contradí o primeiro. O que aparece definido no segundo punto é superdotación. Exclúe precocidade e talento. É dicir, é unha norma que xa ten unha contradición na súa propia redacción. Problema. Eso é un problema grave. E un par de datos. Baixo a denominación de superdotado, englobaríase un 2% da poboación. E baixo a denominación de altas capacidades, un 10%. Bueno, pois está claro, non? Isto é un erro. O término superdotado segue usándose, pero en Europa xa dende fai anos é máis habitual referirse ás altas capacidades intelectuais. Outros países usan o término anglosaxón, que ademais é o que utilizan expertos de renome mundial, como, por exemplo, Joseph Renzulli, psicólogo estadounidense, unha referencia neste ámbito. Porque existe outro matiz importante que xa ten que ver con o ámbito competencial da psicoloxía educativa ou da psicoloxía clínica. Porque coincidiremos en que este é un tema que sobrepasa o ámbito meramente da psicopedagogía, ou non. Depende se falamos da valoración ou diagnose das altas capacidades ou se falamos da implementación de medidas educativas. Aquí aparece unha sección da nosa web, da Asociación de Altas Capacidades de Galicia, unha sección que lle chamamos preguntas frecuentes, e a primeira dúbida que contestamos non a contestamos nós, os pais, nais, nenos e nenas da asociación, senón o noso equipo técnico. O equipo técnico que ten a SAC Galicia mediante un convenio con Latento. Despois falarei un pouco disto. Esa resposta teñen que dala profesionais, non? Esta é a proposta que nos lle fixemos a Consellería no seu momento, cando nos consultaron amablemente antes de publicar esta orde, e que, por desgracia, non lles gustou, non? É unha definición que é a que asumimos nos en función do noso equipo técnico e do que di o pensamento científico actualmente. Dende a SAC Galicia, considérase alumnado con alta capacidade intelectual o alumnado precoz no eido cognitivo, o alumnado talentoso nun talento simple, ou varios seguidos cognitivos, talento múltiple, talento complexo ou talento conglomerado, e o alumnado superdotado. Para acadar unha adecuada identificación deste alumnado é necesario a administración de probas de avaliación actualizadas nos seguidos cognitivo e creativo. Tamén resulta clave incluir nos procesos de avaliación probas complementarias para ter en conta as necesidades concretas de cada alumno con altas capacidades intelectuais, con respecto ao seu desenvolvemento emocional, social, executivo, motivacional e para determinar a presencia ou non de outras necesidades específicas de apoio educativo ou sobre excitabilidades e polo que se trate dun caso de doble excepcionalidade. Entonces, bueno, temos esta serie de problemas, non? Xa non estamos de acordo na definición, pero vamos aos datos, porque ao final aquí podemos opinar, isto non era unha definición de que eu opine que as altas capacidades son así, senón iso é o que recolle o noso equipo técnico do pensamento científico. Pero temos máis datos da administración, neste caso do Ministerio, que fai un informe, está por chegar en primavera deste 2024 chegará o informe dos datos do curso 2022-2023, vai con bastante demora, e o que temos agora é podedes ver aí, a cabeceira desta estadística que fai o Ministerio, que é sobre o curso 2021-2022. Vou a ir un pouco lixeiro con estes datos. Recordo o que estaba antes falando, non? Que baixo a denominación de superdotado englobaríase un 2% da poboación e baixo a denominación de altas capacidades un 10%. Aquí neste primeiro gráfico mostrase alumnado con necesidades específicas de apoio educativo, cun desglose dos datos do alumnado con necesidades educativas especiais. Observamos que Galicia estaría dentro da media, incluso con un alto nivel de identificación nega. Aquí temos outra táboa, a táboa 5,
que podemos ver que as altas capacidades intelectuais, nun desglose por categorías, NEAE, temos xa un primeiro número total en España, que é 46.238 alumnas e alumnos nos distintos niveis de ensinanza. Esta táboa 6, que é especialmente interesante, xa que nos permite constatar que o número de mulleres identificadas con altas capacidades é moi baixo. E as investigacións falannos de números idénticos de prevalencia de altas capacidades en homes e mulleres. Por lo tanto, aquí o problema é que as mulleres non están identificadas. Pasamos agora a un personaxe vencellado coas altas capacidades intelectuais e moi activo en redes e que fai uns análises destes datos dos informes do Ministerio, chamase Incansable Aspersor. Recollemos aquí algunhas deses gráficos que fai, non? Neste primeiro fai un mapa sinalando en cor máis oscuras comunidades con maior índice de identificación de alumnado con altas capacidades. E aquí xa temos os datos, non se ve, supoño, pero contovos que aquí están os datos desglosados por provincias. Falando de Galicia, temos que a provincia onde máis identificación hai a Coruña, con 1.337 identificados no curso 2021-22, dentro dun alumnado total de 172.491. Non vou facer as contas provincia por provincia, pero volvo a repetir, 1.337 identificados, alumnado total de 172.491. Se a ciencia, os científicos, nos están falando dun 10% da poboación, significa que non debería haber 1.337 identificados, senón o 10% do total, que sería 17.249. E isto falando da provincia que ten un índice de identificación máis alto. Vou falar, por exemplo, de Lugo. Había no curso 2020-21 99 alumnas e alumnos identificados en altas capacidades. Actualmente subiu un pouco, pero non é para botar cohetes, está en 134. Cando debería haber identificados en Lugo, seguindo esa premisa do 10%, 4.107. Estos son datos. Vale, aquí tamén o temos por... temos o dato xeral en España e o dato en Galicia. É verdad que estamos un pouco mellor que a media de España, pero seguimos nunhas cifras pues, bastante lonxe do que debería ser, non? Igual o 100% é unha aspiración un pouco irreal, pero chegar a un 90% de identificación eu creo que debería ser un objetivo máis ou menos a corto prazo asumible, non? Ou polo menos debería plantexarse así. Vou a ir un pouco máis lixeiro do que pensaba e paso xa ao bloque 2. Falaba do titular, que era que a Consellería non asume a definición de altas capacidades da Unión Europea. Bueno, neste bloque quería empezar falando de que a atención á diversidade é algo que ata agora solo se circunscribía ás ensinanzas obrigatorias. Por qué? Bueno, porque hai poucos medios, entonces centrábanse nas ensinanzas obrigatorias. Que pasa? Bueno, pues que últimamente sí que está un pouco a cambiar, un pequeno brote verde que nos pode dar un pouco de esperanza, non? Que sí que se está intentando asumir xa noutras ensinanzas que ten que existir un plan de atención á diversidade. Por exemplo, nos últimos meses, no último curso, empezaron a aparecer plans de atención á diversidade nos conservatorios de música e danza, e creo que tamén nas escolas oficiais de idiomas. Pois xa era hora. De feito, hai un artigo na revista Galega de Educación que fala de unha aproximación á atención á diversidade nas ensinanzas musicais e que recorre que, bueno, por exemplo, no caso dos conservatorios dependentes da Consellería de Educación, que son 9, as 7 cidades principais de Galicia máis os 2 conservatorios superiores, pois aí había agora mesmo 2, 3, un cuarto en proceso, plans de atención á diversidade. Bueno, chegarán, non? Polo menos que exista ese documento, polo menos que empece a falarse de atención á diversidade, porque aquí xa non falamos só de altas capacidades, falamos de todos, non? Despois falarei un pouco tamén da conexión que ten as altas capacidades con toda a problemática NEAE. Bueno, nese artigo hai unha conclusión que me parece importante comentar aquí, non?
Leo, literalmente, se ven a normativa vixente non contempla especificamente a atención á diversidade nos centros de réxime especial de ensinanzas artísticas de música, a realidade é que os ratios e a necesaria atención individualizada nestas ensinanzas permiten adecuar a resposta educativa ás diferentes características, potencialidades, ritmos e estilos de aprendizaxe, motivacións e intereses e situacións sociais e culturais de cada alumno, ao tempo que se procura garantir unha formación artística de calidade necesaria para a cualificación das dos futuros profesionais da música. Con todo, ponse de manifesto a necesidade de concreción neste ámbito a nivel normativo, acompañado de medidas ligadas á formación do profesorado, a redefinición de algúns aspectos do currículo, a necesaria presenza de especialistas no ámbito de orientación educativa aos centros e a dotación de recursos. Funciona máis ou menos a atención á diversidade nos conservatorios porque a veces, non sei se o sabedes, eu en un ámbito que coñezo moito, funcionamos en ratio 1-1. Un profesor, un alumno. Bueno, se o profesor ten unha certa sensibilidade ou se non a ten tamén é moito máis sinxelo que nos ratios que se manexan noutras ensinanzas. Este é unha clave e creo que xa se falou das ratios e se falará bastante, non? Neste bloque vou falar tamén de dúas ideas propias, non? Dúas hipótesis de traballo nas que estou profundando que actualmente teño en fase de estudo propio, non? Que, como se di en redes, modo ironía on. A presunción de fraude na valoración das altas capacidades e o nesgo do sobrevivinte de altas capacidades nos medios de comunicación. Esta falarina xusto ao final. A presunción de fraude está baseada na miña propia experiencia nestes 4 anos como presidente dunha asociación. E a miña dúbida é por que se presupón que existe máis fraude que noutros ámbitos na valoración ou diagnose de altas capacidades. Non se podería pensar en que alguén leve ao colexio un informe con TDAH fraudulento ou cunha dislexia fraudulenta. Sen embargo, sí parece que existe un temor a que alguén quera que as súas fillas ou os seus fillos sexan de alta capacidade. Porque esta é a única explicación para que a única necesidade específica de apoio educativo que ten que ser acreditada pola xefatura do Departamento de Orientación, coa colaboración de ser o caso dos equipos de orientación específicos, tal e como aparece na norma, sexas altas capacidades, a única que ten que ser acreditada. O resto veñen con informes externos dos profesionais que correspondan. E obviamente isto é unha postura ante as altas capacidades que podemos observar en función da normativa e que non podemos limitar a responsabilidade ao ámbito educativo, xa que eu entendo que o colectivo dos profesionais de psicoloxía debería defender o seu ámbito de competencia nas altas capacidades. Non pode ser que un informe realizado por un profesional colexiado deba ser reexaminado por unha presunción de fraude. E aquí aparece outra idea. Non será que estamos interpretando mal a norma? E onde se fala de acreditar, hai quen está entendendo reexaminar ou reevaluar o alumnado de altas capacidades. Volvendo á normativa galega, a ese decreto, e a esa frase, non, de que a Consellería non asume a definición de altas capacidades da Unión Europea, vou citar un dictame realizado polo Comité Económico e Social Europeo e recollido no Diario Oficial da Unión Europea. Procede do 14 de marzo de 2013. En él, digamos que ese criterio do 130 que aparece, por desgracia, en algunhas comunidades autónomas, en Galicia sigue aparecendo. En 2013, a Unión Europea xa recolle nun dictame, que certo é que non é vinculante, pero é a Unión Europea, e está publicado, como digo, no Diario Oficial desa Unión Europea, xa recolle que é un concepto obsoleto, un concepto que sí que se usou no pasado, pero que xa non ten sentido. Que falar só de altas capacidades se hai un número de cociente intelectual de 130 é un disparate. Isto é o que di a Unión Europea. Isto é o que a Xunta de Galicia, eu creo que non só a Asociación de Altas Capacidades de Galicia, pero aseguro vos que nós fixémolo, a Unidade de Atención Educativa en Altas Capacidades da USC tamén, e advertimos, isto está mal, isto non pode seguir así. Polo de agora non hai moita resposta. Bueno,
Vou falar simplemente moi rapidiño, falaba aquí deste artigo, paseime un pouco. Tamén temos este protocolo, é verdad que hai cousas positivas, non? Pero o problema é que ese protocolo, por exemplo, fíxose antes da orde, fíxose como desenvolvemento dese decreto 229/2011, que tamén é outro dato curioso. Dende o 2011 tardouse 10 anos en desenvolver esa orde, non? O decreto fala moi brevemente de cada unha das cousas e obviamente despois ten que haber desenvolvido. Bueno, temos un problema a nivel normativo. O protocolo ten moitas cousas moi positivas, pero non é vinculante, polo tanto, xa hai un problema. E o protocolo fíxose antes da orde, polo tanto, pode ter contradicións e tenas. E vou falar un pouco do SEOS e inspección, bueno, falar de que eu creo que bueno, temos a sorte de que en Galicia os SEOs levan implantados desde moitos anos e temos profesionais especialistas de moitas áreas, en concreto temos profesionais especialistas das áreas de altas capacidades intelectuais e dende este curso ademais temos a fortuna de que en dúas provincias, as máis poboadas e as que máis casos de alta capacidade teñen, que son Coruña e Pontevedra, ata agora había un profesional en cada provincia especialista en altas capacidades do EOE. Agora, en Coruña e en Pontevedra, hai 2 profesionais. Bueno, unha noticia positiva. Algúnas tamén teñen que vir. Vou falar un pouco sobre os departamentos de orientación. Básicamente, dende a asociación, os pais, nais, consideramos, entendemos, que o problema é un problema de medios e de elaboración de protocolos máis específicos. No problema de medios persoais, a solución é moi sinxela, seguro que vai sair moitas veces, é máis inversión para ter máis persoal. E no problema de protocolos, tampouco acabamos de atopar a solución. Nunca se entra nos problemas básicos de por que se está atascando, embotando todo o proceso de identificación e posterior atención ao alumnado de altas capacidades. Que debe facer un orientador que reciba unha solicitude de valoración de altas capacidades? En que prazos debe solicitar a axuda do EOE para facer a valoración? E se trae unha valoración externa, debe repetir as probas? Hai que valorar novamente co paso dos anos? Cando? Cantas veces? Nada disto ten resposta. E nada disto, polo que podemos observar, está seguindo uns cauces similares en cada unha das provincias. E todo isto centrándonos na identificación. E deixando de lado o que eu chamo a fase 2. Ten altas capacidades. E agora que? En resumo, digo unha vez máis, o horizonte non é prometedor. No nivel actual de identificación tardaremos moitos anos en chegar a unha porcentaxe aceptable. E cando plantexamos estas dúbidas a diversos axentes da administración educativa non atopamos respostas. Paso ao bloque 3, que levaba por título Galicia, unha privilexiada, conta con unha unidade na USC dedicada ás altas capacidades intelectuais. Vou falar moi brevemente da SA Galicia, que é unha asociación sen ánimo de lucro, autónoma, independente, creada no ano 1995, que agrupa a pais, nais, titores de nenas e nenos con altas capacidades intelectuais, profesionais que desenvolven o seu traballo no campo de atención a persoas con altas capacidades e persoas con altas capacidades. Nos, para a condición de socio, exixese a presentación dun informe psicoeducativo que acredite a condición de persoa con altas capacidades. En ese sentido, como antes comentaba, a SA Galicia conta con un equipo técnico que asesora e coordina dende o punto de vista técnico as diversas actividades. Este equipo técnico está formado por profesionais do máximo prestixio cunha dilatada experiencia no ámbito das altas capacidades, a través dun acordo firmado con Latento Altas Capacidades, que a súa vez é un spin-off da Universidade de Santiago de Compostela, desa unidade. Porque a asociación no ano 95 naceu en paralelo a esa unidade de atención educativa en altas capacidades da Universidade de Santiago de Compostela. De feito, era a mesma persona, Olga Díaz, a que levaba tanto a presidencia como a dirección desa unidade. Nun determinado momento, o crecemento da asociación fixo que eses dous perfis se diferenciaran, esa por unha parte estivera o perfil da asociación e por outra parte o perfil máis técnico da unidade.
Co paso do tempo, o persoal, todas esas psicólogas, psicólogos que traballaban na unidade, fundaron unha empresa de referencia dentro dos spin-offs da USC, porque esa é a utilidade das universidades, crear coñecemento e que ese coñecemento se integre no tecido empresarial galego. Esta é un exemplo dunha empresa que ten ese mérito de todo ese coñecemento xerado nunha unidade da Universidade de Santiago de Compostela, se cristaliza nunha empresa que agora tamén é a que nos asesora técnicamente. Pero, bueno, despois explicar a ti, que seguro que explicas moito mellor, igual que vai explicar ela moito mellor nos minutos o que é Ronsendo Campus e o que é Itinere, os nosos programas de enriquecemento. Eu vou falar un pouco da visibilización. Nós temos uns fins estatutarios, temos uns obxectivos, e as principales liñas de traballo desa Galicia son o enriquecemento, a investigación, a educación, a atención ás familias e a visibilización do colectivo. Nesa visibilización facemos campañas, algunhas facémolas en coordinación con Unión de Altas Capacidades, que é unha confederación a nivel España de algunhas das asociacións que existen de altas capacidades. Temos os mesmos problemas que noutras comunidades, non atopamos as solucións, pero seguimos buscándoas, e un dos problemas é a imaxe que proxectamos. Aquí, por exemplo, usamos dúas imaxes, que unha é a das gafas, que é algo que sempre nos preocupa. Digo eu que levo gafas, pero eu son un pai, eu non son altas capacidades, quero deixalo claro. Pero sempre asociamos que alguén con altas capacidades ten gafas, sí? Creo que estamos un pouco de acordo, sí? Aquí temos moitos, non hai problema. Pode ser, pero tamén pode non ser, non? E despois a lupa significa que a veces simplemente hai que observar un pouco o teu redor, eses indicadores que comentaba ao principio, non? Eses casos de pais e nais, non? Os profes creo que temos a responsabilidade de observar un pouco e a veces notamos cousas. E os pais, eu creo que gracias a ter cada vez máis información, xa tamén non notan algo que ocorre, sobre todo no caso dos nenos. Nas nenas a veces ocultase un pouco, enmascaranse un pouco, non queren que se note, pasan desapercibidas intencionadamente, pero no caso dos nenos sí que a veces sí que esas sinais aparecen antes, e os pais tamén preocupámonos de ver que pasa aquí. Falo tamén da visibilidade que nos proporcionan outros actos, como que fixemos de nomear socias de mérito, as doutoras Olga Díaz, como digo, a fundadora da SAC Galicia, e a súa sucesora no cargo ao frente da unidade, que foi Carmen Omar Tojo. Actualmente a responsable da unidade é Teresa Sánchez Castaño. Moi brevemente falar de dous proxectos, dúas liñas nas que traballamos sempre con moito esforzo en a SAC Galicia, dedicando o noso tempo libre, dedicando os nosos ánimos. É unha das escolas de familias, no que tratamos de favorecer de forma adecuada a formación de pais, nais, titores, educadores e outros profesionais vinculados coas altas capacidades para unha mellor comprensión e atención ás persoas con altas capacidades. Tamén nesta liña, ademais das escolas de familias, donde aquí podemos ver, por exemplo, algunhas das últimas que fixemos. Por exemplo, neste caso, coincidiron dúas presentacións de libros, noutra falouse un pouco dos resultados do proxecto Itinere, porque esa é outra especificidade de ASAC Galicia. O programa de enriquecimento é un programa coordinado por profesionais, o que nos permite estar revisando continuamente os resultados. Itinere é outro camiño distinto, do que falará Miriam, pero que tamén ten este mesmo proceso. Revísanse os resultados, e no caso de Itinere un proxecto bianual, no que agora rematamos o proxecto piloto, os 2 anos, de 2021 a 2023, e revisamos eses resultados para ver se os acadamos, os obxectivos, en que medida, en que grado, que hai que modificar, que hai que repetir. Outro dos nosos proxectos é o proxecto Titor, donde temos un contacto directo a través de redes de WhatsApp e de distintas redes sociais cos nosos socios.
E antes de finalizar, dúas cousiñas, un pequeno spoiler sobre unha xornada de diversidade que faremos en Ourense xunto a asociacións de TDAH e de TEA, e que será unha oportunidade de poñer en común moitas das situacións, vivencias, experiencias, características e problemas que existen en diversos ámbitos da neurodiversidade. E para concluir a miña intervención, e antes de dar paso a Miriam, falamos da outra teoría miña que antes citaba, que é o nesgo do sobrevivinte de altas capacidades nos medios de comunicación. Sabedes, o nesgo do sobrevivinte é unha falacia que consiste en concentrarse nos que superan un proceso de selección. Claro, eso pasa por alto a todas aquelas persoas que non o fixeron. Típicamente, unha falta de visibilidade deses que non superan ese proceso. E o que eu e os compañeiros da xunta directiva levamos tempo observando é que os medios de comunicación de todas partes repiten cíclicamente un modelo de entrevista sobre altas capacidades. Familia con filla fillo de altas capacidades, mellor se son 2 ou incluso 3. Fotos variadas do núcleo familiar, exposición de problemas moi leves ou inexistentes, e repetición de clichés nas preguntas e respostas que reafirman un entramado de tópicos ao redor das altas capacidades intelectuais. Non sigo porque eu creo que todos sabemos, non, o que é este tipo de reportaxes. E o asunto é que esa non é unha realidade maioritaria nas altas capacidades. Simplemente son as persoas que deciden sair na prensa. E, obviamente, se estou nun momento delicado no que as disincronías da miña filla ou do meu fillo están facendo que o noso día a día sexa complicado, pois non estou para sair na prensa. Se no colexio estamos tendo problemas, non estou para pasar unha tarde posando para fotos e contestando preguntas para un medio de comunicación. Creo que me explico. As reportaxes que estábamos lendo habían pasado un proceso de selección que lleva visibilidade aos casos maioritarios, que son outros moi distintos. E traballamos dende a nosa xunta directiva para fomentar unha nova liña de puntos de vista que permitan visibilizar outras realidades das altas capacidades. E así foi como se nos ocorreu invitar a antigos alumnos de talleres de ASAC a que participen como protagonistas contando, xa como mozas, as súas experiencias. Que deixemos de falar as nais e pais e comecen a falar os protagonistas. Obviamente, mellor cando son maiores de idade. En esta liña atópanse estas 4 entrevistas de 4 exalumnos de talleres ASAC Galicia. Leonardo García, de 26 anos, co titular "Non somos superhomes, nin podemos sabelo todo". Ana Bustelo fixo tamén unha entrevista, con 24 anos, "Ir ao colexio era un vacío na miña vida". E temos o caso tamén de Jonathan Costa, con 22 anos, "Non me veu todo dado por gracia divina". E Nicolás Avendaño titúlase "O galego de 23 anos con altas capacidades que lidiou co fracaso escolar". Dous deles, ademais, Jonathan e Nicolás, agora imparten talleres como monitores despois dunha longa etapa como alumnos. Nos dicimos que lles gustaron moito os talleres e buscaron unha maneira de seguir neles a pesar do paso dos anos. Ata aquí a miña intervención. Moitas gracias. Ben, despois desta intervención de Xavier, máis centrada na parte dos porqués, non? Eu vou agora centrarme na segunda parte da ponencia relativa aos camiños, non? A que podemos facer logo para atender as altas capacidades, tanto no eido curricular como no eido extracurricular, non? Entón, empezamos polo eido curricular. Cando falamos desa intervención na aula, co alumnado de altas capacidades, o primeiro que temos que ter é claro que modelos de referencia podemos ter en conta para un coñecemento máis profundo do alumnado con altas capacidades. Sen dúbida, o primeiro modelo, como xa nomeaba Javier, sería o modelo de Joseph Renzulli, que é considerado o pai das altas capacidades. Joseph Renzulli, tivemos a sorte de que estuvo aquí en Galicia no ano 2018, fai pouquiño tempo. El fartase sempre, de feito, calquer conferencia que vexades del, en explicar que o seu modelo se malinterpretou moito tempo, porque el, cando fixo estes anéis, non os fixo como anéis estáticos, senón como anéis dinámicos. Esta imaxe pode levar a esa
referencia errónea de que só existe un caso de altas capacidades cando conflúen na mesma medida unhas altas habilidades intelectuais, un pensamento diversente e creativo e esa implicación na tarefa máis elevada, esa capacidade de atención e concentración maior. Entón, Renzulli, sin embargo, di que non é así. Por qué? Porque os anéis poden separarse, non, dese punto no que se concentran, no que se fai a intersección, e podemos ter perfis máis irregulares, de talento, que non destacan en todas as actitudes intelectuais no mesmo punto. Podemos ter perfiles que son moi rígidos no seu pensamento e, polo tanto, non os imos atopar tendo ideas orixinais, creativas, fluídas nos campos nos que temos probas hoxe en día para avaliar a creatividade, que son sobre todo o campo narrativo e o campo gráfico de debuxo, e que tamén a implicación na tarefa é selectiva. É dicir, que pode ser incluso en tópicos ou en temas que non teñen unha vinculación co sistema educativo, co currículum, e por iso lles custa máis tamén implicarse noutro tipo de tarefas. Outro modelo de referencia que temos que ter cando estamos aproximándonos a este alumnado e tamén pode ser este modelo de Gagné, que nos fala de a importancia de tender unha ponte entre os dons que veñen dados nos determinados ámbitos, no ámbito intelectual, creativo, social, perceptivo, muscular, motor, e logo a expresión deses dons, que serían os talentos, que se visibilizarían en diferentes campos, no campo máis técnico, científico, artístico, social, negocios, non? Temos aí ao final, onde teríamos a posibilidade de visibilizar, de ver ese potencial cognitivo en acción, vale? Pero fala da importancia de modular as variables que influen en que esos dons non queden estancos, senón que cheguen a visibilizarse. Para iso, teríamos que controlar as variables evolutivas, motivacionais, autoestima, autoconcepto, vontade, ou a inversión que se fai, económica, social, política, non? Para poder ocasionar esta ponte que conecte os dones cos talentos. E por último, un modelo tamén moi coñecido, porque abre a mira máis alá da superdotación, é o modelo de Castelló e Valde, que tamén define a posibilidade de existencia dos talentos, os talentos simples, compostos, non? E de feito, ele introduce, non, esa paradoja na que se ve que se atopásemos perfiles sumamente regulares, con un rendemento intelectual dun percentil 75 ou máis, non? Neste caso, todo regular en 75, teríamos un CI final de 115 puntos únicamente. Que pasa? Un pouco como comentaba Javier, hai un sesgo. Estos casos realmente identifícanse en moi contadas ocasións porque pasan moi desapercibidos. Maioritariamente identificamos ou casos de superdotación ou casos de talentos que son como moi pronunciados nalgúna área, de acordo? E tamén hai un sesgo porque estamos moi acostumados a ver os casos como en branco e negro, non? Destaca moito en isto, pero é pésimo, non, neste outro. Esos casos son os que soen saltar máis á vista de que algo está acontecendo e ás veces de rebote termina sendo a identificación das altas capacidades despois de petar noutras portas, pois no TEA, no TDAH, na dislexia, non? Ve un pouco tamén de aquí. Ben, entón, partindo destes modelos, temos claro que cando falamos de altas capacidades non estamos a falar dun trastorno do neurodesenvolvemento. E, de feito, eu sempre digo mesmo, como psicóloga, que este libriño, o DSM-5, calquera que estudiou psicoloxía o revisou moitísimo, e por aquí non se fala nada das altas capacidades. Sí que se falan de trastorno de neurodesenvolvemento, pero non se fala das altas capacidades. Por lo tanto, estamos ante unha realidade que se dá, sobre todo, nun punto de vista educativo, non nun punto de vista clínica sanitario, non? Pode ser que sí, que a alta capacidade veña acompañada pois dunha depresión, dun trastorno do ánimo, pois de un TOC, non?
pode ser que sí, que veñan outras realidades paralelas, máis nesta liña, non? Pero non ten por qué, non é unha condición como outros trastornos do neurodesenvolvemento que tamén supoñen unha necesidade específica de apoio educativo. Entón, como docentes, cando nos aproximamos a ese alumnado, é moi importante ter claro os indicadores, as características máis frecuentes nesta poboación, neste alumnado. E aquí temos que falar tamén dun dos expertos maiores a nivel nacional, que é Tourón, que tamén ten un blog no que ides a topar moito material interesante. Tourón que nos di que se buscamos eses casos que presenten todos os indicadores, non imos a topar apenas casos. Co cal non o podemos considerar como unha lista de control, non? Senón máis ben como unha forma de aproximarnos, que é un pouco a intención dos cuestionarios que veñen ao final do protocolo, do que falaba antes Javier. Hai uns cuestionarios para docentes, para orientadores, para familias, para docentes e para familias. Entón, non se trata de que todo este ticado, resposto como sí, non? Senón ver cantas indicadores, cantas características sí que se dan. Nos falamos entón, partindo tamén do traballo desenvolto pola doutora Carmen Pomar na súa publicación O Triángulo Máxico das Altas Capacidades, que a podedes atopar sinxelísimamente tecleando en Google, pois de cales son eses indicadores nas diferentes áreas que vedes aí nese gráfico. Empezamos falando do perfil cognitivo. Hoxe en día, a maioría de modelos, como dicía Javier, xa non fala de conceptos pechados, non? Como superdotación, talento, por todos os estereotipos, os mitos. Se ven, agora se fala, desde un punto de vista científico, de perfiles armónicos e de perfiles disarmónicos. É dicir, perfiles que son máis homogéneos, regulares, que hai unha estabilidade no seu rendemento nas diferentes áreas intelectuais, e pola contra, eses perfiles que presentan claros puntos fortes nalgún eido intelectual e puntos débiles noutros eidos, que serían os perfiles heteroxéneos. E dentro deles podese dar pois unha precocidade intelectual, cando é de forma temperá, falamos de precocidade antes dos 8, 9 anos de idade, hai un adianto na adquisición desas habilidades intelectuais que pode acontecer nas dúas vertentes. Pode ser máis claro nalgún ámbito esa precocidade, pois por exemplo na parte matemática ou na parte lingüística, ou pode ser máis xeralista esa precocidade. Ben, tamén cando falamos de esos perfis armónicos, desarmónicos, en moitos casos, que falamos de perfis disarmónicos, danse casos de doble excepcionalidade. Aquí un pouco a referencia é que non debemos de contemplar a doble excepcionalidade como a alta capacidade a salvadora, non da dificultade ou do problema, ou viceversa, non esa dificultade ou un problema como que está entorpecendo o desenvolvemento da alta capacidade, senón que ambas realidades traen a ese caso un cúmulo de retos e de desafíos a abordar, e todas aportan nun senso moito máis positivo, non? E que soe pasar nestes casos? Ou ben, que só identificamos ou atendemos a parte de desafío, ou que só atendemos a parte de alta capacidade e facemos unha presión en exceso, nese caso de doble excepcionalidade, ou que nos mantemos a marxe e non atendemos ningún lado nin o outro. Cando se dá sobre todo esta realidade, como vos decía, máis disarmónica do perfil cognitivo? Pois cando as altas capacidades veñen acompañadas sobre todo dun TEA, dun TDAH, dun desorden do procesamento sensorial, dunha dificultade específica de aprendizaxe, de dificultades físicas ou médicas e de problemas de saúde mental. Nos, por exemplo, estamos detectando moitos casos cada vez máis de diabetes e altas capacidades, trastornos inmunitarios e altas capacidades, e tamén, como non, pois con todo o que acabamos de pasar, moitos problemas de saúde mental vencellados ás altas capacidades. Ben, como pensa entón ese cerebro que presenta esta neurodiversencia de altas capacidades? Pois comúnmente presenta un estilo de aprendizaxe que é de corte máis legislativo, judicial.
Isto que quere decir? Que quere levar un pouco a batuta, toma a iniciativa, chega a diferentes camiños para facer as tarefas, para aproximarse a esas situacións de ensinanza-aprendizaxe. Tamén presenta un pensamento de corte máis global, transferindo información dunhas áreas a outras, de unhas materias a outras, non? E non fai un pensamento tan local como se fai cando non está esta necesidade específica de apoio educativo presente. E por último, normalmente, tamén é un cerebro moi aberto ás novidades, ao cambio, entón gozan moito de novas experiencias, non? De diferentes enfoques, de diferentes retos e desafíos. Que nos atopamos nese eido máis emocional? Pois nos atopamos, por un lado, niveis altos de perfeccionismo e de autoexixencia que moitas veces bloquean a expresión do potencial ou condicionan. Baixa tolerancia, a frustración, problemas cos cambios, necesidade de anticipación. Cando non se cumplen as expectativas previas que teñen, tamén moita frustración e moitos problemas de autocontrol, dificultades de autorregulación, de autoxestión emocional, problemas de baixa autoestima, de baixo autoconcepto, tamén unha baixa autoeficacia percibida, non se consideran tan hábiles nalgúns retos académicos ou nalgúnas circunstancias de ensinanza-aprendizaxe, moita profundidade na análise das súas emocionais, das súas emocións e, polo tanto, unha alta intensidade emocional, o que vulgarmente chamamos como moito dramatismo, non? Nesa expresión das emocións, medos e preocupación excesivas a raíz da súa boa capacidade de razoamento e tamén ese sentimento de diferenza, de non encaixar, de sentirse que non pensan da mesma forma que os seus compañeiros e, por último, un alto sentido da xustiza. Como se visibiliza? Temos esa forma de pensar, esa forma de operar, esa forma de sentir. Polo tanto, se cambia o procesamento da información, cambian os sentimentos, cambia a tendencia mental que organiza esos primeiros procesos, tamén vai cambiar a conduta. Entón, que nos podemos atopar? Pois, por un lado, en moitos casos atopamos estas sobreestabilidades. Este concepto ven de Grabowski, que nos fala de sobreestabilidades en 5 eidos. Teríamos a cativos, a cativas, que teñen moita inquietud física, non? E iso deriva en que se desconfía ás veces de problemas relacionados con hiperactividade, cando o que está acontecendo é froito desa disincronía relativa á súa alta capacidade intelectual. Logo temos nenos e nenas que son realmente moi curiosos e teñen esa sobreestabilidade intelectual, non terminan de pasar esa fase dos porqués que se ten máis clara na infancia temprana e sempre están buscando o funcionamento, a razón, o motivo de todo o que cae nas súas mans. Logo temos nenos con unha sobreestabilidade imaginativa que ás veces confunden o real co imaginario e que ese pensamento máis imaginario, máis diversente, lles fai estar moitas veces moi desconectado do que pasa ao seu redor na aula e, polo tanto, teñen un mundo interior moi rico. Ás veces tamén temos casos cunha susceptibilidade emocional na que as súas emocións tenían traicionando o seu comportamento, a súa reacción, as súas interaccións na aula. E, por último, a sobreestabilidade máis extendida sería a sensorial, cando presentan problemas porque non soportan os ruidos intensos ou as luces tamén moi intensas, a roupa, as etiquetas, certas costuras, certos tecidos, ou agora, o que estamos vendo máis, problemas alimentarios, pois a hora de tragar sustancias máis sólidas, determinadas texturas, moita restricción alimentaria. Entón, tamén unha susceptibilidade que cada vez estamos a ver máis. Tamén se producen, e o vemos, esas dificultades de vinculación cos iguais, ao non compartir moitas veces intereses, inquedanzas, xogos, non? Pois acontece esa desincronía social que o autor que máis nos fala dela é o autor de Terrasier. Entón,
Que variable temos que intentar xogar con ela? Pois, por suposto, é a variable motivacional, a que está máis da man do docente nese eido curricular. Por que? Porque cunha motivación boa, ben desenvolta, seremos capaces de tender esa ponte da que falaba antes Gañé, vos acordades, non? Que decía que para unir o potencial e o logro, pois temos esa posibilidade de conectar os dons e os talentos. E como o facemos? Pois permitindo que cas dinámicas de aula o alumno con altas capacidades se sinta máis eficaz, máis competente, ves a que avanza nos retos e nos desafíos que se marcan no día a día na aula, incluindo actividades que lle resulten significativamente interesantes e atraíntes e tamén cunha motivación de corte máis intrínseco. Xa sabedes que, ao principio de todo, funcionamos por motivación extrínseca, por reforzos, pola felicitación, por feedback, pero cando imos crecendo necesitamos que nos mova o gusto por aprender, o gusto por coñecer, por avanzar, que sería unha motivación de corte máis intrínseca e a que necesita realmente ese alumnado con altas capacidades, porque a extrínseca, como ben sabedes, ten un límite. Non se pode estar sempre reforzando, dando un bo feedback, dando premios, non? E felicitacións, porque non conleva unha boa interesación do que é a capacidade. Ben, e por último, que acontece? Que vedes vos nas aulas? Pois seguramente vedes que moitas veces o rendemento académico non é acorde ás posibilidades do seu potencial cognitivo, problemas de desmotivación, de fracaso, moita variabilidade nos resultados ao longo do curso, preferencia por un traballo autónomo e independente, rechazo total das tareas repetitivas e monótonas, moita necesidade de vínculo co profesorado. Non sempre insistimos nesto, que moitas veces un profesor sensible, un profesor cercano, un profesor que dedica tempo é mellor que un profesor que saia moitísimo de novas metodoloxías ou de novas formas de interpretar a aprendizaxe, por suposto, e dificultades no proceso de toma de decisión vocacional e profesional. De feito, esta última característica frecuente nos perfis das capacidades foi a que nos empurrou a tomar a decisión de empezar co proxecto de Itínere, porque víamos que o pasar de puntillas moitas veces polas materias, cando os alumnos entran na secundaria, lles fai ser menos conscientes das decisións que van tomando. Como non están verdadeiramente involucrados nas materias, non son conscientes e confunden pois, os seus intereses, non, coas súas necesidades vocacionais ou coas súas orientacións vocacionais e profesionais. Ben, cal é o obxectivo de todo docente na aula? Pois favorecer un desenvolvemento integral e pleno de todas estas potencialidades que víamos, non? E buscar como equilibrio entre todas estas áreas, entre a área emocional, motivacional, cognitiva, non? E así acadar ese desenvolvemento integral do perfil dese potencial cognitivo elevado. Ben, entón, aí o reto estaría entre decidir, non sempre decimos, non se pode un titor, unha titora, non, un orientador, unha orientadora, un pedagogo, non pode ir a por todos os ámbitos no mesmo tempo. É mellor ter un obxectivo, traballar un trimestre, 2 trimestres, 3 trimestres nese obxectivo e logo ir a por outro obxectivo. Porque tamén moitas veces temos a sorte de que ese mesmo rapaz ou rapaza está traballando outro obxectivo diferente, da man dun gabinete externo, da man da familia, da man dunha asociación, entón podemos compaxinar. Entón, eu sempre recomendo nese sentido elexir que imos a facer. Imos a tratar de facer axustes curriculares para que este alumno vésase máis eficaz, teña unha maior autoeficacia percibida, imos a centrarnos na autoestima, no autoconcepto, ou imos a favorecer que se regule mellor na clase. Entón, como leximos, en función tamén do que vemos nós, que mellor te pode vir para ser un máis das dinámicas da aula e ter oportunidade no seu día a día de aproveitar o potencial do que dispón. Entón, calquer modelo ou metodoloxía máis vencellado á personalización na aula sería o que nos pode dar máis pistas de como articular esas axustes curriculares cando pensamos no alumnado con altas capacidades. Por que? Como xa sabedes, estes modelos, como por exemplo o modelo de Collicott, parten un pouco da necesidade de coñecer ao alumno, de fixarse nos seus intereses, de tamén ter en conta os intereses da aula,
de apoiarse en principios de educación inclusiva, ofrecer retos e desafíos modulados no tempo, retroalimentación, activar coñecementos previos, fomentar a transferencia de información, as conexións. Tamén se fala de romper esas estruturas que son moi rígidas nas actividades de ensinanza-aprendizaxe, favorecer unha organización flexible da aula, por moito fincapé na importancia de facer unha evaluación formativa, non? Con diferentes procesos de autoevaluación, coevaluación, metacognición, reflexión na aula, e polo tanto tamén empregar tecnoloxía para xerar aprendizaxe, o que se coñece como os entornos de personal learning máis dirixidos a que o alumnado poda escoller as ferramentas que máis lle axudan a traspasar, non? A contar o que está aprendendo e, sobre todo, contar ca comunidade, creando redes naturais de apoio, pois ca familia, co entorno, con outros docentes, con alumnado de cursos superiores. Ben, por iso, un dos modelos que máis nos gusta nesa liña é o modelo relacionado con Carol Tomlinson, que nos di como pasar dun extremo a outro, como vedes aí, non? E nos dá pistas sobre como asustar as actividades que queramos facer. Ben, indo a ese eido máis extracurricular, temos agora as dúas iniciativas que desenvolvemos de programas de enriquecimento extracurricular na Asociación de Altas Capacidades de Galicia dende a Unidade de Atención Educativa de Altas Capacidades, como vos comentaba antes Javier. Ronseldo Campus, que leva funcionando dende que naceu a asociación, e Tiner, que é o noso pequeno proxecto novo, evidentemente. Mais centrado na toma de decisión vocacional e profesional. Ambos modelos parten no traballo en clústers que se fai dentro do modelo de Josep Renzulli, de enriquecimento curricular, no School-Wise Enrichment Model, están aprobados un pouco porque el mismo revisou, o seu equipo revisou cando trazamos estes modelos de programa de enriquecemento extracurricular como íbamos a levar as liñas de intervención. Entón, nese sentido, que buscamos é que neses grupos nos que van traballando en diferentes técnicas, en diferentes tópicos, en diferentes ámbitos, poidan traballar nun aprendizaxe máis eficaz, poidan aportar ao grupo, poidan ter un aprendizaxe máis satisfactorio, máis gratificante en canto ao contido e ao proceso. E para ilo, nos que facemos todos os cursos, moi importante, como comentaba Xavier, investigamos. Non hai curso que non o fagamos, por suposto. Entón, avaliamos os intereses dos nosos participantes. E os intereses, aínda que pareza que non, son cíclicos. O que lles interesa en unhas idades repítese, pasan os anos e queren outra vez ese mismo obradoiro. Temos de feito obradoiros que levan funcionando todo o tempo, non? E nos decimos, xa subilaron un montón de promocións e supuseron un leitmotiv para o que logo escolleron. Rapaces e rapazas que o mellor a raíz do obradoiro que tiveron de fotografía hoxe en día adícanse a fotografía, ou a raíz que tiveron un obradoiro relacionado co campo máis medioambiental, hoxe en día adícanse. E ti os atopas e che comentan que esa oportunidade de achegarse dende un punto de vista extracurricular a ese tópico lle serviu de fonte de motivación para terminar perseguindo e persistindo nese campo. E tamén o que facemos é un pouco logo non organizar como se dá ese enriquecemento. Nestes momentos temos en todos os grupos dous tópicos que van vendo ao largo do curso en modalidade presencial e en modalidade online. Sin embargo, os máis pequenos, non? E os máis maiores teñen un único obradoiro porque só veñen a modalidade presencial unha vez o mes xunto de nós a Santiago de Compostela, a Universidade. Temos alguén que conduce, que facilita ese obradoiro, que é experto e que o formamos dende o equipo técnico para que poida asustar a súa expertía para compartila co alumnado de altas capacidades. É dicir, non é só un experto no seu campo, senón que é alguén que tamén recibe unha formación por parte do equipo técnico para coñecer millor os retos e os desafíos que implica impartir ese obradoiro con alumnado con altas capacidades. E despois, permitimos que os alumnos escollan non en que obradoiros están
Isto sí que ben é certo que dende a pandemia xa non temos tanta facilidade, por suposto, pero sí que é algo que tamén procuramos. Se alguén está nun obradoiro e non lle interesa, dar outras posibilidades en niveis contiguos ou en grupos contiguos, e sobre todo a nosa parte favorita, non? O último día de curso presencial compartimos, non, todo o que se fixo nos obradoiros cas familias. É o día máis gustoso, os propios mozos e mozas fan algunha dinámica, organizan ou fan unha revisión do traballado, ou no caso dos maiores fan algo para grupos máis pequenos ou fan como un intercambio entre eles. É o noso momento de celebración da aprendizaxe, como di José Benzuli e Sally Reis no seu modelo de enriquecimento curricular. Ben, despois, por último, falamos deste proxecto máis centrado nesa etapa da adolescencia para acompañar a nivel vocacional e profesional. Como xa vos avanzaba Javier, é un proxecto de intervención e investigación, é dicir, un proxecto que non quere quedarse únicamente en dar unha resposta educativa extracurricular, senón que tamén busca poder recoller información relevante sobre cales son as claves nese acompañamento vocacional e profesional do alumnado con altas capacidades nesa etapa tan sensible do desenvolvemento da que todos temos un recordo seguro, non? Que ás veces nos supera cando botamos a vista atrás, non? Entón, busca axudarlles a que se enfoquen nese campo máis profesional. Entón, que facemos? Pois, por unha parte, lles axudamos a buscar esas vocacións, eses tópicos, a optimizar as súas ferramentas como discentes nese últimos cursos da educación, e tamén lles axudamos nesa parte máis motivacional, emocional, na toma de decisións, e tamén os pomos en contacto con outros participantes interesados no mesmo, familias e expertos que están nese mesmo eido. Entón, como nos organizamos esta primeira edición? Pois o que fixemos foi ter expertos en todos os campos que temos, non? Científico investigador, social asistencial, artístico creativo, técnico manual, oficina de administración e empresarial persuasivo. E a maiores tivemos uns cursos, unhas jornadas para dotalos de máis ferramentas no estudio, estrategias de aprendizaxe, falar con eles dos procesos motivacionais, da xestión do tempo, o desenvolvemento persoal, a regulación emocional nos contextos educativos. Entón, despois deses webinares, despois desa formación grupal dada, pasamos a parte de traballo por equipos. Cada equipo, conformado despois de pasar as probas de investigación para coñecer os seus perfiles, as súas necesidades, facemos uns equipos heteroxéneos e traballan con un titor que lles pon como un problema a resolver. Un pequeno traballo de investigación. Reúnese con eles ese experto e logo comparten entre todos os froitos deses traballos de investigación. E por último, tamén fixemos unhas visitas a empresas, a entidades laborais de referencia. Neste caso estivemos no CSIC, estivimos tamén na Facultade de Química, na Facultade de Periodismo da USC, e tivemos esa oportunidade, non, de coñecer de máis preto a labor do día a día, a realidade das mans dos expertos. Foi a xornada favorita dos rapaces, sobre todo porque esta primeira edición a pasamos moito tempo online, non, polas circunstancias que estiveron acontecendo. Entón, esa xornada tamén conlevou, pois, quedar a comer logo, dar un paseo por Compostela, e foi unha xornada de peche tamén moi interesante. E a maiores, polo medio, durante eses dous cursos, se teñen algunha necesidade máis individual de acompañamento, reciben tamén mentorías individuais, tanto por parte da equipa técnica como por parte dos titores, dos expertos involucrados no proxecto. Ambos proxectos que buscan? Pois buscan que vexamos de outra forma, non? E eles tamén, os participantes as súas necesidades, non? E vexan que hai moitas maneras de ter como facer crecer o seu potencial, non? Tamén buscamos romper con a visión da identificación como colgar unha etiqueta, non? Un bo proceso de identificación que, polo tanto, conleva abrir as portas a un bo proceso de intervención non é etiquetar, que é un medo que se ten moi a miúdo, senón que é realmente acercarse cunha maior cualidade, cunha maior profundidade á realidade dese perfil e ás súas necesidades.
Tamén buscamos un pouco dar volta para atrás a ese concepto inicial que había cando se empezou a traballar as altas capacidades, de que as altas capacidades son un regalo, un don, que tamén o interesante é non quedarte con el, senón poder visibilizado e compartilo. Entón, as nosas accións tamén van ligadas a esa posibilidade de que os mozos e as mozas compartan entre eles os seus talentos, as súas virtudes e todas as súas particularidades para crear un marco seguro de desenvolvemento en etapas críticas do mesmo. E, por último, buscamos que acollan esa diferencia e que convivan con ese potencial dunha forma positiva, porque se lle dan espazo ao seu potencial e se apoian con el, poden brillar. En cambio, se non, se están afastados do seu potencial ou enfadados co seu potencial ou non dándolle tempo e lugar a ese potencial, o que ocorre todo o contrario é cando aparecen os problemas. A alta capacidade pode ser unha muleta fantástica na que irte apoiando ao longo da túa vida, porque non caduca, é dicir, non se pasa cando saen estes rapaces do sistema educativo, por suposto, ou pode ser o maior obstáculo que te podas atopar, non? Eso depende, sobre todo, acompañamento. Por eso tamén animamos dende a asociación non a unha maior formación, visualización, concienciación. Estamos dende diferentes puntos de vista, diferentes accións, traballando nos mesmos obxectivos. Ata aquí a nosa presentación, a de Javier e máis a miña. Quedamos abertos a dúbidas, comentarios, calquer tipo de intervención será benvida. Son as primeiras, eu sempre sei que en todas as jornadas o primeiro en falar non é como vou ser eu, pois veña, a ver quen se atreve, de acordo? E calquera dúbida máis persoal ou se queredes recursos ou se queredes ter incluso a posibilidade de visitar os nosos obradoiros, estamos encantados, sempre temos convenios cas facultades, veñen alumnos voluntarios, veñen profes de diferentes coles a ver a nosa forma de traballar, e para nós será un placer se queredes tamén coñecer as nosas iniciativas de máis preto. Por eso vos deixamos ambos correos de contacto para calquera inquedanza que teñades. Ata aquí. Ben, pois moitas grazas aos dous. Abrimos rolda de intervencións. Se hai alguén interesado en facer algunha pregunta ou compartir a súa experiencia connosco. Sí. Hola, muy buenos días. ¿Han identificado personas con altas capacidades en la función docente, en el ejercicio de la docencia, en la pedagogía? Esta es la primera pregunta. La segunda pregunta es si en la experiencia que nos mostró en las notas de prensa de Javier, también documentaron mujeres, como hablaste de que se suele percibir desde identificar en menor proporción a las mujeres, y cómo sería el modelo aplicado en el ámbito musical, dado que eres catedrático del conservatorio. Vale, ¿me quedo yo con la primera? Venga. Respecto a la primera pregunta que planteabas, aquí en Galicia ya ha habido un par de proyectos un poco buscando lo que tú dices, buscando esas cualidades de los docentes, ¿no?, para poder ponerse al frente de programas que, mediante la inclusión, ¿no?, den oportunidades también al alumnado con necesidades específicas de apoyo educativo y, en concreto, al alumnado de altas capacidades. De hecho, tenemos el proyecto Talento 3.0, que estuvo funcionando de la mano de la Fundación Barrié y de la mano de la Unidad de Atención Educativa de Altas Capacidades allá por el 2012, 2013, 2014, que luego pasó a ser el proyecto Piteas, que podéis encontrar un montón de documentales y un montón de información si vais a la página web de Fundación Barrié, porque trajeron a un montón de ponentes. Y luego pasó a ser el proyecto que aún sigue funcionando, pero de la mano de la Consellería de Educación exclusivamente, que es el proyecto de SENGAL, ¿de acuerdo? Ahí sí que hubo ese proceso previo que tú comentas de detectar docentes que tuviesen unas cualidades para la docencia, que pudiesen implementar y sobre todo hacer como una cascada
¿no?, de esa formación que recibían directamente de los expertos, ¿vale? Y, de hecho, el modelo Sengal lo que busca es un poco llevar ese modelo de enriquecimiento curricular pensado no solo para el alumnado con alta capacidad, sino para todo el alumnado, a las aulas. En estos momentos, si no me fallan los cálculos, hay como unos 50 centros a nivel gallego, más o menos, funcionando bajo esta iniciativa. Entonces, a mí es un poco lo que me viene a la cabeza cuando haces tú esta reflexión, ¿no?, sobre también las altas capacidades que puede haber en los docentes. Nosotros sí que vemos que muchas veces el estar del mismo lado, ¿no?, de las necesidades que presenta ese alumno, a veces puede ser, ¿no?, algo positivo y a veces no, como le pasa también a las familias que tienen niños y niñas con altas capacidades, porque a veces esos mismos padres y madres que tienen altas capacidades, al haber tenido una trayectoria previa, una mochila muy cargada, no están más cerca de las necesidades de sus hijos, sino que están más alejados, porque solo ven su perspectiva propia o porque tienen mucha mochila a la que dar, no, un cuidado. Entonces, a veces, el tener la misma condición los aleja, en vez de acercarlos, o les preocupa en exceso, o entorpece, ¿no?, una visión separada de lo que puede llegar a pasar en el caso de su hijo o de su hija y de lo que les ha pasado a ellos. Y a veces todo lo contrario, ¿no? Pues vemos también casos de docentes que tienen altas capacidades y que, por supuesto, pues eso les hace captar más rápido pues algunos indicadores o tener una forma de pensar que ya encauza la clase más vecina a la tendencia mental de ese alumno con altas capacidades. Con lo cual sí que sería un campo también muy interesante a investigar en ese sentido. A segunda das preguntas será sobre... Género? Género. Bueno, pois é un problema porque nese caso concreto ela falábame, recordo que tivemos varias conversacións en diversos momentos, e falábame, hubo un momento en que ela era a única participante nos talleres da SAC muller. E falamos dun momento no que xa eran un bo número de participantes, e ela era a única. É un problema, e segue sendo, os porcentaxes que temos non son todavía para estar ni moito menos satisfeito, pero non atopamos moita solución. Os propios socios en ocasións teñen varios fillos e as fillas non son valoradas porque non presentan ningún tipo de problema. Porque a maioría dos participantes nos talleres, ou unha boa porcentaxe, teríamos que facer ben esta estadística, en algún momento presentaron algún tipo de, chamémoslle problema, ou situación, disincronía, algo pasou, non? Que foi o que motivou participar neses obradoiros. Que foi o que motivou unha valoración, coñecer a SAC, participar neses obradoiros. Sí. Nos que vemos aquí en Galicia, pois máis ou menos unha proporción de 7 contra 3, non? De cada 10 casos que se identifican, 7 son nenos e 3 son nenas. Tamén é verdade que hai moita máis identificación en torno aos 8, 9, 10 anos e logo cae a identificación en edades máis tardías. Tamén outra loita que temos, non? Da necesidade dunha detección temperá desta necesidade específica de apoio educativo, porque moitas veces cando se detecta tarde ou se identifica tarde xa hai moitos condicionantes que é difícil de modular ou de cambiar. En cambio, cando a detención é máis temprana, faise un seguimento, un acompañamento que prevé, non, de forma relativa que poidan xorder máis adiante problemas. Entón sí que é verdade que queda moito por facer neste campo. E a última pregunta era de música. Sí, fatal. Fatal. O Ministerio contempla ese tipo de habilidades, non, musicais. E a miña pregunta, xa preguntei por varios sitios, pero onde está eso? Como se analiza eso? Porque eu como músico quero sabelo. Non o atopei. Non atopo eses sistemas para, digamos, dunha forma fiable, ver esas altas capacidades musicais. Entonces, de que estamos falando? Pois igual estamos falando de modelos de outros tempos, aínda que siguen existindo, de centros de alto rendemento. Pero iso ten que ver co alto rendemento, non coas altas capacidades. E poño un exemplo. Nos 7 conservatorios das cidades dependentes da Consellería, os 7 conservatorios de música, faise unha proba no acceso ao grao elemental. Esa proba é unha proba de aptitude. Pero se non hai unhas probas científicas fiables para ver as aptitudes musicais, que estamos facendo nesa proba? Pois non o sei. Pero obviamente non estamos valorando unhas actitudes musicais, senón outro tipo de cousas.
digamos, habilidades que poden ser adquiridas antes e que non teñen que ver. Non sei se me explico. Non, é un eido no que eu creo que queda moito que mellorar, non? E eu creo que, por suposto, afastarse deses centros de alto rendemento de outras épocas e de outros estilos de sociedade, non? A parte boa é que cada vez hai máis demanda. De feito, cada vez máis conservatorios nos piden asesoramento e interésanse, non só por altas capacidades, senón en xeral por todas as necesidades educativas. É dicir, teñen claro que eles tamén teñen que ser un entorno de enseñanza e aprendizaxe onde teñan cabida esas particularidades, esas peculiaridades do alumnado, non? Entón, esa é a parte menos mala, non? Por decir de alguma maneira. Sí. Non? Ben, pois, moitísimas grazas, ímolo deixar aquí. Vémonos dentro de 10 minutos, sinto non pode ser máis. Tedes unha cafetería aí ao lado, vale? Moitas grazas, un aplauso para eles. Moito tempo. Ele, Marcos Barreira, mestre especialista en pedagogía terapéutica no IES de Valadares, que o centro educativo onde coordina o Club da Diversidade e, por suposto, forma parte do equipo de igualdade. Intentaré un pouco explicarvos. Ia comezar cun vídeo que xa non poño por cuestión de tempo, no que intentaba sensibilizar, pero creo que xa Cristina o fixo perfectamente, non? Eu falo como mestre, especialista en pedagogía terapéutica, paso a presentación e contarvos que comecei un pouco a tomar conciencia na importancia de traballar a realidade afectivo, a diversidade afectivo-sexual de xénero familiar nos centros educativos cando fai, xa creo que 9 cursos escolares no cole no que me atopaba acompañamos no tránsito a un neno e a unha nena trans, non? Eu que son PT, xa son unha persoa maior, levo 25 anos sendo especialista en pedagogía terapéutica, educación especial, infantil, primaria e secundaria, e traballando coa diversidade, non? E moitas veces, vos o faredes, seguro, traballábamos ou sensibilizábamos coa calquera realidade vinculada coa discapacidade, coas altas capacidades, alumnado docente estranxeiro, minorías étnicas, e dime conta de que nunca traballara de forma específica este tema nos centros educativos polos que pasara, sí? A maiores eu formo parte do colectivo porque son un home homosexual visible, entón, ainda me sentí un pouco peor, non? E digo, es que ni siquiera estou remando en algo de que me pode favorecer. Ben, descubrimos que detrás desta bandeira do abano, verdade, do Arco da Vella había moitas outras bandeiras, realidades invisibilizadas, como dixo Cristina. A dereita temos, por exemplo, a bandeira das persoas intersexuais. Eu pensaba, pero como pode ser que en todos os coles nos que traballei, quinto, sexto de primaria, agora secundaria, nunca se traballara ciencias naturais esta realidade, non? Algo tan sinxelo. Intentaré rematar un pouco explicando como podemos incorporalo ás diferentes áreas e materias, porque, como dixo Cristina antes, isto non pode ser un traballo puntual, non? Isto ten que impregnar todo o noso traballo, o día a día. Ben, temos que remar xuntos. Este un guiño, unha trainera. Eu traballei durante 9 cursos escolares no CEI Plurilingüe de Tirán, en Moaña. Ali facían remo, eu non o fixen, vos dades conta que non sei, a miñas costas non anchearon, pero é un guiño pois, a ese centro educativo no que acompañei a este neno e a esta nena, no que tivemos claro que era un compromiso do conxunto da comunidade educativa, sí? Isto non pode ser que eu, por ser homosexual, colla esta bandeira e se non hai ninguén homosexual no centro, ou está no armario, porque isto é libre, verdade? Non temos por que sair. Que sucede? Pero, ollo, es que se non temos un neno con autismo nos nosos centros, non imos sensibilizar o alumnado, temos que esperar a que un neno, unha nena trans mostre a súa identidade diversa? Non. E temos que comezar xa e desde, como dixo Cristina, o primeiro ano. En infantil podemos facer cosas maravillosas. E canto antes, mellor. Esta mochila chea de presuizos que temos as persoas adultas, construída con imaginario colectivo de mentiras, mezquindades. Pensaba moito cando Cristina mostraba este debate da lei trans, ata fai uns poucos anos a ninguén lle importaba as persoas trans. Pero cando queríamos, sí, que esta lei se publicara, todos e todas e todos sabemos moitísimo sobre as persoas trans. Bueno, vou intentar ser así educado e non dicir todo o que penso, pero estou nunha cárcere, ademais, sí, que deixei a miña nai preocupada cando, pero vas ao cárcere hoxe? Sí, va, non te preocupes. Ben, non.
As persoas trans son as primeiras en que nos teñen que dicir cales son as súas necesidades, non? Que temos que facer nos nosos coles, nos nosos institutos, para que se respete e para que se acepte. Eu o respeto, eu teño un amigo trans, sí, es como el resto, moi bien, moi majo. Que es isto? Ben, avanzo. Hai dúas cosas que nos axudaron por si pode ser que o mellor nunca desenvolverades, aplicárades algunha iniciativa vinculada coa diversidade afectivo-sexual, que é traballar a diversidade a nivel xeral, non? Pois esta é tamén a presentación, tamén a deixo completa para que todas podades despois vela. No noso centro levábamos moitos anos traballando, celebrando o Día do Autismo, traballando con libros que traballan a diversidade, agora falaremos da bibliografía, e isto xa nos axudaba, non? Facer talleres en lingua de signos, o alumnado pouco a pouco se vai impregnando de toda esa diversidade. Todos, todas e todas somos diversos. Morenos, rubios, pelirrojos. Verdade, pero algúns teñen unha diversidade quizás un pouco máis significativa. Isto nos axudou a que cando planificamos ese tránsito desenvolvimos un montón de actuacións e a partir de aí todos os cursos escolares, pois o alumnado non se sorprendeu demasiado, porque para eles sabían que todas e todos eran diferentes. Tamén a importancia do traballo da inteligencia emocional, a educación emocional, non? Desenvolver no noso alumnado valores de respeto, tolerancia, actuacións como vedes aquí que levábamos anos traballando en cooperativo con dinámicas como a maleta que coñeceredes, dinámicas concretas como a mazá maltratada para evitar o acoso escolar por calquera tipo de condición, porque claro, a mí me acosaban por maricón, a Cristina por gorda e as outros porque son trans, pero isto é o mesmo. ¿Sí? Sabemos que sempre nos van a atacar con aquilo que nos diferencia. 4 ojos se temos gafas, pero claro, se temos gafas, soy maricón e gordo, igual isto é trans, se complica. Falaremos das interseccionalidades despois. Ben, me salto toda esta parte teórica que non retirei. Unha cosa só sobre a legislación. Cristina San incorporou un montón de referentes, algunha das leis que Cristina falou están aquí. Ollo, eu sempre digo, fago formacións en centros. Vou un pouco rápido, se me nota, non? Sí, teño unha cosa que se chama taquilalia, ademais falo un ritmo acelerado. Normalmente fago esta formación en 3-4 horas. Entón vou a lanzar moitas ideas, pero parademe, se facedes unha seña e me interrompedes non hai ningún problema. Sempre digo que isto non depende da nosa vontade, sí? Depende da nosa profesionalidade. Como funcionarios públicos, funcionarias públicos, non facemos nas escolas o que queremos. Isto está recollido en toda a legislación. Entón, se non o facemos, non estamos facendo ben o noso traballo. Sí, desde a LOE, coas modificacións da LOE, nos decretos de currículum das 3 etapas educativas aparece recollida na finalidade da etapa, nos obxectivos das etapas, sí, o traballo da diversidade afectivo-sexual. Pero, ollo, hai outros referentes que non son educativos, como as leis que recolleu Cristina, temos abaixo a da protección integral da infancia, onde hai artigos concretos que nos din que nos centros educativos temos que traballar esta realidade. Ben, temos o protocolo, pero temos o plan de igualdade como documento. Agora vos ensino, non me vou a parar nesto tan teórico, pero moitas veces descoñecemos, temos desde o ano 2019 este documento de centro que forma parte do proxecto educativo, sí, que avalía e aproba o Consello Escolar, no que ademais de recoller todas aquelas actuacións que promoven a igualdade efectiva entre mulleres e homes, porque pensamos que só eso, o segundo ámbito de actuación é a prevención da violencia de xénero e o terceiro ámbito de actuación é o traballo da diversidade afectivo-sexual. Ok? Entón, temos un documento de centro recollido nesas instruccións elaboradas por esta consellería, que despois non aplica nada, pero que saca documentos, verdade, que quedan ben, pero que nós temos que recoller onde aparece recollido isto. Temos que facelo, non depende de nós. Na orde de calendario escolar, aí tendes a deste curso no que nos atopamos, 23-24, pero xa levamos 7-8 cursos, se non me confundo, onde aparecen as obrigatorias conmemoracións, sí, Día da Paz, Dereitos Humanos, Letras Galegas, e a última, o final, non sei moi ben por qué, pero está ao final, pero está, menos mal, aparece que temos que traballar, ou celebrar, perdón, algunha data vinculada co colectivo LGBT. Pois temos que tamén incorporar, non imos facer todas, pero pode marzo, Día da Visibilidade Trans, pode ser o 1 de abril, Día do Libro de Temática LGBT, pode ser o 17 de maio, que sei que coincide coas letras galegas, pero importantísimo porque o día en contra da LGTB-fobia, podemos anticipalo, sí? Non pasa nada.
Ben, toda esa legislación que tendes aí, plan de igualdade, a maiores de, como os dicía, é importante saber que aí se van a recoller estas actuacións. Creo que é importante que teñamos en conta que hai que sistematizar este traballo. Sí? Eu lembrome cando formaba parte, por exemplo, dos equipos de dinamización da lingua galega, ás veces tiña a sensación que estaba nunha comisión de festas, porque se organizaba un agosto, se organizaba, eu dicía aos meus compas, pero eu, para eso, xa fago na miña vila, non? Pero eu non podo estar todo o santo día aquí vendo a que se traigo as pandereteiras da zona, non. A normalización lingüística non se fai só a través dun agosto das letras galegas, verdade? Non, a normalización lingüística faise no día a día. Na lingua que utilizamos cando nos diriximos o alumnado en situacións formais, non formais e informais, a maiores do que traballamos en lingua galega ou naquelas materias que se imparten na nosa lingua. Pois isto ten que ser igual. Eu non vou a traballar isto só o 31 de marzo ou 1 de abril ou cando chega o orgullo. Si, no orgullo saímos, porque estamos orgullosos, sí? Temos que mostrarlo. Podemos falar por que o facemos, que é algo que tamén sempre... Que manía tenéis de salir? Que se os vea. E que fan o resto dos mortais cando van na selección española? Saen en autobuses como a nos, se pintan a bandeira, nos a nosa. Eso non se debate. Pero si se debate cando nos saímos ás rúas. Oxalá non tiveramos que sair ás rúas. Ben, aproveitamos este documento, non? Salto aquí moitas palabras. Vou explicar diferentes actuacións. Mirade que sinxelo, queremos garantir o dereito á diversidade afectivo-sexual de xénero e familiar, importantísimo. Tamén as familias son diversas, verdade? Eu non teño fillos, pero se a miña pareña máis eu decidíramos ter unha filla, a mí me gustaría que na escola estivera representada a miña familia, non? De 2 homes, de 2 mulleres, pero non falamos de familias LGBT. A familia tradicional heterosexual xa non está tan representada nas nosas aulas. Hai mulleres, sí, que conforman familias monomarentais que deciden ter un fillo elas soas. Cantos nenos e nenas nesta comunidade autónoma se criaron cos seus avós e avós por temas como a emigración? Eso tamén é unha familia, familias reestructuradas, bueno, reconstituídas. Isto temos que traballalo tamén, sí? Calquera crianza que este na etapa de educación infantil, xa nesa etapa ten que ver representada a súa familia. Me salto palabrería, sí? Non falo do protocolo, se tendes algunha dúbida, despois a Cristina a min podes preguntarvos. Só sobre os documentos, 2 cousas, claro. Temos un documento, plan de igualdade, pero non pode ser o único documento onde se recolla esta realidade. Isto é unha reflexión importantísima. Non vos preguntei, somos un grupo amplio, temos pouco tempo. Entendo que pode haber aquí moitos membros do Departamento de Orientación, pero profes de infantil, primaria, secundaria, FP. Nas nosas programacións didácticas temos que recollelo, sí? Como vou a visibilizar unha identidade diversa en non sei que materia. Pero, ollo, antes falou moito Cristina, importantísimo, do acoso escolar, por exemplo. Non é o mesmo, sí, que nunha pequena disputa no patio, xogando non sei o que, sufra unha agresión, a que sufra esta agresión por ser homosexual ou por ser trans. No? Entendo que vemos a diferencia, igual que se lle agredirá unha persoa con discapacidade intelectual. Nas 9 que aparecen por aí, nas normas de organización, funcionamento e convivencia, concretamente nas normas de convivencia, onde aparecen cales son as faltas leves, graves e as medidas correctoras para as mesmas, ten que aparecer recollido isto. Os documentos teñen que verse modificados. No plan de convivencia, no plan xeral de atención á diversidade, teñen que aparecer tamén actuacións concretas. Todos estes documentos están interrelacionados, non? Non pode ser que só no plan de igualdade. E no plan de acción titorial que aparece aí, porque ao final son as persoas titoras as que van a desenvolver, pois non sei que dinámicas dentro das súas titorías para evitar, sí, ou para intentar que non se vean conductas LGTB-fóbicas. Entón, os documentos tamén son importantes, porque son a base para as actuacións, non? En programa, eu non chego a miña aula a improvisar. Para que o traballo sexa sistematizado, ten que haber un documento no que se recolla. Ben, vamos a cousas un pouco máis prácticas, sí? Cando nos tomamos conciencia, bueno, vou falar moito deste cole no que eu traballaba e creo que tamén hai que poñer en valor o seu traballo. Agora estou no IES Valadares, en Vigo, e ali tamén desenvolvemos moitas actuacións, entón falo a nivel xeral, despois comentarei cousas infantil, primaria, secundaria. Naquel momento, agora tamén no meu instituto, unha das primeiras cousas das que eu tomei conciencia era da importancia da visibilización, non?
Cría que tiñamos que visibilizar, iba a decir esta nova realidade, non, a realidade xa estaba, pero tomamos conciencia, había que visibilizarlo. Unha das primeiras cosas que fixemos foi dentro da biblioteca. Sabedes que a biblioteca no momento actual é como centro neurálxico, no, das escolas. A Consellería promove un montón de actuacións a través deste espazo. Unha das cosas que se me ocorreu foi, pois nesta, se hai aquí persoas que pertencen a un equipo de biblioteca, coñecerán esta sección Valores Sociais e Cívicos, facer unha subcatalogación para tamén visibilizar toda a bibliografía que mercamos, sí, onde aparecían identidades e orientacións diversas. Bueno, no momento actual seguramente non o faría así, pero é unha idea que vos dou, non? Aproveitamos a ocasión, tiña un equipo de biblioteca moi flexible. É verdade que tamén preguntamos a bibliotecas escolares e nos dicía que non preguntedes, é mellor pedir perdón que pedir permiso, sí, porque non lles gusta, eles non entendían o que eu lles contaba, por exemplo, que quería que todos estes libros estiveran nun andel da biblioteca, no? Todos xuntos. Eles creían que pues, os de primeiros lectores teñen que estar ali, sabes que son moi rígidos, non? Non me escoitan aquí, non? Si, non o sei, pero por ali banda deseñada, por aquí teatro. A min isto non me gustaba, porque claro, nesta estantería eu quería poñer a bandeira e cada un dos libros levaba ese tejuelo, vedes aí, que poñíamos no libro que pusemos a maiores do que toca. Igual que tamén tiñamos, por exemplo, pues un gomet morado para os libros que traballaban a igualdade entre mulleres e homes. Bueno, aí hai varias, non me paro, pero si, por exemplo, igualdade de xénero, entendedes, euroemocións, o de arriba, por si vos quedades coa dúbida, cambia a nosa estrutura familiar. Eran libros que trataban temas como a morte, a acollida, o adopción, o divorcio. Eu tiña compas de infantil que moitas veces me dicían: Marcos, morreu yo avó a tal nena, sabes de algún libro que traballa a morte? E eu, sí, temos pequenos quíos. Moitas veces hai libros, álbuns ilustrados que non son para a lectura do alumnado, non? Que son para traballar con eles. Se están espallados pola biblioteca, o propio profesorado non atopamos. Se non pertencemos ao equipo, entón cría que tiñan que estar pois un pouco máis agrupados. Isto foi un dos primeiros pasos que dimos. Bueno, bibliografía. Non me paro a comentar porque non teño tempo, pero lanzo dúas ideas. A primeira, calquera libro que traballa a diversidade vai nos axudar, sí, a aceptar a diversidade afectivo-sexual. É dicir, se eu traballo con clásicos como Elmer, que coñeceredes, Cazo de Lorenzo, Cuatro esquinitas de nada, vai nos axudar. Porque estamos traballando a diversidade. O segundo paso sería traballar con todos eses libros que traballan a igualdade entre homes e mulleres. Por que? Porque rompen tamén estereotipos de xénero. Se traballo, por exemplo, con uñas de cores, que coñeceredes, verdade? Hizo algún taller a partir de eso, que les encanta ao alumnado infantil pintarse as uñas, chegan a casa, a moitos lles borran, os nenos. Moitos queren borralas, os anos se deixan pintalas, os nenos. Ben, pero por eso temos que traballar aí, sí? Non vou ir a cuarto de eso a decir, vamos a pintarnos as uñas agora, xa pintan eles. Eses libros tamén nos van a axudar, porque Cristina nos comentaba, estes 4 conceptos están interrelacionados, verdade? Temos que comentar todo o tema da expresión de xénero. Isto é algo que a mí me gusta comentar moito o profesorado, porque cando pensamos na expresión, só pensamos pues, en peiteado, complementos, pero Cristina dixo antes, sabes en Cristina como 18 veces, Cristina, para unir o noso discurso, dixo o que se espera de nós, verdade? Eu fun criticado, atacado, insultado moitísimas veces polo que se esperaba de min. Claro, eu desde ben pequeno non estaba dentro da norma. A miña expresión é bastante masculina, non? Pero, por exemplo, teño unha expresión non verbal que ás veces molestaba. Sí? Teño pluma. Agora son adulto e xa me movo menos, pero por temas de idade. Pero cando era novo me movía máis. Mirade, cando eu foi moitísimos anos preparaba oposición, lembro que a miña preparadora me dicía: non movas tanto as mans. Non tiña confianza conmigo. Eu sei o que me dicía, porque xa meu pai, cando eu era pequeno, me dicía: non movas tanto as mans, porque non quería ter un fillo maricón. Entendedes, as persoas que pertencemos ao colectivo sufrimos as agresións continuas. Eu me sinto agredido cando escoito un comentario homófobo na miña sala de profesorado, pero contesto día tras día, semana tras semana. Non pasa isto no meu instituto día tras día, pero salgo do armario todas as semanas e me diredes: e por qué? Non vou así coa bandeira,
todos os días, porque é agotador. Pero porque se presupón a heteronormatividade, sí, porque normalmente, que a tua muller en que traballa, Marcos, o meu marido, e ves algún ollo que hace. Non teño marido, non estou casado, teño marido. É así continuamente. Unha anécdota rápida, a semana pasada subo no ascensor, sí, eu coas bolsas da compra, sube un veciño coas bolsas da compra, home, e me di sempre cargados. E eu, sí, e di ele, e ainda así non están contentas. Claro, que tiña que facer eu? Fixadevos o panorama, sair do armario, explicarle, pero me quedaban 2 pisos. Eran as 8 da tarde, chegaba de todo o santo día, entendedes? Isto é agotador, verdade? Non podemos estar educando, pero dicen, eu vou a ver en piso a ver se un día o atopo no portal e digo, tomamos unha caña e vamos así a... Bueno, saímos do armario continuamente. E despois se producen nos adultos moitas situacións LGTB-fobias. Bueno, hai unha clasificación destas, ás veces cognitivas. Hai persoas que evitan xa falar contigo do teu contexto familiar, porque xa, que non é que és homosexual igual, sí, non sei. Claro, isto me recorda moito cosas que eu vivín tamén. Cando eu saín do armario, sí, na miña xuventude, pois ser amigo do maricón, sendo mozo, é moi complicado. Eu tamén sufrín ese abandono, sí? Hai que ser moi valente, hai que ser moi valente. Isto pasa hoxe en día, non? En Valadares siguen insultando con maricón ali no patio, supoño que sucede en Lugo. Ben, despois, avanzo. Aí tendes fondos bibliográficos, por exemplo, para traballar a diversidade familiar en primeiro lugar. Aí hai maravillas, Mi familia é especial, este de aquí cunhas ilustracións maravillosas. Lembrade, moitos destes libros non traballan as súas familias LGBT, familias diversas, sí? Comezamos por aí. Libros para traballar as diferentes identidades e orientacións. Temos Un secreto pelirrojo de Camino Baró para traballar a intersexualidade. Maravillosa Camino, vos recomendo La Brújula Intersexual, sí, que é unha página web onde tendes moitísimos materiais para traballar esta realidade. Camino unha psicóloga, activista e persoa intersexual. Ahora me llamo Luisa, con unha metáfora estupenda, fixemos un proxecto moi bonito en Tirán, bueno, un osiño que tiña que unha pajarita aquí. Rapidamente o alumnado entende de que lle estamos a falar. Agora temos ese libro, porque en galego temos menos, verdade? Isto é dunha compañera da rede, Lara Boubeta, traballa en Cangas, onde tamén se traballa, bueno, a intersexualidade, volo recomendo. Pero mirade, entre estes libros, por exemplo, está Sirenas. Sirenas a mí me gusta moito por outro aspecto. Temos que traballar tamén as interseccionalidades, non? Estas condicións que nos sitúan en unha situación de privilexio ou de debilidade. Eu son unha persoa privilexiada porque son branco, home, vivo no primeiro mundo. Bueno, non me gusta este primeiro mundo. Teño un traballo, sí, que me permite chegar a final de mes con tranquilidade. Soy mariquita, isto non me ayuda mucho. Pero verdade que temos moitas, seguro que todas as persoas que estamos aquí vivimos situacións de privilexio. Neste libro se mostran pois a unha persoa trans, racializada, migrante, muller. Sí? Isto é importante traballalo co alumnado. Temos que ver que en países moi cercanos a nós, como por exemplo Marrocos, hai unha página que se chama ILGA, I-L-G-A, sí, que podedes ver, por exemplo, como é a situación do colectivo LGBT no mundo. Nos sirve moito para introducilo na área de matemáticas, para traballar, por exemplo, a estatística. Vamos a ver como facemos nas materias, non? Pois traballemos a estatística. Teñen que saber en que países todavía se nos mete no cárcere, sí? Todavía se nos mata, ou se nos dan latigazos, Eso pasa aí. Aí o noso carón. Ben, secundaria, maravillas. Hai moitísima bibliografía. Coñeceredes, como por exemplo, este Herstopper, que hai unha serie. O manga é algo do que tendes que tirar moitísimo, porque lle gusta moito o alumnado. No manga está moi representado o colectivo LGBT. Fixade, o Xapón, que non é un país no que as persoas LGBT, pero en cambio o manga, como é algo que está así un pouco separado, permite, non? E no manga, nós temos club de manga no meu instituto, e o alumnado trans está casi todo aí no club, porque sinten representada a súa identidade, non? Porque están aí. Porque se xuntan, como decía Cristina. Porque eles queren buscar un espazo,
seguro e onde se sintan representados, non? E representadas. Ben, pois aí tendes este de Simanami, nunca me sabe este nome, bueno, un montón deles. Despois vos ensino a nosa páxina, a páxina da Rede Educativa, onde temos bibliografía, porque somos unha asociación humilde, sí, imos colgando recursos as 4 persoas que formamos parte da xunta coordinadora, pero hai unha páxina maravillosa, Lambda, de letreo LAMBDA, LAMBDA, unha asociación da Comunidade de Valencia, sí, se poñedes Lambda Recursos Educativos, unha asociación elegante. Tendes moitísima bibliografía, moitísimas curtas, series de televisión, onde cada libro como na nosa páxina con unha pequena reseña onde podes ver que trata para coller ideas. Bueno, eu vos vou a dar o meu correo electrónico e tamén podes escribir, sí? Despois vos lo ensino, pero nos CCRs eu fixe unha proposta fai 3-4 cursos escolares para que crearan a maleta, sí, de diversidade afectivo-sexual, a maleta bibliografía. Sabes que nos CCRs temos maletas que podemos pedir con diferentes recursos, bueno, en materiais, recursos TICs. Existía a maleta de inclusión con bibliografía vinculada, existía a maleta de igualdade de xénero, no que había algún libriño como, por exemplo, un tango son tres, dos pingüins machos que tiveron, sí? Bueno, en Vigo, Pontevedra, no CAFI xa temos esa maleta. Cando vin aquí a Lugo, normalmente veño un par de veces ao ano, CCR, xa solicitei, non sei se está activa ou non, eu sempre a deixo, pedí idea, chamado CCR, porque así animades, creo que tendes esa maleta, a ver se vos la crean, porque, bueno, é unha forma de, ás veces non podemos mercar todos os recursos, verdad? Se estamos nun centro pequeniño e podemos facelo a través dos CCRs. Ben, tema audiovisual. Hai moitísimas curtas, non? Hai unha riqueza extraordinaria en libros que podemos incorporar en curtas que podemos incorporar as titorías, podemos facer un pequeno taller que nos poden servir incluso de axuda con certos contidos. Aquí hai, bueno, algúns cos que eu traballei, por exemplo, estes dous, Holy Side e Vestido Nuevo, me gustan moito porque mostran, bueno, non sabemos moi ben que hai detrás, se falamos dunha identidade, seguramente sí, diversa, pero mostran un pouco como funciona os contextos alrededor das persoas trans, por exemplo, as persoas con identidades diversas, non? Como resposta a escola, como resposta a familia, os compañeros e as compañeiras. Moi interesante introducilo para traballar isto co alumnado, non? Eu fixen, por exemplo, en secundaria, fago talleres no meu ISTI, co alumnado e unha comparativa entre as dúas curtas, é moi interesante. Figura do papá, que, bueno, sempre, bueno, non é igual que a figura da mamá, hai unha carga de xénero importante. Este vídeo, non sei se o coñecedes, o amor non ten etiquetas, é un vídeo que a mí me gusta moito, fixemos outro proxecto importante con el, se ve na rúa como unha máquina, unha radiografía enorme, vedes bailar esqueletes detrás del e van saindo polos lados e aparecen parellas diversas, pero tamén non só parellas LGBT, que sí, parellas de diferentes religións, de diferente procedencia, unha nena con discapacidade e unha nena neurotípica. Bueno, é moi interesante para traballar isto. Este de aquí abaixo, sí, que é la diversidade sexual, explicación fácil, non sei se o coñecedes, para traballar estos conceptos quinto, sexto de primaria, que antes nos comentaba Cristina, está moi ben, é un vídeo destos que van facendo debuxos coas más moi rápido, eu o paraba, pero para iniciar unha pequena formación co alumnado ou coas familias, é moi interesante. Nos traballamos con el, despois fixemos estas galletas de sensibles, sabedes, cos 4 conceptos fundamentais que expusimos fora do centro, non? Non volvo aí, pero volvemos a visibilizar. Nos sentirán, primeiro comezamos con pequenas actuacións, pero ata que eu marchei celebramos a 5ª semana da diversidade afectivo-sexual. A maiores do que facíamos ao longo do ano, durante unha semana se paralizaba o centro, celebrábamolo preto do orgullo. Entón, na primeira semana de xuño facíamos isto. Claro, sempre hai reticencias, porque estamos cos festivais. Bueno, pois vamos a intentar pouco a pouco, pero non podeis ir a ensayar despois do taller que vos toque, da formación ou do contacontos. Hai que ter vontade, non? Alguén ten que impulsar isto tamén, claro. Ás veces é agotador, porque os que impulsamos cosas estamos en todo. Entón, impulsamos desde a biblioteca, desde a convivencia, pero bueno, alguén ten que impulsar.
Hai material manipulativo para traballar a diversidade afectivo-sexual tamén. Por exemplo, Tutti, sí, é o típico xogo de cartas de familia, sabedes, de cans, de ratos. Ben, aí hai un código de cor que non sei se vedes desde aí, cando o neno, a nena construe en base ás familias co circuliño verde, dase conta de que é unha familia diversa, que hai dous papás, que hai un neno, un gato e un loro. Sí, eu que son PT, igual que cando vou, digo, non lle digo ao meu alumnado, hoxe vamos a traballar as funcións executivas, prepararos, non, verdade? Hoxe imos xogar, isto igual, non lle digo, hoxe imos traballar a diversidade afectivos, tampouco. Imos xogar, xogamos un pouquiño. Cando xogas, despois é o propio neno, mira, profe, me tocaron dúas mamás, pero xa di outro. Ou dos papás como Marcos, tú que piensas? Non? Porque eles xa empezan aí. Isto é moi importante, despois falo da visibilización dos referentes positivos, de visibilizarse, non? No centro educativo. O outro é similar, quen vive aquí. Ten máis xogos, desde un memo, un loto, pero é similar. Ben, actuacións con alumnado trans, bueno, de forma concreta me refiro se se activa o protocolo de identidade de xénero, porque estamos acompañando un tránsito, porque todo o que contei antes, o que vou contar a continuación, non só é para alumnado trans, verdade? Para calquera alumnado con orientacións e identidades diversas. Quizás, cando isto sucede, podemos tomar medidas máis concretas. Ves, por aí desde acompañamento, creo que é importante, os profes non detectamos todos. Sí, porque se va a haber unha agresión LGTB-fóbica non vai ser dentro das aulas, verdade? Seguramente no patio, no transporte escolar, fora do centro, a través das redes sociais, nos corredores, no vestiario e no baño. Nos tamén xa temos baños, non conseguimos que todos sexan sen xénero, pero temos baños sen xénero para alumnado non binario que temos. E unha cousa que no meu centro non aceptamos, pero que eu vos propoño é que por que non utilizamos os mesmos baños o alumnado e o profesorado? Si saben que eu podo estar no mesmo baño, o mellor xa non se dan estas conductas. Eu propuxen isto no meu centro e non foi adiante por cuestións de higiene que demandaban as profes, as mulleres. Isto sabedes que parece ser que todos son mesmos os porcos, non sei se sucede así nas vosas casas e nos vosos centros, pois que se senten ou que fagan o que queiran, ou que limpen despois de mesar. Pero bueno, propoño isto, porque se eu estou mesando carón dos adolescentes no meu centro, ou saben que podo entrar en calquera momento, seguramente, xa non fumen o pitillito ali, que tamén fuman a veces, ou xa non se dan este tipo de condutas. É unha proposta que fago. Pero bueno, ten que haber algún baño mixto, non binario, porque onde vou eu, se son unha persoa non binaria. E ademais, como me manifesto como non binario, todavía vai haber algo que suma as agresións, porque me ven no baño de chicos e me dicen, tú non eres no binario, ou me ven de chicas, sí, seguramente vamos a incentivar que se vea. Buen acompañamento, garantir o dereito á intimidade, eu falaría desto tamén, porque es que ás veces sai o debate, saiu, vai facer un tránsito, saiu do armario, e de repente na sala do profesorado un montón. Non, mira, non todos e todas temos que sabelo todo. Hai cousas que son privadas, que só pertencen o menor ou a menor e a súa familia e xa está, non? Vamos a ser un pouco serios. Ben, bueno, salto todo isto. Mais cousas podemos facer, bueno, vedes hai guías de lecturas, eu estaba tamén no equipo de dinamización da lingua galega, facíamos no Morrazo, os 4 concellos, Marín, Bueu, Cangas, Moaña, unhas guías no Nadal de animación á lectura. Bueno, eu intentaba meter sempre algún libro que traballara a diversidade, non? Para que chegara ás casas. Pero tamén a través das mochilas viaxeiras, verdade, porque ese papá ou esa mamá que, bueno, non acepta esta condición, que a critica e que abertamente, bueno, repite este discurso transfoa da ultradereita e, bueno, xente que non pertence á ultradereita, pois chega este libro que non lle vai mercar nunca a súa filla, pero que quizás se a súa filla chega con este libro a casa, vai yo ler, porque é o que máis quere. Sí, igual fai así coa uña para quitar este tejuelo que vos dixen antes da bandeira, pero se pode, pero como tamén ven desde o centro, temos que chegar ás familias, non educamos só o noso alumnado, non? Esta é a maleta dos CFRs, esta é a de Pontevedra, que está así coa bandeira. Lembrome que a asesora me dicía, de que corre Marcos? A de igualdade lila. Digo, pois a nosa ten que levar a bandeira, non hai dúbida. Sí, presentacións de algún libro dentro da nosa escola vinculado coa temática. Se facemos contacontos, por exemplo, eu aí estou contando Monstro Rosa. Monstro Rosa coñecedes, un libro, non sabemos que hai detrás de Monstro Rosa. Sí?
sabemos se é homosexual e diverso, pero traballamos a diversidade de salas de educación infantil. Recomendacións da biblioteca, se vedes o Instagram do meu centro, por exemplo, na Semana da Visibilización Trans, cada día poñemos unha recomendación, onde protagonista, onde se visibiliza as persoas trans. Temos que visibilizar continuamente, facer chegar. Contos en feminino era unha actuación que desenvolvíamos vinculada co 8M, e dentro desto tamén había libros onde as protagonistas eran trans. Non podemos entrar neste debate tamén, verdade, pero temos que manifestarnos abertamente, cada quen decide como trans feministas somos no noso centro. Este debate mezquino tamén que nos fixo moito dano as persoas trans e as familias. Nos centros non podemos ter ideoloxía, o centro confesional católico sí, pero centros públicos non podemos, desde os equipos de igualdade, que sucede, porque nos recibimos na rede educativa chamadas de equipos e de centros nos que hai equipos cunha ideoloxía claramente transfoba, onde se paralizan actuacións. Isto non pode permitirse. Nos facemos escritos a Consellería nomeando equipos de biblioteca que colgan actuacións transfobas nos seus blogs. Isto sucedeu, por exemplo, nun instituto desta provincia fai pouco. Isto non pode suceder, isto non se pode permitir. A Consellería non pode permitir que se utilice a página web dun centro público ou dun centro concertado que se sostén con fondos públicos. Eu traballei na concertada durante os 8 primeiros anos da miña profesión nun centro confesional católico da miña cidade. Lembrome que o irmán superior é ese señor que es cura e manda un pouco máis que os outros, digo, non é unha ente, me dicía, Marcos, o te casas ou te haces fraile? Claro, algo se detectaba, iba a decir unha broma que non podo decir en este lugar. Non me podía casar daquela, o matrimonio homosexual non estaba permitido, e o de fraile tampouco día, se vos digo a verdade. Non é polo voto de pobreza, é polo de obediencia, non pensedes máis. Isto era un comentario, non tomei a decisión de opositar e pasar o ensino público por este comentario, pero é un comentario no que detrás escondía a miña orientación. Perdón que me acabo de perder un pouco, non sei onde fui, pero volvemos ás actuacións. Club de lectura. Despois vos vou a mostrar unha pequena proposta que podemos facer, por exemplo, na hora de ler, que temos en primaria e temos en secundaria, que sinxelo. Temos esta hora instaurada, podemos facer unha pequena actuación que chegue a todos e todas, o conxunto do alumnado. A través da radio, antes ensinei libros, por exemplo, estaba 22 segundos de Eva Mejuto, non sei se o coñecedes, aparece o tránsito dun mozo trans, pero Eva é unha escritora lesbiana visible, isto é importantísimo, entrevistámola na radio do noso centro e viu a presentar o seu libro que é de obrigatoria lectura en terceiro da ESO. E vos invitaría as persoas da ESO aquí a que fagades esta análise ao luns. Temos que facer deberes, non podemos estar aquí un sábado metidos no cárcere e chegar a casa e non facer nada. Temos que aplicar algo do que escoitamos hoxe. Preguntade iso nos vosos institutos e os libros de obrigatoria lectura, tanto por cento de escritores homes, escritoras mulleres, algún escritor do colectivo LGBT? O meu irmán é de lingua castelán secundaria, fíxenlle isto, pregunta fai un curso ou dos, chegou e me iso, 90% escritores homes. LGBT non estaba representado nin polo autor, autora, nin na temática. Isto non pode ser. Ollo, non o facemos a propósito, seguro, Eu non creo que haxa ningún profe, ninguna profe, que pola mañá diga, vou a ver agora se hago sentirse mal algún trans de mi grupo. O sí. Pero mellor non temos conciencia, non temos conciencia da importancia de que nos dirixamos en primeira persoa o que representemos a súa identidade na nosa materia nun momento concreto. Isto é importantísimo, temos que reflexionar sobre eso. Os libros de lectura, por exemplo, é algo no que podemos chegar moi sinxelo. Ben, eu no meu centro coordino o Club de Diversidade. Se chama club, que a mí non me gusta demasiado, porque no meu centro temos clases luz pola tarde, entón o alumnado que se queda a comer no centro
ten unha hora para comer, outra hora ten que pertencer a algún dos clubs que temos 11 diferentes, club de manga, de ciencias, de costura. Eu coordino o club de diversidade. Bueno, é un equipo feminista e un equipo, sí, que promove os dereitos do alumnado LGBT, do colectivo LGBT do centro. Promovemos a horizontalidade de forma que son as mozas, este ano só teño mulleres, como non, son elas as que, xunto co equipo de igualdade do instituto, deciden que imos facer o 8M, o 25N, o 17 de maio, que cartelería imos colocar con conceptos LGBT, como onde vai estar a bandeira, onde todo isto, non? Que facemos cos material, por exemplo, de arelas, que fixemos xa estes 2 cursos pasados, e este ano, na Semana da Visibilidade Trans, este material magnífico que teñen, pois unha gincana na biblioteca onde están esas mulleres, non sei se coñeces ese material, sí, son mulleres trans importantes en diferentes eidos, e a través deso fixemos unha gincana que desencanto. Non lles digo, outra vez non volvo mesmo. Nesta actividade, son todo mulleres, pero despois teñen unha formación esa mesma semana sobre as persoas trans ou que é a transexualidade. Ben, estes equipos son importantísimos en secundaria. Temos cada vez máis centros que crean estes equipos. É moi complicado porque ás veces son 2, 3 alumnos, alumnas, non hai profes que se impliquen, ás veces só hai un profe que ten que tirar, pero hai que crear ese espazo seguro, sí, dentro dese centro que queremos que sexa seguro, para que podan vir e contarnos cosas que suceden. No meu equipo non todas as persoas son pertencen ao colectivo, non, precisamos heteroaliados, heteroaliadas tamén. Teño alumnado que é hetero, que é cis, que está dentro da norma, que ven, non? Moito máis fácil vivir dentro da norma que estar fora, pero eles tamén nos contan o que suceden, porque debatemos sobre, a maiores de planificar moitas actuacións, debatemos sobre o que sucede e nos contan: oye, profe, semana pasada nos temos mesas de madeira no patio, onde o curso pasado unha delas a pintamos coa bandeira trans e outra pintamos coa bandeira LGBT. Claro, que apareceu escrito a semana pasada? Maricones. Bueno, está ben que mo digan para ir a borrar, para investigar, pero mellor nos non detectamos. Pero isto como algunha conducta transfoba que poda suceder. Ben, talleres de igualdade de xénero, que interesante. Vos invito a facer 2 actuacións que eu facía antes en primaria, agora en secundaria. Bueno, isto fixen coa axuda dun gabinete que se chama A Carón, a vos cadra un pouco lonxe porque está en Gondomar, sí? Pero podes entrar no seu Instagram, que vos animo a facelo, que é moi interesante. Este é un gabinete. Eles fan traballo en centros educativos con material de Lego. Sabedes que o Lego é super motivador, pero en secundaria tamén, porque eu pensei que aquí non me ia funcionar, o fixen en primeiro. Hai ademais un Lego específico, Lego Education, que é para traballar en centros escolares. Entón, bueno, en primaria facía talleres de bo trato, non de maltrato, porque o maltrato xa saben o que é. E que é o bo trato? Sí? E agora o fixen de masculinidades disidentes ou novas masculinidades, decíamos antes. É moi interesante, lles gusta moito. Vos animo, non sei se coñecedes isto que está aquí, Playmobil, seguramente que todas o coñecedes, verdade? Pero non sei se sabedes, nos quioscos se vende a revista de Playmobil e hai unha revista que se chama Playmobil Pink, rosa. Os podedes imaginar que hai detrás deso, non? O sea, todos os estereotipos de xéneros habidos e por haber. Bueno, as revistas teñen como finalidade que merquemos este produto, pero aí aparecen, pois claro, todas as Playmobil, reposteras, enfermeiras, coa cociñita, e despois ás veces trae, pois imaginaos un labirinto, unha sopa de letras, o labirinto sin a outra revista é un coche que hai que sair, o delas é un cupcake, unha florcita. Eu facía este taller en terceiro e cuarto de primaria comparativo entre as 2 revistas e as propias alumnas me dicían: pero que piensan estos que somos nosotras? Porque es como, ¿no? Bueno, pues hai que traballar sobre estes estereotipos tamén, porque todo está vinculado, ¿no? Todo está vinculado. Porque es que despois eu son trans, unha muller trans, e entón, claro, empeza a debaterse: ai, pero eres trans e muller, pero eres lesbiana, e non eres femenina, pero tú non sabes lo que quieres ser, o que nos contaba antes Cristina, ¿no? O sea, es que os estereotipos non están vinculados co xénero, sí, ni con sexo registral. Este abano maravilloso, esta mestura é o camión onde temos que chegar. O sea, es que non, eu non teño que ser, sempre se pensa dos homes gays, sí, todos temos pluma, non é así.
Non nos gusta o fútbol, non é así. Hai xogadores de fútbol gay, difícil sair do armario nese ámbito, pero os hai, sí? máis dos que coñecemos. Temos que tamén derribar todos eses presuizos, que temos incluso as persoas que pertencemos ao colectivo, ollo, Ben, bueno, como vos comentaba, rematamos traballando a Semana da Diversidade Afectivo-Sexual. Comecei dicindo que isto ten que impregnar todo o traballo dunha escola e ten que suceder ao longo do curso. Pero creo que está ben mostrar con orgullo, sí, que somos un centro aberto á diversidade e a esta realidade concreta. E centralizar actuacións para facer máis ruido, e para que se escoite e para que se nos vexa. Está maravillosamente ben todo o que imos facer dentro das aulas, pero as familias ten que chegarlle. Hai que facer actuacións e mostralas. Ten que haber cartéis na entrada do centro, ten que haber cartéis ou traballos feitos polo alumnado fora do centro para que vexan as familias, os avós, as aboas que non veñen a recoller as crianzas. Bueno, aquí hai o que fixemos nunha das semanas, sempre traballamos con algún libriño en infantil, aquí está Sofía e la familia de sus amigos, é un dos libros que vos mostraba, e despois fixemos, bueno, esta miña compañeira de audición e linguaxe máis eu facendo o taller e compoñíamos e descompoñíamos familias diversas. Despois vos falo de asociacións, pero preto de Vigo temos Nos Mesmas, preto de Vigo non, en Vigo, que é unha asociación de mulleres lesbianas, bisexuais e transexuais que fan formación en centros. Nos traíamos a Nos Mesmas e agora todos os anos. Eu ao principio empecé así con moita forza e viñan para todos os niveis, sí? Agora, bueno, aprendín que tamén quizás hai que un pouco secuenciar e rematei en tirán facendo só en segundo, cuarto e sexto, de modo que o alumnado, sí, e en infantil cada 2 anos recibía, e agora no meu ISTI decidimos Nos Mesmas, por exemplo, ven só en cuarto da ESO, pero porque en primeiro, segundo e terceiro veñen outras asociacións, facemos outras actividades, de forma que o alumnado ao longo da etapa recibe formación. Ben, nós tamén tiñamos, as leis educativas ás veces non nos axudan. Nós tiñamos en Valadares unha materia optativa que era igualdade de xénero en segundo da ESO, que era optativa pero que facíamos obrigatoria, porque ofertábamos como optativa como outras que se caían. Non sabíamos por que se caían as outras. En realidade, con todas derribábamos nos. E todo o alumnado cursaba igualdade de xénero en segundo. Había familias que nos veían a protestar por isto. Sí, porque non lle gustaba a materia. A materia só tiña unha carga horaria de 1 hora a semana, pero algo era, verdade, esta materia coa LOMLOE desapareceu como optativa, algo que eu non entendo, ás veces cos mesmos gobernos de esquerdas. Bueno, a presidenta do Instituto da Muller do Ministerio de Igualdade, verdade, Cristina non está, quizá o goberno tamén está dando un pequeno xiro. Temos que facer ruido, temos que pedilo, temos que promovelo, temos que facer que as leis escoiten, ou as persoas que dirixen, que escoiten a sociedade. Ben, coas familias, temos que informar, formar e sensibilizar. Moi importante as escolas de familias. Cando nos acompañamos neste tránsito, nun caso, bueno, non me podo parar, pero nun caso o tránsito físico fíxose nun día concreto, sí, no outro non, porque xa o menor pouco a pouco fora cambiando a súa expresión de xénero. Coa familia concretamos que día ia suceder eso. Hai unha cosa moi importante, a palabra clave que di Pichardo, profesor da Complutense de Madrid, que ten moitos manuais moi interesantes, é acompañar, non? Nós como profes só temos que acompañar, non vamos a tomar decisións polo menor nin pola familia. Pero dentro deste acompañamento, que é moi importante, pois, por exemplo, está facer tamén que o entorno un pouco axude. Nos decidimos facer unha escola de familias, daquela axudounos Crisalis, despois Cristina viñera ao Concello, lembras, Cristina, fai moito tempo, Moaña. Fixadevos, cando facíamos escolas de familias, nun centro pequeniño de 160, 70 crianzas, ás veces viñan 6 mamás, casi sempre mulleres, 8, 12, depende da temática. Neste caso utilizábamos o TOCAP, lembrades esta aplicación que había. Eu solicitei confirmación e viñeron 20 e pico. Confirmaran, perdón, 20 e pico, viñeron 40 e algo. Porque pola mañá fora o tránsito desta nena, bueno, e as actuacións que desenvolvimos, co seu grupo, con outros grupos. Podedes pensar que quizás foi un pouco por morbo. Non, moitas das familias
Tirán, non sei se o coñecedes, en Moaña, si está unha parroquia que non está na propia vila, moi rural, nun cole pequeniño onde casi todas as familias estudaran no cole, vivendas unifamiliares. Nos, cando comezamos este acompañamento, tamén tiñamos certo medo, pero medo a facelo mal, a que igual tomábamos algún paso no que sufrira este menor ou esta menor. Entón, para mí, o tema de sensibilizar era moi importante. Eu dicía de broma, debaixo do cole está o líder, que non se iba a falar no líder de outra cosa en 15 días. Todas as... Sí, así foi, claro, de repente era como... Durou 15 días. Normalizouse rapidamente, sí? Ben, por que viñeron tantas familias? Moitas os expresaron de forma aberta, me dicían a mí directamente ou as dúas familias involucradas que viñan a apoiar. Fixados que maravilla. Sí, se me pone incluso a pel de pinta agora. Porque lembrome que as mamás destas dúas crianzas choraban moitísimo ese día, estaban moi emocionadas, nerviosas, con presión de saber Dios canto tempo. Todo isto, verdad, que ás veces sufren as familias, porque tanto a familia nuclear como as amizades, como o resto da familia, moitas veces poñen en dúbida as decisións que tomamos. Pero como? A túa filla é trans, e tú sabes lo que haces? Non será unha moda? Igual está equivocada, pero que vas a hacer? Fixados que terrible, non? O que sufren as familias tamén. Pois non, viñeron a apoiala e abrazaban o rematar. Que bonito, non? E dicían, a mí me decían, Marcos, son super aberto a este tema, pero vimos aquí para que sepa que o meu fillo, a minha filla, e vou intentar que nunca se lle ocorra meterse con ele ou con ela por esta condición. Eso é moi importante. Poñelos en contacto con algunha das entidades que agora vemos que lle poden axudar, como Arelas, porque seguramente ninguén lle pode axudar máis a unha mamá dunha nena trans que outra mamá ou outro papá, verdade? Que pasaron pola mesma situación. As asociacións son moi importantes, como axuda mutua, bueno, te informan, hai que explicar moitos procesos tamén sanitarios, sí, que non temos por que coñecer. Isto creo que é importantísimo. Colaborar e mediar, eu me atrevería a dicir isto. Eu tive que mediar tamén moitas veces entre papá e mamá, que non teñen o mesmo nivel de aceptación, pero fixados, incluso a semana pasada tiven que mediar cunha familia porque a nena que se manifesta como non binaria, moza, o meu centro, non aceptan a súa condición na súa casa. Vos pode parecer raro, non sei se o mellor vivides esta realidade, pero que unha moza de terceiro da ESO veña a dicirte a ti que tens que axudala porque o seu pai e a súa nai, cando pensamos que é o contexto máis seguro, non é así, por desgracia. Durante o confinamento, na rede educativa, eu xa lle pasei o móvil a todo o meu alumnado, que antes non o facía, porque había alumnado que se mostraba con identidade de orientación diversa no centro de forma libre, que na súa casa non. Entón estaban de repente nunha gallola, nunha cárcere. Isto foi tristísimo. Pensar que non podes axudalo desde a túa casa, que estábamos encerrados, a súa casa. Esta escoita activa, este apoio, este asesoramento. Bueno, moi importante o traballo tamén coas familias. Con profesionais externos. Bueno, nos, desde, por exemplo, vexo aí o paso, para Laia era o paso que o instituto que está escrito o alumnado de Tirán, preparar ese cambio. Lembrome que cando pasou a nena trans, bueno, dicía a orientadora, nunca tivemos un alumno, unha alumna trans, bueno, sí. O que pasa que o mellor non se vía, non se manifestou, non era visible, pero que facer? Porque preocupaba moitas cosas como os vestiarios, como que actuacións poden desenvolver. Bueno, formación, como vedes aí na Escola de Familias do Concello que viu Cristina representando a Arelas, con outros centros. Nos desde a Rede Educativa de Apoio LGBT temos grupos de proximidade, entón facíamos actuacións ao grupo do Morrazo de forma conxunta, con gabinetes que poden axudarnos. Por exemplo, tamén viña sempre todos os anos a matrona do centro de saúde, facía unha formación de educación sexual para o alumnado de sexto. Eu pedinlle que incorporara, por favor, a intersexualidade cando falaba dos genitais, que incorporara, por exemplo, o que visibilizara o colectivo LGBT. Ela maravillosamente aceptou e o fixo. Bueno, hai moitas cousas que podemos facer tamén con organismos externos. Aquí tenes a asociación, non? Arelas, Crisalis, Euforia, familias de menores trans. Arelas na nosa comunidade, Crisalis representada a nivel estatal. Bueno, nos poden axudar, teñen páxinas web con moitísimos recursos, formación en centros, co alumnado, coas familias, co profesorado. Temos que formarnos,
porque creo que ás veces hai cosas que facemos mal porque non estamos formados, porque estamos desinformados. Sí, moitas veces non creo que quero pensar que o profesorado non o fai de forma con decisión propia. Nos mesmas a vos falei, non sei se coñecedes Real Kiddies. Bueno, ten unha página web tamén moi interesante, un proxecto dunha compañeira de Mos, o Carón de Vigo, profe de inglés nun cole, pero ela fixo despois a filoloxía e fixo un traballo traballo fin de carreira, ou non sei se foi do máster, sobre a igualdade de xénero na literatura inglesa de non sei que século, esta cosa tan dura, pero deuse conta que, facendo eso, que tiña que facer algo, sí, que perdurar, e creou esta página, ten un par de libriños, Alba, non sei o apelido, chamase ela. Bueno, no meu centro, por exemplo, fixo unha formación de estereotipos de xéneros coas familias, nunha escola de familias moi interesante, e ten recursos que vos poden axudar. Temos moita fame? Xa queda pouco. Sí? Gracias. Ben, a importancia da visibilización. Mirade, eu son gay desde que nacín, sí? Non me transformei. Non foi por unha mala experiencia cunha muller, tampouco. Tiven experiencias heterosexuais, porque claro, eu na miña mocidade tiven que probar. Non se me daba mal. Pero ya era maricón. E que sucede? Que isto é moi difícil. Eu teño 47 anos, non? Se nacer agora, se nacer a fai 15, seguramente a visibilización do colectivo me axudaría. Para min todo era moi raro o que eu sentía. A mí me chamaban mariquita antes de saber que eu era. Isto sempre o conto. Pero isto contan moitos homens homosexuais. Teño 4 irmáns, un home por arriba, outro por abaixo. Os meus irmáns me chamaban mariquita no mesmo cole con pouca diferencia. A mí sí. Supoñedes rápidamente por qué, non? Non xogaba fútbol, estaba máis coas nenas, quizás tiña algo de pluma, que molestaba, que saía da norma. Volvemos a lo normal, non? Valor estadístico que nos pon nunha situación de privilexio. Cando eu chegaba a casa e lle comentaba a miña nai que me chamaban mariquita, claro, que crees que facía ela? O que dicimos moitas veces os nenos e as nenas no patio. Estamos de garda de patio con a nosa compi falando aí el fin de semana e vino un neno, sabe que moitas veces le decimos arreglarlo vosotros, non le hagas caso, a que sí? Porque estoy contando a la compañera que me compré unas botas en Zara este sábado que eran chulísimas e moi baratas, agora por rebaixas. Bueno, miña nai me dicía o mesmo, non les hagas caso, pero porque dicía, ela, sin darse conta, estaba invisibilizando, sí, a miña orientación. Ela xa sabía que seguramente o seu fillo ia ser un home homosexual, verdade? Porque esa tiña experiencia previa, 4 fillos na casa. Eu non tiña ningún tipo de referente. Se pensamos nunha persoa trans nos anos 80, 90, en que pensamos? Viviando, se dicides por aí, non había referentes, verdade? Pero no colectivo LGBT tampouco había moitos, non? Hoxe en día temos moitos referentes, ademais temos persoas importantes en moitos eidos que se manifestan, se visibilizan libremente, verdade? Escritoras, políticas, cineastas e profes. Claro, eu vos preguntaría, nos vosos centros educativos hai alguén abertamente homosexual? Non sei, alguén que creades que é homosexual? No armario seguramente moitos e moitas. Oye, as realidades son moi diferentes, eu vos comentaba antes, se o mellor traballar nun centro concertado, confesional católico, non podo sair do armario con liberdade, porque me podo ir á rúa, verdade? E precisamos traballar. Non temos que sacar a ninguén do armario, nin é obrigatorio, pero é moi importante visibilizarse. O noso alumnado precisa referentes, oxalá que sexamos positivos. Necesita saber, sí, que hai persoas adultas ao seu redor, na súa familia, na súa casa, no seu edificio, na súa vila, sí, que teñen vidas completamente, por decir, normalizadas, non sei como explicar, pero mi vida es igual que o resto, sí. No follamos más las personas LGBT, ¿eh? Perdón por lo de follar, ¿se puede decir en la cárcel? Porque parece que sí, no, y si no alguien se folla a los míos, porque yo no... Non somos máis promiscuos tampouco, si teño unha relación longa, ou as miñas relacións, bueno, hai despois moito presuizo, pero non sei por que fun a isto agora, quizás porque é sábado. Ben,
necesitamos visibilizarnos. Eu tomei conciencia, fixadevos desto, eu non vivía no armario, porque, bueno, había familias que sabían perfectamente cal era a miña orientación, porque eu xa vos comentaba que o meu alumnado ás veces me dicía, tu mujer, non, mi marido, e me decían, ai, que bromas haces, profe, non, mira, este é o meu marido, este é o meu can. Ben, saía na prensa, o mellor, promovendo algo. Temos que visibilizarnos, é moi importante, porque teñen que ter referentes no centro, e a visibilización implica o activismo. É canso, non podemos estar coa bandeira alzada todo o santo día, pero temos que facelo. Sí, temos que intentar que nos centros educativos se promovan actuacións para crear centros seguros. Este é o objetivo. Oxalá non tiveramos que facelo. Ben, só por curiosidade, para que vexades, cando eu marchei de Tirán, que estive en 9 cursos escolares, bueno, me fixeron diferentes agasallos, pero os meus compas, pois cada neno, cada nena do cole fixo así un debuxiño, me escribiu algo e me encuadernaron. Cando vin na casa, fixadevos, vin que aparecía moi representada a miña orientación, non? Foi algo que me gustou e me emocionou moitísimo. Vedes que hai debuxos de diferentes niveis. Pois aí estou non demasiado guapo, pero coa máscara, porque na pandemia ás veces eu levaba a máscara coa bandeira LGBT, como agora levo a pulseira, outros días levo a chapa, sí, porque é un punto de provocación. Ás veces en secundaria a mí me din, nunca sufrí unha agresión de xeito directo pola miña orientación. Hai compas que sí, hai compañeiras nos que escribiron na entrada do instituto tal nome, lesbiana, gorda, non sei que. Eu non, pero ás veces sí que teño preguntas, profe, agora en secundaria, se con sorriso medio de lado, dixeronme que eres maricón, no, perdón, me di nunca maricón, homosexual, e yo sí, non sabías, non se quedan así como tensión, non? Bueno, ás veces hai intención de, a ver que pasa, e eu, tú? Sabes se te gustan os chicos, as chicas, te gustan os dous? Eu normalizo moito, e intento tamén, no caso de que detecte que hai unha pequena intención, quitar de importancia para que vexa que a mí non me afecta, sí, porque, bueno, teño que intentar facer ver que a miña orientación é unha das cousas que me describe, pero hai outras cousas que me describen moito máis que a miña orientación, sí? Ben, aí o vedes, non? Como se representaba. Xa estou rematando casi. Mirade, por exemplo, isto lo incorporei aquí no cole de Tirán, neste curso de 16-17, desde Crisalis nos deron este diplomiña, Centro Educativo Transfriendly, a que queda guai? Soy un símbolo, nos pode parecer unha tontería, pero a nos gustou moito e o importante foi o que fixemos despois, que foi colocar este diploma na entrada da nosa escola xunto con outros premios que recibimos, pero para que calquera persoa que entrara na nosa escola supera que somos un centro que celebramos a diversidade, que apoiamos a diversidade, non que a respetamos só, como dicía antes Cristina, non que a celebramos, que estamos contentos e que creemos que a diversidade enriquece e algo positivo, non? Se fóramos todos iguais, isto sería terrible, sería super aburrido. Ben, nas materias, non podo dar moitos exemplos, sí, pero desde análise morfolóxica, se eu digo, vamos a facer análise morfolóxica, sí, eu lle digo, veña, dicto un par de oracións. Quedando 7 minutos, se queres que haxa unha pequena rolda de preguntas... Vale, vou Patricia, xa. Si, xa remato. Pois, por exemplo, eu lle dicía, e o meu marido mercoume este reloxo. Chimpún. Sí? E xa recollo unha realidade diversa, pero nos libros, en matemáticas, estadística, nos problemas que mostramos, en ciencias naturais mostrando a realidade intersexual, en ciencias sociais vendo como foi ou analizando ao longo das diferentes etapas da historia o colectivo LGBT, donde había épocas como a romana, grega, onde as prácticas homosexuais estaban moito máis permitidas, hai que analizalas porque había tamén, bueno, un pouco de pedofilia por aí, pero temos que verlo na plástica, na música, sí, non é tan difícil. Normalmente cando vou a centros dedicamos media hora a isto e nos juntamos por materias en secundaria e traballamos un pouquiño. Vos invito a facer esa reflexión cos vosos compas de departamento, os profes de secundaria. Casi vos lo pido, por favor, que cando teñades a próxima reunión de departamento ou no próximo claustro propoñades que temos incorporado nas nosas materias, nas nosas programacións vinculado co colectivo LGBT. Ese é o primeiro paso, non? Detectar que necesidades, seguramente ben pouco. Que podemos facer? Incluir alguna práctica. Ben, xa casi remato. Pertenzo á Rede Educativa de Apoio LGBT de Galicia, igual que Patricia. Sí, somos unha asociación sen ánimo de lucro,
de persoas docentes en diferentes tipos de ensinanzas. Bueno, creamos esta asociación no ano 2019, agora vos poño a página web. Bueno, a nosa intención é loitar polos dereitos do alumnado LGBT. Somos profesorado que pertence ao colectivo e que non pertence. No momento actual, onte, temos unha nova socia, somos 140 persoas socias, están agora de asamblea conectados os nosos compis, libramos Patricia porque estábamos aquí. Sí, planificamos diferentes actuacións este ano, se vos interesa, o 13 de abril imos ter o terceiro Congreso Educativo LGBT de Galicia. Fixemos o primeiro e o segundo, os dous cursos anteriores en Santiago de Compostela, na Facultade de Ciencias da Educación. Estamos facendo cousas que lle corresponde á Consellería. Si estamos facendo formacións de calidade, traendo persoas de diferentes lugares de España que son moi potentes. Temos un cartelazo para este 13 de abril. Chicas, isto mellor que o son do camiño, de verdade, non lo recomendo, porque ademais, non sei se Patricia estivo con noso, non, a maiores da formación, a enerxía coa que volves dun congreso deste tipo, non? Onde atopas que non estás só, que non és unha illa en medio dun pequeno arquipélago, que hai moitas persoas comprometidas en Galicia e moitas persoas facendo cousas moi interesantes. Vos invito a vir. O ano pasado, en 24 horas, teñamos 265 prazas, en 24 horas acabaronse. Si está dependentes do noso Instagram, seguirnos, necesitamos followers, por favor. E aquí están as nosas redes. Recibimos este premio, estou moi orgulloso, que vou no comentar, non por vanidade. No ano 2021 recibimos do Ministerio de Igualdade, Boti, que nomeou antes, sí, era a presidenta da Dirección Xeral de Diversidade Sexual e Dereitos LGBT. Veremos que pasa con cambio de ministerio. Me vedes aí que chulito con a señora Irene Montero e con Yolanda Díaz. Sí, recibimos este premio que tamén é só un símbolo. Pero mirade, somos a primeira comunidade autónoma que creou unha asociación LGBT só de docentes. Xa existe agora, replicaron e veñen o noso congreso en Asturias, Cantabria, están a piques de creala en Madrid, en Canarias. Ollo, os galegos e as galegas son os primeiros en moitas cousas, e ás veces non facemos o mellor pulpo, bien que hai unha pulpería que igual como agora ali, facemos o mellor pulpo e temos a primeira asociación. Bueno, recibimos este premio que nos dá forza, sí, que nos dá forza para continuar e para saber que bueno, que estamos no camiño. Aquí está o correo electrónico da rede, como ides ter a presentación xa o vedes. Remato, todo isto que contei, querría contar moitísimas máis cousas. Ao final, estamos, sí, creando escolas libres de discriminación, non? Con todas estas actuacións, onde cada persoa pode mostrarse como a persoa que é, coa persoa que sente que, lembrade que temos dereito a ser diferentes, e ata aquí, lembrade que o amor non ten etiquetas, é o lema dun dos vídeos que mostrei, e aquí tenes o meu correo electrónico por si precisades consultarme calquera cousa. Moitas grazas. Teño conmigo os laureados profesores Fina Pablos Lareo e Óscar Manuel Reicalo, veñen do IES Maximino Romera de Lema, de Baio, que ven de recibir o premio Innovagal. Onte, non? Se non me equivoco, recibiron onte, entón ainda están moi emocionados. Ben, son profesores de secundaria da rama de Informática e Comunicación. Participaron en varios proxectos de inteligencia artificial co seu alumnado, acadando algúns premios neste eido. Podemos destacar, ademais do que veñen de recibir, o primeiro premio da Axencia Galega de Doazón de Órganos e Trasplantes, por un documental realizado co alumnado de FP Básica, utilizando ferramentas de inteligencia artificial. A doazón de órganos e trasplantes, un acto de inteligencia moi natural. Tamén veñen de gañar outro premio de votación popular do segundo certame internacional Raras, co documental Inteligencia Artificial e Síndrome de Rett, unha historia de esperanza. Continúan investigando, formándose no terreo da inteligencia artificial aplicada no ámbito educativo. Tamén participaron no segundo Congreso de Convivencia e Benestar, onde expuxeron os seus traballos os docentes das distintas partes de Galicia. Na actualidade, seguen participando en distintos certames e congresos, como este, dando a coñecer a súa experiencia educativa coa inteligencia artificial aplicada á educación. Sen máis, pois deixo-vos con eles. Grazas. Bueno,
Antes de nada, boas tardes, e pedir disculpas porque estou un pouquiño afónica, espero que se me entenda, vale? Entón, gracias a Patricia pola presentación e gracias pola invitación a poder vir hoxe aquí a expoñer un pouquiño o que é o traballo que estamos realizando Óscar e máis eu no noso centro. Entón, imos dar unha pequeniña, bueno, a nosa idea, antes de nada, nesta horiña que temos agora, máis ou menos, será expoñer unha serie de ferramentas que nós empregamos moitas delas na aula, ferramentas que se poden empregar, que son moi útiles para a aplicación na aula cando temos alumnado con algún tipo de diversidade. Entón, nós traemos unha serie delas, hai moitísimas, estivémolas probando con algún exemplo, logo se alguén quere facernos algunha preguntiña ou calquer dúbida que teña, pois encantados de resolvela. Temos máis ou menos pouquiño máis dunha horiña, entonces, bueno, vamos intentar expoñer todo o material que tiñamos pensado, vale? Porque hai ferramentas que consideramos que son moi útiles para alumnado moi concreto, que ao mellor pois atopámonos diariamente na aula e que nos poden axudar. As ferramentas que nos escollemos, a gran maioría, pódense poñer en galego, e pódense traballar con elas en moitas linguaxes, vale? Hai algunhas concretas, como están aínda moitas delas en proceso de elaboración, pois que teñen idiomas moi concretos, vale? Entón, unha pequeniña introdución pois de a presentación. Bueno, se despois só rematar alguén quixera a presentación porque veñen os nomes das ferramentas e eso, fala con Cristina e pola nosa parte non temos inconvinte ningún, todo o contrario. Nós somos profesores tamén e creo que unha dos nosos obxectivos é se podes axudar a outro compañeiro, ao final quen se beneficia é o alumno que tes en clase. Entonces, además son todas ferramentas gratuitas, vale? Nalgúna delas temos que suscribirnos, pero cunha conta de correo, nos traemos un par delas con contas de correo de Gmail que todos temos, podemos traballar con elas, vale? Claro, o feito de ser gratuitas, xa todos sabemos, hai funcionalidades que ao mellor tamén están capadas, vale? Pero bueno, é ter unha idea de cousiñas que eu podo facer e logo é traballar con esas ferramentas e vendo se ao mellor incluso me merece a pena suscribirme, vale? Entón, vai a ser unha intervención totalmente práctica, pero se vos parece, agora ao principio vamos a dar dúas cousiñas moi breves do que sería a inteligencia artificial, dous conceptos básicos, vale? Para centrarnos un pouquiño no que imos a falar. Entón, decir que a inteligencia artificial é unha rama do que sería a enxeñería e a informática que me vai a permitir crear modelos que poidan facer, que poidan desempeñar capacidades igual que faríamos nós como humanos, vale? Entón, unha das finalidades da aplicación da inteligencia artificial, no noso caso como profesores, é aplicalo á aula, a alumnado que ten diversidade, vale? Entón, a inteligencia artificial á hora de traballar vai a necesitar que nós lle metamos o sistema co que vayamos a traballar, é necesario que nós lle proporcionemos os datos, digamos que lle deamos a aprendizaxe esa, é dicir, nós vamos a ensinar o modelo para que logo el sexa capaz de tomar decisións. Esas decisións que el nos vai a amosar estarán en función do que nós lle ensinemos, vale? Logo faremos un exemplo moi sinxelo, o típico de, por exemplo, nós temos alimentos, que temos alumnos ao mellor en clase que teñen algún trastorno alimentario ou que non poden comer certos alimentos e eles ao mellor non o saben. Ou temos, por exemplo, alumnos que veñen ao mellor que son de outra cultura totalmente diferente á nosa e non coñecen os nomes dos alimentos. Entón, nós podemos diseñar un modelo de xeito que lle ensinemos que é carne, que é peixe e que é queixo. É o exemplo que traemos nós. Eso se podría levar a calquer outro ámbito. E logo, simplemente, ti lle enseñas unha laranxa ao modelo e ele diría, che, unha laranxa. E o neno vería se eso pode comer ou non o pode comer. Vale, un exemplo sinxelo. Quen di eso, pois, di un exemplo na aula, pois,
para que os rapaces aprendan, por exemplo, en que colector iría o leite, vale? Ou un rapaz que teña ao mellor problemas visuales ou problemas, calquer tipo de diversidade, que a través de imaxes que poida distinguir, vale? Entón, entre as moitas aplicacións que ten a inteligencia artificial, unha delas, quizás as que máis nos axuda a nós, sería para, por exemplo, alumnado que ten problemas auditivos, que non oi ben, alumnado que ten problemas de motricidade, que ten dificultades para escribir, alumnado, por exemplo, que non fala. Entón, por exemplo, logo probaremos un alumno ou unha persoa simplemente que non teña unha persoa xorda, mandas unha mensaxe de WhatsApp e non pode escoitala. Hai ferramentas de inteligencia artificial que o que podría facer é transcribe a mensaxe de WhatsApp e el vería no texto e pode lelo, vale? Que en di eso, pois, di, que non sei se o trouxemos ao final, o paquetiño do leite. Sí, un paquetiño do leite, unha persoa cega non pode ler a etiqueta. Me explico? Cunha ferramenta de inteligencia artificial e co uso do móvil, a persoa colocaríalle o paquete de leite ao equipo e ele automáticamente empezaría a dicirle leite feiraco enteira, tal, e esa persoa sabe que tipo de alimento é co que está, vale? Esos serían algúns dos impactos positivos que a inteligencia artificial podría ter. Ten consecuencias negativas, pero aquí os estamos para ver que é o que nos pode servir a nós, vale? Entonces, Óscar... Bueno, eso, un pouco enfocando o que dicía Fina, a inteligencia artificial pode usar mellor ou peor, obviamente eso vai a depender de nós, non? Nós o que facemos todos os días desde hai xa meses é empezar a recopilar todas esas ferramentas de inteligencia artificial que están xa por aí ao noso alcance para buscar un impacto positivo na aula. Vamos a poñer un exemplo que vamos a ver ao final, non? Non todos temos un nivel de inglés esplendoroso nin de outro idioma. Non sei se coñecedes a Vaya Fernández. Vaya Fernández é unha influencer galega que fala moitísimo das emocións, por exemplo, non? Bueno, pois nun dos vídeos fala tamén da importancia que ten o xogo popular entre os máis pequenos. E o outro día dixenlle, vaya, podo utilizar para unhas xornadas de diversidade este vídeo que cunha ferramenta que veremos despois o que fai é colle a voz de Vaya, a súa mesma voz, e dalle un inglés perfecto, co cal veremos que isto sirve, por exemplo, se teño alumnado con que nos chega de outros países. A miña compañeira é profesora de pedagogía terapéutica en Miño, por exemplo, e ten alumnos paquistanís. Entón, esta ferramenta está axudando moitísimo, por exemplo, a estas cousas, non? O que vos quero dicir é que busquemos sempre o lado positivo. A primeira ferramenta que vamos a ver é ChatGPT, conocidísimo porque a todos os profes de secundaria se nos encenden as alarmas cada vez que vemos ChatGPT porque nos vai a quitar o traballo, porque non sei que, bueno, un alarmismo sempre. Isto ao final, ao principio, como é unha revolución, como todas as revolucións, pois sempre causa un pouco de alarma. A pregunta é, se nós lle damos a volta a ChatGPT, por certo, ChatGPT si é certo que dá as respostas dos problemas de matemáticas como podía dar un libro antes, se o collíamos, vale? Ou podíamos repasar os verbos de irregulares de inglés, con el podese facer como se facía con o libro antes. Tampouco, quer dicir, cambia un pouco o concepto da inmediatez, porque o teño xa. Pero resulta que se o miramos por outro lado, eu de feito falei moito con María, coa miña compañeira, e preguntáballe como nos podía axudar isto. Aquí temos a ChatGPT, por exemplo. Se eu teño un alumno se eu teño un alumno con TEA en clase e eu chego, normalmente é certo que preparamos todo, pero sempre podemos ir un pouco máis alá e dicirlle ao propio, neste caso, ao asistente conversacional ChatGPT, dicirlle que son un profesor de pedagogía terapéutica e necesito o teu apoio para tratar esta problemática en clase. Vamos a ver como nos respondería.
Varias cousas sobre ChatGPT. Primeiro, ChatGPT funciona co que se denominan prompts, vale? Prompts realmente que son mensaxes que eu lle dou, digamos, órdenes que eu lle envío e a maneira de comunicarme sempre cos asistentes conversacionais. Entonces, neste caso, falamos de ChatGPT como asistente, sonaravos OpenAI, que é a empresa que de alguma maneira o desarrollou, e usamos a versión 3.5, que ten unha limitación. A limitación é, fundamentalmente, que solo dá respostas hasta decembro de 2021. Vale, vamos a ir vendo varios asistentes conversacionais, neste caso ChatGPT solo nos respondería hasta 2021. Vale, pero para que nos responda ben, primeiro o que temos que facer é contextualizar o prompt. Temos que decir, somos un profesor de pedagogía ou profesora de pedagogía terapéutica. Eso xa para empezar, para que ele sepa con quen está falando, porque senón, moitas veces, contextualizar, xa sei, xa. Senón ele vai a dar respostas xenéricas, e o que se busca fundamentalmente é que ele se comporte de forma formal e fundamentalmente documentada, non que colla calquer resposta por aí que lle veña en gana, vale? Vamos ver agora se de feito aquí hai profesionales na materia e desme decir despois se responde ben, con incongruencias, etc. Outra das cousas importantes é que ChatGPT responde en galego, pero hai que dicirlo, hai que dicir respóstame en galego. Entonces ele vai facer dentro de que ainda se está desarrollando a ferramenta, pois da mellor maneira que sabe, vale? E a continuación puxamos de arriba xa, sí, que éramos un profesor de pedagogía terapéutica. Vale, el reconócenos e incluso nos saluda, vale? E despois o que lle decimos é a problemática, non? Imos traballar as dificultades na comunicación, dame varias actividades que podemos desenvolver co noso alumno TEA. E el o que fai é empezar a buscar esas actividades, non sei se as concretou ben, non, pois o que pasa que debe de ir a conexión, porque sí, un ratino igual se as conexión intento de novo. Entón, o que vai intentar facer el é respondernos da maneira máis, digamos, precisa posible, devolvéndonos pois unha relación de actividades concretas a desenvolver co alumno. Pero, claro, eu son informático, obviamente, non son profesional de pedagogía terapéutica, entonces supoño que vos incluso seríades capaces de desenvolver moito mellor a resposta ou solicitar con maior concretude pois isto. Isto é como vamos a empezar. Veredes que vamos a acabar a conferencia incluso creando os nosos propios asistentes conversacionais. Unha ferramenta, veremosla máis adiante, que se chama Droxy, unha das cousas máis útiles que hai cando se está preparando os protocolos da Xunta, pois cando se está opositando para a pedagogía terapéutica. Porque eu podo me cargar no meu asistente conversacional o protocolo de TEA, por exemplo, e facerlle preguntas ao protocolo da Xunta. Entón, ele responderá. Iso veremoslo na parte final. Non, aquí, obviamente, o que estamos facendo é tratando con información moito máis ampla que ten ChatGPT, e aquí non lle poderíamos preguntar sobre o protocolo de TEA da Consellería, porque, entre outras cousas, repito, vaise a 2 anos atrás e estaríanos dando, non sei se está agora actualizado ou non, pois máis ou menos actualizado. Entonces, o que vos propoñemos desde aquí é un pouco que utilicedes ChatGPT neste camiño, no camiño de que nos axude, de que sea un compañeiro de viaxe, non que nos faga o traballo que nós xa sabemos facer, no que nós vamos a ser insustituibles, que é ser docentes. Nós, o que eu comento moitas veces ao alumnado, eu non quero que deixedes de utilizar ChatGPT, pero obviamente tendo en conta que o escenario moitas veces no que nos vamos a mover, por exemplo, de evaluación, digo yo así de claro, non vades a ter ChatGPT na aula, se o necesitades para consultar, se o necesitades para resolver calquer tipo de dúbida, incluso na casa. Por que non? Outros o que fan é pagarse clases particulares. Bueno, pois neste caso ChatGPT está aí para axudar. E a nós, como docentes, pois eu creo que pode ser tranquilamente un bo compañeiro de viaxe. Non sei se as respostas que dou eran máis ou menos precisas, non sei se vos fixaxedes na pantalla, pero bueno, se nos recoñece abaixo
dounos algunha actividade ao final. Sí. E nos proporcionou algunha actividade. Calquera cousa que lle podamos preguntar sobre un caso concreto, el vai nos a dar, e ao final o que temos que facer nós é tamén sacar as conclusións co que hai. A veces hai errores, vale? Entón tamén temos que ter claro eso. A inteligencia artificial ainda está despegando, entón claramente vai haber ainda moitas incongruencias. Bien, outra cousiña. ChatGPT ten unha modalidade que é utilizando unha extensión de Chrome. Unha extensión é unha característica a maiores que nós lle podemos dar ao navegador Google Chrome. Non sei se a maioría de vos é o que utilizades ou non, e nós estamos utilizando, e o que fai ao instalar esta extensión é que nós lle podamos falar a ChatGPT. Vale, e isto que permite que unha persona que teña pois unha discapacidade visual, por exemplo, poda falar con el e el resposta tamén con audio, vale? Está tamén en fase inicieira. Nós o que temos que ir vendo aquí é, bueno, que estas ferramentas é o camiño por onde vai todo, vale? É o camiño que en algúns casos está máis desbrozado que noutros, ainda lle queda, pero aí temos a extensión. Entón, se arrancamos, Fina, podes facer unha pregunta e probamos. Que lle preguntamos? Acerta primeiro para que nos pille o micro. Ali permitimos. Pois... Proponme unha actividade para un alumno de TEA. Vale, entón o que vai a facer é reconocer a nosa voz e despois o que vai a facer é responder. No caso de que a resposta fora corta, non estaría mal escuitada, poderías escuitar, ten o micro, non sei se nos escuita, bueno, non pasa nada. En teoría, o que tería que facer a extensión é ler a resposta, vale? Con isto, o que conseguimos é que, pois eso, que ChatGPT tamén este accesible para as persoas que non poidan... Bueno, perdón, agora estaría lendo, quero dicir, pasa que non debe de funcionar o sistema de... O problema foi que cambiamos, creo que cambiamos o ordenador, entonces pero bueno, non pasa nada. Pero escoitaríamos como nos vai lendo todo o que nos agora mismo estamos, perdón, nos iría lendo, nos escoitaríamos. Preguntar a alumnos sobre cada elemento del libro. Vale. Contando la expresión verbal. Vale. Por ejemplo. Bien, quedounos o detalle de dicirlle que respondera en galego, porque ten que facer, vale? Bueno, e isto con respecto ao primeiro dos asistentes conversacionais. Ahora Fina vai vos a falar dos outros dous, que son... Espera, o de Dislexia Friendly. Si, temos tamén, perdonade, outra extensión máis, que é Dislexia Friendly, que neste caso o que nos vai a facer é o seguinte, non ten nada que ver con ChatGPT, vale? Hai unha serie de extensións de Chrome, nos escollemos esta, que o que nos vai a permitir é adaptar as páginas web a unha persona, a un alumno, alumna que teña dislexia. Que pasa? Eu, evidentemente, non sei, porque eu recoñezo que non tuve unha persona con dislexia para probarla adiante. Vamos a ver agora, non sei se ides a reconocer este tipo de formato de visualización en canto instale Fina a extensión, e vexades como se entra en nos diario, por exemplo, e vamos ver como se vería o aspecto non das imaxes, porque as imaxes non é capaz de cambialas, o que si cambia é baixa onde haxe máis texto. Non sei se vos fijades que a letra xa se ve un pouco distinta. Veda, non é unha letra normal do navegador, sino que adapta un pouco o navegador a todo o que ven sendo facilitar a lectura, neste caso as persoas con dislexia. Chámase Dislexia Friendly. De todas maneiras, vexo que estades anotade, pero despois o que necesite a presentación lle damos completa sin problema ningún para que a teñades e poidades coller toda a documentación que necesitedes. Bueno, a continuación vamos a ver os outros dous asistentes conversacionais. Vai non facer Fina. Un deles é o competidor de OpenAI, de ChatGPT, que se chama Bard, que é Google Bard, vale? É peor.
que ChatGPT. O que pasa é que despois vai a vir Bing, que ahora mesmo é o mellor. E, sin embargo, é do que non está falando tanto a xente, fala máis de ChatGPT. E por qué? Pois porque Microsoft, que comprou os dereitos de uso de ChatGPT 4.0 e todas as respostas actualizadas xa as podes recibir con Bing, porque Bing o que se basa en ChatGPT, pero en vez de usar a versión 3.5 é a 4, que é a que vamos a ver aquí. O funcionamento é máis ou menos igual que o de ChatGPT. No caso de Bard está moito menos desarrollado, temos incluso problemas que aínda non é capaz de reconocer ben o galego, e sin embargo Bing faino perfectamente xa e incluso responde con moitísimo máis criterio. Veredes que Bing vai a responder en modo informal, modo preciso, hai distintos modos para facer. Bueno, non sei se estás xa... Sí. Bueno, xa lle poñemos rapidito porque senón... Vale, neste caso... Queres explicarte? No, comenta. Neste caso temos Bard. Para usar Bard, Google Bard, o único que necesitades é ter unha conta de Gmail, que a maioría da xente supoño que a terá, e entrar en Google Bard, que acaba en D, vale? Entón é un asistente conversacional, igual que ChatGPT. A mesma pregunta que fixemos a ChatGPT facemos xa, que a diferencia que se eu lle pido, e agora fará o fino para que vexades, non? Como está aínda en fase de desarrollo, que nos conteste en galego, ou se salta pola tangente e empezanos a contestar en portugués, que a veces aínda non estaría mal, pero normalmente di que aínda non está preparado para contestar en galego, que é unha dos principales hándicaps que temos agora con el. A nivel de contestar de forma precisa, baixo o meu punto de vista, faino moitísimo peor que o faría ChatGPT. Que pasa? Que é certo que trae certas funcións, como por exemplo esta que está aquí abaixo, que o que vos permite é coller unha imagen, e esa imagen el reconoce e empeza a darvos información. Por exemplo, poñemos un caso moi concreto, vou coller un cuadro de un museo, yo subo e empeza a disparar información sobre o cuadro, do autor, algo que incluso é interesante xa non polo tema da diversidade, senón para que traballedes en clase tamén, aquela xente que traballa un pouco no mundo das TICs, vinculalo a outras áreas, non? A tema tamén arte. Eu sempre digo que a tecnoloxía non está reñida con nada, é unha ferramenta, non podemos abusar dela, nós sabémoslo ben, que estamos todos os días con ela, pero si se pode utilizar para moitísimas cousas e facilita moitísimas cousas. Non todo o mundo ten a posibilidade de irse ao Museo de Arte Moderno de Nova York. Bueno, pois hai formas de velo tamén desde aquí. Bueno, pois isto era Bard, vale? Vamos un pouco rápido porque hai un montón de ferramentas, vale? De todas maneiras, se despois queredes algo en concreto, non lo comentades. Ahora ven Microsoft Bing. Bueno, Bing ídelo a ver en todos os lados, fundamentalmente porque Microsoft, desde que eu teño uso de razón, é dono da tecnología que nos rodea, sacando algunha persona que ande con Apple e media que ande con Linux, que ese medio son eu, vale? Normalmente a xente tira por Windows, entonces dentro de nada e de saber que ChatGPT 4.0 se vai a integrar cunha ferramenta que seguramente xa empezades a ver polo escritorio, que se chama Copilot, vale? E vai vos a sonar. É tan boa que incluso veredes que se vai a integrar en Office, vale? De tal maneira que vai a facer cousas tan increíbles como cando fagáis unha folla de Excel e decides, necesito que me fagas unha columna con 1000 cidades, bueno, 100 cidades do mundo, e as pon, e me poñas a población ao lado, e despois xa vos directamente traballades con esa fonte de datos para o que necesitedes. Non sei se me explico un pouco por onde vamos tirar. A inteligencia artificial, en resumo, o que ten que facer é que nos centremos no importante, que non nos pasemos media hora cubrindo, a ver, as 100 cidades do mundo. Eso xa o pode facer, vale. Ok, que me perdo. Bing. Se entrades en Bing e despois metedes a pestaña chat, aí xa podedes actuar como se estuvarades con ChatGPT, pero ahora ca versión 4.
Si sube un pouquinho fina, veredes aquí arriba que hai 3 modos de contestar: modo creativo, modo equilibrado e modo máis preciso. Si queredes que vos conteste algo relacionado ca vosa profesión, por exemplo, estábamos falando de pedagogía terapéutica, o ideal é que vayades ao modo preciso. Neste caso, puxemos equilibrado, pero que vayades ao modo máis preciso, para que conteste concretamente sobre información solamente deso. Puxaste. Si fixenlle a pregunta. Vale. Entonces, tamén contesta. E, se vos fixades, xa contesta en galego. E moitas veces vai a facer simplemente porque ten a vosa ubicación, sabe onde estades e directamente empeza a contestar. Vale? En Microsoft correxiu moitísimos errores relacionados co idioma. Ao principio eran reacios a que Windows estuvera en galego, a 1000 cousas. Hoxe en día saben que ao final é unha batalla perdida para eles, que o que teñen que facer é localizar os produtos para que a xente os queira máis. E agora xa non o presentan desta maneira. De feito, é impecable nese aspecto, vale? Seguramente ten algunha falta de ortografía, seguramente algunha imprecisión, pero si funciona moi ben en galego. Ben, entonces, eu, baixo o meu punto de vista, despois xa deixo a Fina, dos 3 asistentes conversacionais, para min, o que máis ahora mesmo aproveito se pode sacar é Vimeo, vale? Porque ao final estás usando ChatGPT tamén, pero a versión máis actualizada. Vale, eu non sei se antes de avanzar tendes algunha dúda sobre os asistentes conversacionais. Insisto, estes son globales. O último farémolo a carta, para nós, para o que necesitemos, con 4 pasos, moi fácil, non ten complicación ninguna. Vale? E diremoslle, para que vexades máis claro que é un asistente conversacional, diremoslle: vou a crear un chatbot única exclusivamente para preparar as oposicións de pedagogía terapéutica e vou a cargar estes protocolos, porque necesito para os casos prácticos que me van a meter no exame. Eu podo practicar, de eso se trata, vale? Pero eso veremoslo despois. Veña, Fino, vamos. Vale, gracias. Agora tocame a min. Bien, ao principio de todo comenteivos un concepto que era o tema do aprendizaxe automático, da aprendizaxe automática, que tamén se coñece como machine learning. Non sei se o vistes por aí ese termo. Eu vos comentei que un sistema que lle queremos meter inteligencia artificial, o que temos que facer é ensinalo, proporcionarlle esos datos. Eu puxemos o exemplo da carne, de distinguir o peixe e distinguir o queixo. Entón, temos unha aplicación que é Teachable Machine, non sei se alguén xa traballou con ela, que me permite, ten 3 grandes apartados, que sería, por un lado, facer un proxecto en base a imaxes, é dicir, eu ensinaríalle ao sistema unha serie de imaxes que serían os datos que el ten que aprender, vale? Que é o exemplo que imos facer nós. Por exemplo, eu quero que o ordenador, neste caso, me distinga entre que produto que eu lle vou ensinar é unha carne, que produto é un peixe e que é que era carne, peixe e queixo, vale? Que en di eso, pois di enseñarlles aos rapaces o mellor que ten algún tipo de problema, indicarlle, por exemplo, que reconozca os colores, vale? Ou que recoñeza formas. Este sería se vamos pola parte de proxecto de imaxe. Logo temos proxecto de audio, alumnado que teña algún tipo de diversidade, por exemplo, a nivel visual. El ten ben o que sería o oído. Entón, el podería, en base a certos sonidos, certos sons que eu lle proporciono, traballar, vale? Entón, neste caso, eu diríalle cales son os sons que ten que recoñecer. E, por último, en base a posturas. Nós imos empezar a traballar, non sei se hai aquí o mellor xente que tamén colabora, nun proxecto que se chama Talentos Inclusivos, que se leva a cabo nos institutos con axuda do que é o CITEC, a Universidade da Coruña, e a finalidade é que ti traballas co teu alumnado nunha aula e teñen que, digamos, idear, crear algún tipo de dispositivo que lle axude a persoas que teñen
minusvalía... Neste caso que estamos falando neste caso o que estamos falando de personas que teñen era parálisis cerebral, cos de Aspace. Estamos traballando con Aspace, que é a asociación na Coruña que traballa para este colectivo. Entonces, bueno, claro, por exemplo, vos sabedelo mellor que nós, son rapaces, é un tipo de rapaces que teñen moitas dificultades de movimiento, que teñen moitas dificultades de expresión, vale? Entón, ao mellor, eu podo crear unha pequeniña aplicación no que este xesto, un xesto determinado, ao rapaz lle diga que quere ir ao baño, ou se fai un xesto de outra maneira, lle estaría indicando ao coidador pois que ten fame, vale? Entón, serían os tres tipos de proxectos diferentes que nós podemos crear. Entón, se vos parece, imos facer o de imaxe, que é o que traemos preparado para que vexades un pouquiño a idea, e os outros dous serían exactamente iguales. Vale, mentras Fina prepara o modelo, o que quero que vos plantedes agora, este é un caso moi sencillo, vale? Un caso tan sencillo como poderíamos escoller residuos, por exemplo, e clasificalos nos contenedores. Contenedor amarillo, contenedor verde e azul. Vaino a facer con outras cousas. Pero pensade moitísimo no que facedes todos os días cando colledes o teléfono móvil, viaxades, dades permisos de ubicación, como vos comentaba antes aquí, ou cando imos a unha multinacional a comprar e collemos a tarjetiña porque nos dan un descuento por usada. Realmente o que hai detrás é machine learning. Por qué? Porque o que están facendo é recompilando datos para tomar decisións despois para vos ou para outras empresas que teñen que ofrecervos publicidade, non? Entón, bueno, é un caso, o noso neste caso está orientado un pouco máis á aula que incluso usedes despois para temas relacionados coa diversidade, pero o machine learning enténdese moi ben con este exemplo. Vale, entón, dinlle a seguinte na pantalliña, Nos queremos que o modelo que imos a implementar lle permita ao rapaz distinguir entre tres tipos de comidas: se é carne, se é peixe ou se é queixo, vale? Eu simplemente me coloco e escribo o que sería o nome do identificador, vale? Despois, vamos ao peixe. Eu teño que subirlle os datos que a máquina, o sistema, ten que saber que é un peixe. Entón, podedelo facer de dúas maneiras. Cunha webcam, o noso portátil ten webcam, eu tería aquí distintos tipos de peixes e iríallos ensinando, vale? Neste caso non é viable traer aquí tanto peixe, pero bueno, en tema de ao mellor simplemente facer unha proba pequeniña en clase para enseñarlle aos rapaces pois que é unha figura cuadrada, que é un círculo, vale, entón leválos. Nós temos distintas imaxes guardadas, entón eu iría a subir, selecciono-as e teño os meus peixes aquí. Entón, pillo os tipos de peixes, aí está. E por último, quero que o sistema me vai a identificar que son queixos. O mismo, poderíamoslo facer a través dunha webcam ou a través de imaxes que temos xa preparadas de antemán. Como supoño que vos dades conta, a dificultade, que tampouco non é unha gran dificultade, o traballo sería en preparar cales son os elementos cos que van a traballar, vale? Mirade, un exemplo, vamos a decir que esta botelliña de auga é carne. Vamos a botar imaginación, saldría no seu bisté, pero colla aí, Óscar, así, pásamela, mantén pulsado, doulle, enséñalle aí o... Espera. Move en distintas posicións. Vale, xa está, gracias. Se vos fixades, cando eu pulsei aquí, ele iba capturando o que sería o quilo de carne, vale? O ideal é pasarlo en distintas posicións para que logo se ven o bisté así, que recoñeza o bisté. Se o bisté lle ensinamos así, me explico? Canta máis mostra teña, máis fácil logo é de que o resultado que el me diga que é sexa correcto, vale? Bien, deixámoslo, botamos imaginación, que era para que logo vexades. Unha vez que teño introducidos todos os datos cos que vai a traballar, preparo o modelo, tarda un ratito
Claro, isto que está facendo ahora é está creando, aprendendo, digamos, das fotos que lle pasamos. Despois, as decisións que ele tome, as contestacións van a basar sobre eses datos, non? Por eso vos comentaba que somos unha arma, entre comillas, de destrucción masiva da tarjetita ou da tarxeta esta, non? De cando vamos a comprar, porque estamos dándolle datos de todo, non? Claro, unha vez que temos os datos, agora tomamos as decisións. Claro, diríamos ao neno, que é isto? Non? Entonces, podemos facer que o recoñeza ben a través da webcam, ou se temos, nós trouxemos un disté aquí, hermosísimo, veis? Entón, vamos a ver se nos lo recoñece. Entón, vamos a supoñer, a través da webcam, dale aí a ver se nos reconoce el sistema, enséñaselo. Carne, fixades vos que abaixo me di que é carne. Vedes abaixo os 3 panéis indicadores. Vale, agora vamos a cambiarlle. Traíamos tamén nuestras sardinas. As sardiñas, vamos a poñerle as sardiñas, a ver se reconoce que é peixe. No, espera. Aí, peixe, vale? Non sei se o queixo, porque ao ser blanco... Sí, pero sabe ben o que é. É queixo. Anda dudoso, pero... Vale, e agora se le ensinas un momento. E agora vamos ca carne. Aí está, vale? Por qué? Pois porque se dixo que era carne, vale? O sea, realmente tamén tenes que sacar de conclusión que sí, moita inteligencia artificial, pero ao final os datos son os que son, vale? Os datos son os que son. Entonces, é certo que hai sesgo, que eles traballan con ese porcentaxe de sesgo para sacalo, pero os datos son importantes. Vale. Isto está feito na aplicación de Machine Learning. Isto agora, claro, ao rapaz non lle daríamos este modelo, porque senón el pode modificalo. Todos temos acceso a, supoño que temos acceso á aula virtual no noso centro. Entón, eu podo exportar o modelo, doulle a subir, tarda un ratiño, créame un enlace, vedes aquí. E eu agora, bueno, coméntovolo, iríamos á aula virtual e podo publicar, sabedes o que quero dicir, podría ir á miña aula virtual, vamos a do noso IES, e podo publicarlle ese recurso a ver se temos Podería publicarse como unha URL, sin máis, vale? Que quedaría aí pois, para acceder cando fixera falta desde Moodle. A ver se nos va... Sí, xa te selección habilitada. Unha calquera, sí. aquí. Sí. Lle daría a engadir a nosa URL, por exemplo, distinguir carne, peixe e queixo. Pegamos a nosa URL, é un recurso exactamente igual que calquera outra cousiña que facedes habitualmente na aula virtual, solo que o modelo diseñástelo vos previamente. Entón, eu agora me vou aquí, creo que o puxen aquí. Aquí o teño, vedes? Entón, o rapaz ten que facer esa actividade. Pincha, o abre, Aí está. E aquí está. Vale, entón agora xa non verían nada do modelo, simplemente verían a cámara e verían a... Claro, teñen que ter un equipo con webcam, vale? Entón logo lle ensinarían aquí o bisté ou lle ensinarían o queixo ou o peixo de antes, vale? Isto sería para, digamos, ver o que é o concepto de aprendizaxe automática, o que decía Óscar, moita inteligencia artificial, pero ti tes que ensinar o modelo e logo vai traballar en función dos datos de entrada que ti lle proporcionaches, vale? Non sei que toca, agora que toca.
Bueno, ahora vamos a ver unha das múltiples ferramentas que existen, incluso utilizando móviles, e a queredes descargar, chamase Envision, vale? Vamos a ver ahora Calpoño. Envision, pero tens que poñerme a presentación. Entonces, Envision é unha app de móvil que o que nos permite é recoñecer texto en tempo real. Que significa iso? Que nós, ca cámara do móvil, o que vamos a facer é apuntar hacia un sitio e directamente o que vai a facer é ler, vale? Claro, nós, por exemplo, en Talentos Inclusivos damos conta de algo que é importantísimo, que é que unha cousa é a teoría e despois é a práctica, porque claro, nós temos que preparar para Talentos Inclusivos un dispositivo no que o alumno que vai a facer é usar pulsadores para lanzar mensaxes, pero claro, hai unha serie de condicionantes despois, non? Pero bueno, é certo que Envision, que é unha aplicación, vou a coller o móvil para facelo, vale? O que nos permite é ler. Traíamos preparado a lectura dun cartón de leite, pero non quedounos fora. Vamos a intentar ler, por exemplo, este tipo. Non o ven, verdad? Non, pero non pasa nada. Vale, o que fago, fijadevos, vale, instalando Envision e abrir unha aplicación que o que colle é a captura a miña página web. Entón eu coloco arriba do texto, agora non me deixes, temos en voz. María Solá, o meu pesadelo favorito. Non sei se se escuta. Saria S0LAR. Vale, ahora porque teño que apuntar ben, vale? Se apunto ben. O meu pesadelo favorito. Vale, claro, vedes que ainda lee, non sei se escuitache, non sei se escuitou un poquinho. Lee como lee, pero volvo a insistir, estamos aquí, pero isto non para, e de feito están salindo, evolucionando, actualizacións continuas, e xa lee en galego, vale? Por exemplo, se é un texto en galego, se traduciría ao castelán? Sí, ten a posibilidade, vale? De feito, sí, nos vamos a ofrecerche outras posibilidades ahora con outras ferramentas que incluso permite dictados e traducción automática, todo eso vámoslo a ir vendo agora, vale? Eu agora o que quero que vexades é cal é o problema. É certo que hai un problema que teríamos que adaptar, vale? Porque isto é moi útil para unha persona con discapacidade visual, pero o problema é, moitas veces, claro, el vai a ter o móvil, non? Pero, a ver se me entendedes, isto ten que estar xusto apuntando ao sitio e non moverse para que lea ben, non? Son dificultades que habería que ir resolvendo, pero a tecnoloxía está aí para resolver moitas cousas, vale? Porque antes non había, pero que agora resulta que eu cerro os ollos e están lendo, entón eu sei o que teño diante, vale? Incluso en un centro totalmente inclusivo onde haxa sinais, pois el, cando se mova, tamén chegará, se cadra a unha porta e saberá que está en esta aula. Non sei se me explico un pouco. A tendencia é a ter estas ferramentas para mellorarlle problemas que, aínda que non sean perfectas, pois van rompendo barreiras pouco a pouco, non? Bueno, a seguinte sí, Google Docs. Estades, supoño que todas e todos acostumbrados a usar Google Docs de Google, pero seguro que non dachedes con unha funcionalidade que é, eu creo que moi importante, moi interesante, sobre todo cando temos alumnado con diversidade na aula. A ver se vos, despois xa vos comento a fines, sacades algunha conclusión positiva dela. Google Docs tamén accedes ca vosa conta de Gmail, é gratuita, vale? Simplemente accedendo aos documentos de Google na nube, podes poñelo en galego, reconoce a voz en galego tamén, e agora vos conta Fina un pouquinho. Vale. Sabedes que Google ofrécenos unha serie de ferramentas, por exemplo, para o traballo colaborativo, vale? Unha delas é o Google Drive, que seguramente todos usamos para subir cousiñas. Outra é Google Docs, que nos permite transcribir documentos na nube, non temos que ter nada instalado. Entón, en Google Docs temos na opción de ferramentas escribir por voz. El me permite, eu podo falar, temos un alumno, por exemplo, os que comentamos nos
de espacio, que non poden mover as mans, entón eles non poden escribir. Entón, si podría falar, por exemplo, ese alumno podría dictar, podría tomar nota de cousiñas, podría levar unha axenda. Como? Vamos a poñelo aquí en galego, aproveitando que fala, pois F galego. Vale. Eu indiqueille en ferramentas escribir por voz e se vos fixades aparece, temos aquí este novo icono. Pois, bo día. Mañán teño que ir facer 2 recados. Dille algo, Óscar. Aí. Non está mal. Está ben, máis ou menos. O tema é que a ventaxa que ten, que incluso falabades antes da traducción automática, vale? Por exemplo, eu teño unha alumna que é ucraniana. Sí. Entón, claro, cando eu falo, aunque está indo a clases de español, claro, dicía, por exemplo, ela que estuve instalado isto, e lle fora traducindo o seu idioma. Claro, ti, por exemplo, imagínate que estiveches traballando por voz, como agora, non? E el me grabou isto. Dentro de, habíamos dito, en ferramentas, ten a opción de traducir documento a... Ucraniano. Tendré, mira que ben, ucraniano. Traducir. Tarda un ratito. Vale, entonces non nos vai a... Supoñemos que está ben, Claro. Vale. A ver, é que millorou moitísimo o tema dos idiomas. Eu acordome ao principio o traductor de Google era espantoso, pero agora vai non facer... Sí. Outra opción para traducir, isto o que ten é que están as dúas cousiñas enlazadas, quer dicir, eu falo, toma nota e logo podo traducilo. É que ela ten un traductor. Claro. Bueno, ten un traductor móvil, pasa que a veces tampouco funciona tamén a veces moi ben. Claro. Porque tamén eu penso que eles tamén, debe ser que tamén, que depende que zona sea, teñen o mellor como un dialecto sí, porque eu noto diferencia, é dicir, tuve dúas, que a segunda, entonces depende tamén da zona, a veces... Claro, pero bueno, de todas maneiras, que eu penso que por moi pouquiño que fagan, algo sempre... Que é o ideal, ao mellor aquí tamén, frases moi concretas, pequeniñas, para intentar co erro ou o sesgo sexa o menor posible. De todas maneiras, para traducir, non sei se o manexades, Google Translator, pero me vou aquí, a traductor, bueno, fago así como se... Aquí tedes a opción de subirlle unha imaxe e tradúcevos, ou subir un documento. Nós temos, por exemplo, apuntes en galego e temos que pasar para un rapaz marroquí e quero pasar para árabe, para inglés, para francés. Eu subiríalle o documento, creo que temos algunha cousiña por aquí. Que tiñamos? Vamos a pensar, un segundín. Claro, porque estades moi acostumbrados seguramente a traducir ao vuelo, pero é que eso pasa porque cando lle poñemos traductor de Google normalmente a primeira opción é o traductor ao vuelo, pero que despois a segunda resposta que dá normalmente Google é o traductor, digamos, con máis funcións. Se pinchades aí, accededes á traducción de documentos, que é algo impresionante, porque podes coller un documento que está en inglés e pasacho a galego. E é certo que pode haber erros, pero para nós despois traballar sobre el, adaptalo para o que nós queiramos, é algo que nos aforra moitísimo o traballo. A quen fala de inglés sempre estou falando de inglés como se fora a panacea. Falo de outro idioma, pode haber documentos impresionantes en francés ou en italiano, entonces non todo o mundo ten esa sorte, non? Entonces, pois temos isto aquí, que son ferramentas que xa que Google nos explota diariamente, colléndonos todo o que facemos diariamente, pois polo menos podemos sacar un exemplo. Por exemplo, en imágenes, se fan unha foto, imaginemos, que teña texto e ela tradúcelle, sí. Mira, de feito podémoslo probar se queredes. Sí, nos traíamos o conto de La Bella e la Bestia, a historia. 5 minutos nos quedan. No, quedan 5 minutos para poder ter un poquinho de color que se queredes. Quedamos... Vale, o que pasa que queríamos... Vale. Traíamos La Bella e la Bestia, quero pasar a ucraniano. Doulle a traducir,
tardará un ratito. Pasamos Google. Claro, de todas maneiras, ainda que non nos dé tempo a acabar todo, como sei que plantea bastante interés a materia, unha, podemos volver cando queirades, e segundo, que o que necesite deixamos os nosos mails, teléfono, que queirades, vale? Para poder darvos por todo o proveito posible, que para eso era isto. Vale. Este é Google Translator, o traductor de Google de... E isto si é, eso tamén é inteligencia artificial, o que hai atrás. Todo o que é relacionado con idiomas é inteligencia artificial. Vale, un destos de falar. Sí, metémonos, entón, vamos xa ao máis productivo. O de speech tester. Sí. Vamos ir saltándonos alguna para non... Sí. Bueno, a próxima que vamos ver é Speech Tester, que é unha aplicación que o que nos permite é tamén falar e ir utilizando a nosa voz para que nos genere texto, non? Faino moi ben, e incluso permite descargar despois o documento que generemos. Por lo tanto, se eu estou grabando unha clase, esa clase o que podo facer é despois descargala e tela para traballar con ela o que necesitemos. De feito, xa me está escuitando, non? Sí, bueno, xa vedes que... Anda por aí. Espera, traíamos un audio. Sí. Sí, o de speech tester. Temos o de Cristina. Sí, Cristina. O bonito é que... Espera. Se oi moi baixinho. Bueno, vamos a ver, speech tester. Escoitamos onde teño a Cristina. Se lle podemos dar voz así, bueno, non sei se está o controlador arriba, para poder... O que temos aí é un poema de Pondal, vale? Ese poema de Pondal o que queríamos é transcribilo, co cal unha persona que teñamos en clase con un problema de audición, pois podes tamén estar ao mesmo tempo disfrutando non só da nosa transcripción docente, sino de calquer canción, de calquer poema que poñamos, vale? Incluso podería escuitar a radio leída, a ver se nos entendemos, non? É un pouquiño pois a ventaxa que ten, porque funciona a transcripción moito máis rápido que... Funciona a transcripción moito máis rápido que a de Google Docs, por exemplo. Vale, vamos a ver se son capaz a poñer... Pero non te lís, non pasa nada, que deixamos. Bueno, tendes que... Colle o mal porque estaba aí. Colle a min, non colle o poema porque estaba aí. Se tuéramos aquí cerca o altofalante, se o pillaría perfectamente e escuitaríades o panel. Funciona moi ben e a ventaxa, repito, que poderemos descargar eso. Tendes que desculpar unha cousa, vale? E eu era algo que xa sabía que iba a pasar, pero asumible. Eu que me dedico ao tema da radio, hai moitas veces que pois as cousas vanse en directo e ás veces van grabadas. Cando se fan grabadas funciona moi ben. Claro, nós estamos ahora mira como se escuita. E o problema que temos é que como estamos cas aplicacións en directo, bueno, a veces pois pásanos un pouquinho. Un pequeniño detalle para que vos quededes con esta. Nos probámoslo, claro, en casa co portátil, entón eu reproducía xa directamente, vale, co cual non soía este eco. Entón o funcionamento sería o seguinte: eu teño, por exemplo, un neno ou teño o móvil que alguén, o que vos decía antes, mandanme un audio de WhatsApp e eu non podo ler, entón eu quero escoitar, ou estánme chamando por teléfono, entón eu pondría o teléfono, o portátil recolle ese audio, bueno, daría desde aquí abaixo para que escoite e iríavolo transcribindo aquí, vale? Como característica, eu logo este audio, imaginade que eu lle estaba dando instruccións ao rapaz para que fora facendo cousiñas. Despois, isto se pode descargar, con lo cual logo é un documento que se pode subir á aula virtual para traballar ou enviar, vale, facer uso del. Ou podedes imprimir, vale, tamén nos quedaría ese texto,
pois foron unha serie de tarefas que ten que facer. Eu podría imprimir. E logo, con moita paciencia, tedes aquí á dereita o que serían os signos de puntuación. Quero dicir, eu lle podo ir dicindo, fai tal cousa, as tarefas para hoxe son 2 puntos, ele escríbeme 2 puntos. Tes que recoller a túa habitación, coma, tes que facer os deberes, coma, e ele iría puntualizando tal cual, vale? E fai, non é a cousiña que probamos e fainos sin ningún problema. Hai outras dúas aplicacións que tamén íbamos a comentar, pero xa pasamos un pouquiño delas. Esta a diferencia é que podedes logo quedarvos con esa transcripción que facedes, vale? E ten xa vistes aquí a opción de seleccionar diferentes idiomas cos que podo traballar, vale? Vamos ir directamente a ver as dúas máis potentes antes de rematar, vale? A da traducción de Baia, que ahora ides a reconocer, o que pasa que o vídeo debe estar aquí, a ver se sona. Onde tiñamos? Espera, como se chama? Heijen. Eso está aquí, non? En inmersión lingüística. Vale, entonces Baia vai a falar en galego primeiro, ides a escutar un pouco do vídeo, e despois ides a escutar a Baia en inglés. E ela non falou en inglés. O que fixemos foi, a ver se... Tens que coller dai. Sí, pero tens que pasarme o... Tesme que pasar o... O audio estaba aquí, me parece. Espera. Escuitade, xa? Vale, este pillo. Escuitade a voz, vale? Non sei se se percibe ben. Ahora vale. Ahora vamos a escuitar en inglés, vale? I would like to share with you a reflection regarding the game, emphasizing the significance of the game. I could talk for hours about this, but specifically I was reflecting, so... Bueno, escutáchela, podíamoslo poñer un pouquiño máis. É a voz dela. E o que pasa que é certo que hai, a veces o inglés igual, eu non estou... Hai algún profe de inglés aquí? Pero mellor temos algún vídeo. Parece que o fai ben, vale, parece que o fai ben, pero o mellor de todo é que podedes escoller outra linguaxe de saída, en Heijen, vale, a aplicación chamase Heijen, ahora vamos a poñela aí, vale, e o que fai é traducir un vídeo que vos lle deades a outro idioma de salida, italiano, francés, o que queirades, vale? O que queirades ofrece unha gran variedade. Entonces, isto pode ser moi útil de cara a preparar material para alumnado que teñamos que aínda non pode falar ben en galego, por exemplo, non? E podemos preparalo... Se queres facerlles o... Sí, preparalo de cara a que poda escutar a nosa voz no seu idioma. E por último... Espera, coméntalle se queres... Despois, vamos a broche. Por último, vamos a ensinar como sería a creación de un chatbot para nós, vale? Como vos dixen, cargándolle só a información que nos interesa. Por exemplo, vamos a probalo co protocolo fainos xa, que xa tiñamolo creado o chatbot, vale? Vamos a cargar o protocolo de TEA da Consellería co obxectivo fundamental de que vexades que lle poda facer preguntas sobre ese protocolo e el contestarame, vale? Entonces... Con que contestaba? Con Jafés. Entonces, crear este chatbot é fácil, simplemente teremos que entrar na aplicación Droxy, acabado en y.ai, vale? Droxy.ai, e registrarnos, temos que registrarnos sempre con a nosa conta de correo electrónico, e a partir de aí crearíamos o asistente personalizado. A diferencia é que podemos restringir as contestacións do chatbot a única e exclusivamente os documentos
de que nos lle subamos, a pesar de que tamén pode usar obviamente ChatGPT, non? Que é o motor co que se move. Entonces, unha vez que nos registramos, temos aí, si accedemos con Google directamente, sí, pero creo que xa che vai acceder. Aí está. Vale, vamos a crear o chatbot de cero para que o vexades. Vale, ali en ADD, na parte superior dereita, creamos o chatbot. Vale, si, é tamén interesante que vexades, ainda que non o aplicamos porque vamos así un pouco rápido, que no navegador tendes a opción de poñer en galego sempre o que sale na pantalla, vai no acollendo cada vez que vos cargue a páxina, por lo tanto, se hai alguén que teña algún problema tamén co idioma, vai vos a poñer en vez de ADD engadir, vale? Entonces, unha vez que creamos o chatbot, o que facemos é decirlle, aquí temos, asignamoslle un nombre arriba, porque antes de nada o chatbot sería, eu vou a crear un sistema ao que logo lle podo facer preguntas exclusivamente do tema que a mí me interese. Digamos que sería como un chat GPT que me vai a falar única e exclusivamente do tema que a mí me interese. E eu teñolle que proporcionar esa información. Volvemos ao de antes. Entón, por exemplo, nós queremos... Sí, a información que lle podes dar... Claro, de onde podemos quitarnos esa información que logo el nos ten que proporcionar os resultados? Pois nos permite subir arquivos, nos permite subir un vídeo de YouTube ou nos permite subir enlaces de internet. Por exemplo, nos queremos, que llevas facer o do protocolo? Sí. Subimoslle un protocolo que teño. Eu, en vez de ter que cada vez que ven alguén e me fai unha pregunta que pillar as 300 páxinas do protocolo e andar buscando, eu teño o meu chatbot creado onde lle metín ese PDF, lle fago unha pregunta e ele vai buscar a ese PDF e ensíname a resposta. Vale? Que é interesante aquí proporcionarlle recursos que teñan canta máis información mellor. Me explico? Se eu lle dou un PDF de 2 páxinas, pouca información vai a ir aí, pero se eu lle proporciono o típico documento que ten tropecentas páxinas, unha páxina de internet da Xunta que me proporciona con información para protocolos para rapaces que teñen tal tipo. Quer dicir, canta máis información eu lle proporcione, logo máis cousas lle podo preguntar. Vale, fixadevos, puxenlle o protocolo TEA. Ahora, escollo a maneira de contestarme, vou dicir que sea pois un experto e voulle a decir tamén, neste caso, pois que me conteste de forma formal, perdón, vale? O modelo co que vai a reproducir as respostas é ChatGPT 3.5, sin embargo, eu voulle dicir que restrinxa as respostas aos documentos que eu lle subín. Vale, entonces, directamente, poñolle o nombre, pois, por exemplo, Prototea é benvido ao asistente sobre o protocolo TEA. Entonces, unha vez que teño, creo que máis ou menos... Bueno, todas esas cousiñas que el vai pasando por alto serían o colores, da letra, que sexa máis ou menos bonito. En principio, creo que xa que nos falta por poñer... si quero que sea público, que o vexa todo o mundo, e se algo non nos sabe contestar, que poña, pois... esa resposta non podo dar, por exemplo. Vale, entonces, creámoslo. E xa está o chatbot, entonces entro dentro e agora pois pode poñer aquí, por exemplo, como debo actuar coa familia dun alumnado TEA, do alumnado TEA, vale? Entonces empeza a coller o protocolo e a lanzarme información que ten sobre este tema, ou como debo plantexar unha proba escrita con este alumnado. Vale? E o que fai é darme as pautas que se recollen no protocolo. Isto está ben porque
vos vai axudar non só a quen está opositando, sino tamén, obviamente, a quen teña que lerse o protocolo de móviles destes días que está moi de moda, podedelo cargar, facerlle preguntas concretas e contestaría en base ao documento ou documentos que tendes aí. Vale, son ferramentas moi potentes que obviamente ainda teñen que desenvolverse máis. Vale, podemos usar 5 minutiños para ver un pequeno vídeo, se nos permitides. Vale, o vídeo que vos vai a poñer é o que fixe... Perdón? Queda guardado xa na nube, no momento? Sí, na túa conta de Droxy tes ali os chatbots e ti podes coller este chatbot e pasarlo a outra persona. Se poderíades exportalo e darlo a outra persona para que use. Se sodes un... Por exemplo, se volveras outro día e volveras a meter o mesmo documento, te daría a mesma información. Sí, pero a túa man está en darlle máis información para que aprenda, porque se non te interesa solo eso e queres añadirlle máis información, podelo facer. Pero se lle metes o mismo, te daría a mesma. Sí, pero xa o tes feito, quer dicir, non... Se ti lle preguntas o mismo, el vai a contestar igual, obviamente, vale? Quer dicir, non se borra. Porque hai algunhas aplicacións que sí que se... É dicir, a ver, eu teño algunhas que ti metes un documento, un texto, por exemplo, e cada vez que o metes vai te salindo... É algo aleatorio e sal. Non, ti aquí se supón. É como vos diríamos nós, como se ti tes a túa enciclopedia e ti te pasas media hora buscando. Ou, por exemplo, a xente que está en dirección, que lle veñen a preguntar tal cousa, eu lle metería todo ese documento aí e el que se encargue de logo buscar para ofrecer unha resposta. Pero quen fala desto fala de outros protocolos. Por exemplo, teño a obligación ou non de enseñarlle os exámenes aos pais que os veñen a pedir. Pois se tes esa dúda, preguntas e contestas. Se non, por lo demais, sempre temos profesorado de secundarias de Galicia. Vale, entón, agora, se nos permitides, creo que dura 5 minutos. É un vídeo que fixemos este ano, este ano non, o ano pasado, no verano. A finalidade era a seguinte, non sei se coñecedes o síndrome de Rett. Hai unha nena en Ponteceso que se chama Daniela, que ten síndrome de Rett. E o ano pasado, Óscar Manseu, enterámonos de que había un concurso que se presentaba un vídeo, unha peza multimedia que podía soltar a un premio de 500 euros. Entón, nós, como no verano tiñamos máis cousas que facer, pois collemos e decidimos facer unha pequena curtametraxe empregando ferramentas IA, xa veredes agora. Presentámolo e tuvemos a inmensa sorte de que gañamos os 500 euros para o estudio desta enfermidade. Entonces, a curta dura, creo que 20 algo de minutos. Fixemos unha pequeniña composición de nada de 5 minutos para que vexades sobre todo que son ferramentas IA que podemos aplicar. Neste caso, esta nena, vos sabedes máis que nós, esta nena non fala, ten moitas dificultades para moverse, quer dicir, non se pode expresar de ninguna maneira. Entón, nós conseguimos incluso que a nena fale. Entón, se o vedes agora... Daniela Romo Garrido, de Ponteceso, La Coruña, nació con síndrome de Rett, que afecta al neurodesarrollo y conduce a una discapacidad que influye en casi todos los aspectos de su vida. Tiene 9 años y no fue hasta hace 2 cuando al fin los especialistas dieron con el diagnóstico, pese a que empezó a sufrir las consecuencias en el sistema motor desde su primer cumpleaños. Hoy en día, Daniela no camina ni habla sin ayuda. También ha perdido movilidad en las manos. Lo que no le falta a Daniela son ganas de vivir y el apoyo de su gran familia. Un claro ejemplo sobre cómo las tecnologías pueden ayudar a las personas con síndrome de Rett a comunicarse es el dispositivo de control ocular iTagged, que permite a las personas aprender a mover el ratón con los ojos y llegar a comunicarse. En mi caso particular, fue vital para poder relacionarme con los demás. Hablamos con Noelia sobre los dispositivos que ayudan a Daniela en su día a día. Con el comunicador visual, que es un método de
comunidade educativa. Primeiro, para mí moi importante, creo que todas as persoas educadoras intentamos subir en práctica, é que cando chegamos a un grupo de persoas non dá nada por suposto. Entendemos que hai diferentes formas de xogar, diferentes formas de desplazarse, diferentes formas de alimentarse, e que esas formas que temos de relacionarnos as persoas hai que intentar conxugarlas para que na escola podamos ter un espacio de convivencia respetuoso con todas e todos. E outro aspecto tamén moi importante sería que as características deste alumnado debemos presentadas en la realidade. Moitas veces presentamos as profesores do alumnado ou incluso a persoas que están no seu grupo desde o ámbito máis emocional e moral. E tamén é importante se partimos da realidade, creo que chegamos a entender mellor que a nena non é a escola para parecerse a ninguén, o que é características da nena que non queremos ou podemos cambiar, senón que a nena é así, e que se non fose así, pois non sería a nena. Entón, intentar relacionarnos con ela partindo de esas sí, de la terapia, sí, pero bueno, aquí vivimos en una zona bastante céntrica y vamos a Coruña, que son 45 minutos para hacer terapia, tampoco no es nada. O sea que si es recomendable vivir en rural, yo creo que sí. Sobre ese vídeo. Vamos a empezar polo final, xa acabamos. Ética. Vale, nós non podemos facer isto sin salvar un escollo moi claro, vale, que era coller a nai, e eu de feito surdiu a idea, e era algo en principio violento, non? Que era decirlle, podemos darlle voz a Daniela coa voz de outra persona. E sabes cal foi a contestación da nai? Genial, así xa podo facer as felicitacións de cumpleaños. Tomouno a ben, quer dizer, pero non todo o mundo o ten por que tomar, vale? Nós collémolo nese sentido, fomos pa diante, a causa era conseguir o premio para que nos lo deron no certame internacional en Barcelona para a causa do síndrome de Rett, e se conseguiu. Se vedes, aí hai varias cousas con inteligencia artificial. A ferramenta de ID que se utiliza para darlle voz a Daniela, MyHeritage para os personajes que se ven no medio do vídeo, e pois hai algo moi importante que é en YouTube, víchedes, porque nos obligaron, tamén as cousas hai que dicilas, tiñamos que subtitular a profe, a tutora de Daniela, tuvámoslo facer con subtítulos de YouTube, que son moi importantes tamén, e que van nos apuntes na presentación por se necesitades para poder traballar tamén con YouTube con subtítulos. Bueno, dito isto, o que vos queremos decir é, poñemos vos o noso email en pantalla, pois no blog de notas, se queredes recoller calquer tipo de, se queres que vos mandemos a presentación con todas as ferramentas, calquer tipo de dúbida, quedamos a vosa disposición, e se queres comentarnos ahora algo neste tempo, pouco tempo que temos, pois tamén, e perdonade un pouco o caos, porque é que traíamos un montón de cousiñas para darvos, pero, bueno, as cousas do directo, vale. Pero agradecidos, de que estedes aí. Espero que sacarades algunha cousiña que vos poida axudar na aula, na vida e no que sei.
O concepto de inteligencia artificial, quer dicir, podémoslo aplicar en moitos ámbitos. Moitas veces temos a ferramenta, só temos que alguén nos dé unha pequeniña idea para saber como temos que enfocarlo. Vale? Bueno, non sei se tendes algunha dúbida, pregunta, algo que queráis comentarnos. Yo muchas gracias por compartir todo isto con... Gracias a vos por... Nós o único que vos decimos é algo como reflexión. Somos informáticos, é certo, pero non tiñamos nin idea de nada hai un ano de ferramentas de inteligencia artificial. Ni idea, non quitádevos o medo de encima, utilizadeas, trasteade con elas, probádeas e utilizadeas, pois eso, no que mellor sabedes facer, que é precisamente ser docentes, vale? Eso non vos vai a roubar ninguna ferramenta de inteligencia artificial. Está me sendo fina que vos recorde que Canva, que é unha ferramenta que agora utiliza moitísima xente para edición de vídeo, incorpora ferramentas de inteligencia artificial moi útiles que deberíades probar a trastear, e sobre todo ter a conta de profesorado, que non la dan gratis e vale moi... Sabedes, non? Que con Canva temos a cuenta, entón é unha pena. Bueno, pois moitísimas gracias. A cabeceira. Vale, permítevos facer cousas como eliminar fondos, buscar imágenes que non nos puxamos hoxe aquí, a ferramenta de definir imágenes. Por exemplo, quero un elefante de color amarillo volando nunha noite estrelada, e vaivolo a facer, vale? Eso tamén non fai Canva. E, por exemplo, perdón, no vídeo que fixemos, a montaxe está feita con Canva. Toda a montaxe, vistes que, por exemplo, ao final de todo, xa a nena que se lleve unha man, que a nai, cando estaba xuxetando nunha das fotos que quitamos, sacamos o fondo, e que é unha praia da zona... É a praia de Valares, en Ponteceso. Quer dicir, toda a montaxe do vídeo non usamos ningún programa, é o que sería Canva. Entonces... Pois nada, moitas gracias, a SPG pola oportunidade, increíble, de verdad, poder vir aquí e contarvos isto. A Miguel Hernández, que ten un nome realmente fácil de memorizar, mestre en educación primaria, especialista en pedagogía terapéutica e musical, formado en DUA, neurodidáctica e metodoloxías activas. A súa trayectoria profesional é moi ampla, levou a acompañar a persoas en risco de exclusión no seu desenvolvemento vital e persoal. Foi cuidador, monitor e educador en centros específicos. Vou falar así porque non sei que lle pasa a este micro, tanto con cativas, adolescentes e adultas maiores, todas elas co denominador común de encontrarse en situación de discapacidade. Pasouse a educación ordinaria, convencido de que outra realidade é posible, de que todo comeza na escola, nos barrios e nas vilas, na comunidade que a rodea. E actualmente traballa no CEIP Chano Piñeiro de Gondomar como tutor de educación primaria. Anteriormente traballou como PT baixo o formato de parella pedagóxica, que a verdade eu non sei que significa, se me podes explicar, agradezo. No CEIP plurilingüe número 1 de Tui, centro recoñecido co primeiro premio en boas prácticas en educación inclusiva da Consellería no ano 2021. Ben, sen máis. Pois que ben, isto de que te presenten, así, pásame pouco. Ben, primeiramente dar as grazas, por suposto, Patricia, a Asociación Pedagóxica Galega por querer contar comigo este curso. É unha honra e un placer estar aquí con vos e acompañarmos a que hoxe vamos a falar principalmente de escola, vamos a falar de persoas e como as relacións sociais poden convertirse no eixo que vertebra as nosas prácticas. Bueno, sempre cando comezo, cando teño o placer e a honra de subirme a unha bancada como a esta, sempre dou un aviso. E digo que toda a información que vou a dicir aquí está cargada dun sesgo ideolóxico, dunha maneira de pensar, duns valores, e isto fago principalmente para que vexades todo o que vos vou a contar con un sentido e un espírito crítico. Teño na memoria a moitos expertos e expertas renombrados dicindo auténticas barbaridades subidos un estrado. Entón, o mínimo que podo facer como un exercicio de humildade e de respeto hacia vos é avisarvos. Sede críticos co que vades a escoitar hoxe. Críticas tamén. Bueno, como ben dixo Patricia, chamome Miguel, actualmente son mestre de educación primaria, son titor en primeiro
pero a miña carreira profesional levoume por moitos sitios. Tiven a sorte de coñecer a persoas maravillosas, a persoas das que aprendín case todo e que me acompañaron no meu desenvolvemento vital, no meu desenvolvemento profesional. Fun cuidador, educador, en terapeutas ocupacionais, teño a sorte de haber tocado e traballado con persoas, con cativas, con persoas adultas maiores, con adolescentes e agora traballo na escola ordinaria, na escola pública. Aínda que antes estiven tamén en servizos que prestaban atención específica ao colectivo de persoas con discapacidade. Entrei no corpo de mestres baixo esta nomenclatura, este especialista en pedagogía terapéutica. Aí tedes postos, non sei se aquí hai algún ou non, seguramente todos moi ben, fantástico, somos do clube. Sempre serei PT, aínda que agora son mestre de primaria, pero creo que é algo que os que temos este amor polas diferencias, este amor pola diversidade, polas cousas bizarras que teño dende cando era cativo, cando ninguén lía cómics de superhéroes, eu estaba ali nunha esquina lendo, era amante das películas de terror cando ainda non estaban ni sequera para a miña idade que tiña para velas. Entón, falando disto, poño entre interrogacións esta palabra de terapéutica, porque se vamos á definición que di a Real Academia, fala de palabras como rehabilitar ou enfermidade. Eu nunca tiven dentro da miña perspectiva profesional a idea de que estaba nin rehabilitando a ninguén, nin curando ou tratando ningunha patoloxía en concreto. O que eu sempre digo é que elimino barreiras, e que incluso, como me gusta dicir, as dinamito. Encántame utilizar isto de dinamitar, este termo case bélico, para falar disto, porque moitas delas fan falta absoluta dinamita para derribalas. Hai moitas barreiras, especialmente as actitudinais que temos as persoas, que é claramente case sempre o que xera o resto de barreiras, que fan falta auténticos esforzos para visibilizalas e derrubalas. Para falar un pouco disto, deste concepto de barreiras, que creo que é importante para a presentación e para o tema do que vou a tratar hoxe, creo que é interesante dar perspectiva. Nos gusta ou non, somos herdeiras de un modelo médico. O modelo médico é o que estivo vixente dende fai moito tempo, pero que aínda cargamos con el nas nosas mochilas. É o modelo da etiqueta, o modelo que pon o foco sobre o que a persoa non é capaz de facer. É o modelo que nos di que por unha determinada maneira, por unha construción social, todos e todas temos que estar dentro de unha norma. En cuestión de capacidade, esta é unha norma cognitiva, de percepción, pero podíamos extrapolar esta norma a moitas e moitas cousas, como a talla de roupa que temos que ter, como nos debemos de comportar se somos homes e mulleres, e parece que recibimos continuamente invasións de información que nos din que temos que achegarnos a unha norma estadística que, por un lado, na miña opinión, non existe. Ben, dinnos que hoxe estamos nun modelo social da diversidade funcional ou da discapacidade, pero o certo é que a mochila aínda sigue pesando moito nos centros educativos e sigue habendo moita etiqueta e moitas outras prácticas que poñen o foco precisamente nisto, en que hai un grupo de persoas que non están ben. O modelo social é o que nos fala de que a discapacidade nace da interacción das características dunha persoa con as características dun contexto. Ben, para simplificar, non hai nada mellor que esta infografía. Na parte de arriba temos unha persoa que ten unha serie de características concretas. Desplázase en cadeira de rodas. É un contexto, neste caso unhas escaleiras e unha porta que parece unha porta desas giratorias, quizás para entrar nun museo. Ben,
Na parte de abaixo, poñemos o foco non na persoa, non en que a persoa camine e poda salvar esas barreiras, neste caso físicas, senón que poñemos o foco no contexto. Poñemos o foco no que ocorre ao redor de esa persoa. Cambiamos ese contexto e o convertimos nun contexto accesible, ¿sí? O convertimos nunha rampa, espero que desas cun ángulo apropiado, non como outras que parecen que hai que utilizar unha corda para subilas, e a porta convírtese nunha porta automática que non fai falla poñerse a dar xiros como na primeira. Ben? Polo tanto, todos os modelos actuais de intervención, como é o deseño universal para a aprendizaxe, e moitas das nosas prácticas pretenden poñer o foco no que ocorre arredor, nos nosos diseños didácticos, nas nosas prácticas, e non tanto en amoldar a un modelo por un lado inexistente a unha serie de persoas. E para que? Para asegurar a súa presencia, participación e aprendizaxe. Este mantra, que ademais é o que titula en gran parte esta ponencia que eu fago hoxe, fálanos dun mantra que ven deste documento, precisamente, que é o Índice da Inclusión, o Index for Inclusion, de Ainscough e Booth, que nace no Reino Unido ao redor do século 2000 e que se torna como un documento esencial a hora da transformación das escolas e dos procesos educativos en máis inclusivos. É un mantra, é un documento que foi adoptado rapidamente pola UNESCO e que hoxe está na nosa LOMLOE. E ese, por un lado, non chega de ser un gran comezo, ¿sí? Este mantra, cando eu o descubrín alá por o 16 por unha persoa que sempre será mestra para min, foi algo que me rebotou no corazón, que me rebotou na cabeza, que foi como algo, este mantra de presenza, participación, aprendizaxe, foi como que conectou comigo con esa escola da que eu quería formar parte. Unha escola amable, unha escola acolledora coa diversidade. Entón este mantra sempre estivo comigo, sempre está comigo, no feito de que mo repito moitísimas veces cando teño unha acción na escola e digo, estou a asegurar a presenza se o meu alumnado non está na aula ordinaria? Ou favorece a participación equitativa do meu alumnado sen excepción esta actividade que estou facendo? Están participando realmente? Este alumnado está a aprender ou só está presente e participa? Vamos a aterrizar un pouquiño este mantra en prácticas concretas da escola. Comecemos pola presenza. Está claro que se un alumnado non está presente nos contextos ordinarios, cos seus coetáneos de idade, non podemos considerar un contexto sexa inclusivo. Non podemos considerar que o alumnado estea participando e aprendendo en comunidade. Ben, isto nace como unha resposta inicial, por suposto, á segregación. A segregación por rendemento, por capacidade, por saúde ou por calquera outra condición ou característica que teña a rapazada. Ben, aquí pasa unha cousa, é que Galicia, a nosa comunidade autónoma, é a que ten máis alumnado do todo o Estado escolarizado en centros ordinarios. O famoso, eu se lle chamo o famoso 94%. Por qué? Por que lle chamo famoso? Porque cada vez que teño a oportunidade ou que cuadro con calquer político educativo non deixan de encher a boca con este dato. Pero quizáis agora xa non é a pregunta, xa non é a cuestión. A cuestión é como está este alumnado? Está recibindo os apoios que precisa? Como está ese profesorado? Estamos recibindo os apoios que necesitamos para desenvolver as nosas prácticas? Son esas pantallas que nos puxeron nas aulas o que precisamos? Cantos destes alumnos chegan a eso? Cantos titulan? Os datos que temos, que son poucos,
e antigos, xa podríamos decir que antigos, dinos que o abandono escolar temperá está nun 17,3% no ano 2019, no ámbito de todo o alumnado, e nos estudiantes en situación de discapacidade está nun 43,2%. Entón a cuestión é, están, pero estar é suficiente para participar, para aprender e para progresar? Temos que intentar seguir camiñando de cara a que a escola dé a resposta a todas sen excepción. Aquí vos vou a contar unha serie de cambios relacionados agora coa presenza, de acordo? Coa presencia na escola, algo que eu denomino, que se podría denominar como cambios estruturais que se poden dar nunha escola en concreto. Eu non estou agora en Tui, foi unha etapa preciosa da que me considero e de que sempre me considerarei parte, semente e alguén que loitou polo que ali estamos a facer. Vamos a falar dunha serie de aspectos que para min considero que son claves. Ben, a parella pedagóxica non é máis que ter dous profesionais na aula en vez dun. Ben, eso podría ser o grande resumo. E vos diredes, como se fai isto? Con persoas, con mans, e non con moitos dos outros recursos dos que contamos. Falamos de baixar as ratios, ben, perfecto, pero ese é o que nos fai falla é que máis ollos se posen sobre os nenos, que máis profes colaboren en deseños flexibles e accesibles, que logremos unha colaboración que enriquezca a nós como profesionais e, sobre todo, a rapazada. Nace inspirado no modelo de Teresa Huguet de docencia compartida, e, por suposto, promove intervencións máis inclusivas. En este caso, por suposto, necesítanse tamén moita coordinación, reflexión compartida, tempos conxuntos que moitas veces nos fallan nos centros, tempos para diseñar, para coordinar, moita sinerxia, moita paciencia, moita humildade para poder traballar con outros. É un modelo no que se reparten roles. Neste caso, no caso que a min me tocou vivir, eu o facía como mestre en isto que chamamos pedagogía terapéutica, e o facía en coordinación con un titor ou titora, digamos, especialista en educación primaria. Tiven a sorte, ademais, de traballar con persoas maravillosas das que aprendín case todo o que sei de educación, e a oportunidade de tamén aportar eu a estas intervencións que facíamos conxuntas. Ben, e a cousa, esta de María, quizáis das parellas que tiven coa que máis conseguín ter esa sinerxia que se ten cando traballas en vínculo de maneira recíproca con outra persoa. Esta de María, coa que estive 2 anos, e o que vos veño a contar con esta infografía é que tamén a evidencia científica avala esta práctica, ben? O documento de aprendizaje visible de John Hattie é un metaanálise no que John Hattie fixo unha recopilación e un análise de moitos análisis que pretendían analizar aqueles efectos que teñen un impacto positivo ou negativo, ou neste caso que non teñen un impacto, digamos, grande ou moi incidente na educación. O que John Hattie descubriu, facendo este metaanálisis, é que o que ten máis incidencia dentro da calidade escolar é a colaboración eficaz docente. É que os profes colaboremos e traballemos xuntos. E despois nos encontramos con outras situacións como son as que vivimos nas aulas, como son que parece que o que provocou a COVID nas escolas, esa falta de presencia, non foi outra cousa que a digitalización da escola, cando seguramente, non o sei, as evidencias responden de que o que a rapazada necesita, o que os mestres necesitamos é colaboración, son apoios e son moitos ollos, moitas mans empurrando xuntas en proxectos educativos, alienados en función a obxectivos comuns.
Os ámbitos de aprendizaxe, os contextos de aprendizaxe, os obradoiros, son formas tamén estruturais de mudar a clase tradicional. Os ámbitos dos que agora vos vou a contar tratan de misturar alumnos por ciclos, neste caso, por exemplo, de primeiro e segundo de primaria, en grupos heteroxéneos máis pequenos. Por exemplo, tiñamos nós 3 grupos de 12 alumnos en primeiro e segundo de primaria. E deseñar conxuntamente tarefas accesibles, flexibles e abertas. Pero mellor que contalo eu, seguro que o entendedes mellor se vedes este vídeo. A primeira coisa que me sorprendeu foi que se traballa en ámbitos. Foi como por esa locura que, non? Entón me explicaron que os bloques que hemos participado en ámbitos que máis nos chamara a atención, porque era ámbito no que nos sentíamos máis cómodos e máis identificados, non? E que íbamos a, de alguna maneira, volvernos expertos. Porque aprendemos de una forma muy divertida, que a mí obviamente me gusta. Es muy enriquecedor para todos, porque al menos estamos actualizando constantemente con metodologías. Tratamos un poco de trabajar en equipo, de que todos os nenos pues traballen, se sientan representados, e colaborar entre todos para unha tarea final. Para mí crea algo muy especial del profesorado porque la propia estructura es la que nos incide a trabajar juntos. En primero hacemos los grupos, en segundo otros grupos y luego esto lo van rotando por cada ámbito, de forma que cada grupo está 2 semanas en cada uno y ven todas las experiencias. A mí me gusta que esos malos profesores porque se aprende siempre algo nuevo, se aprende a llevar otras cosas. Nuestro resultado del ámbito siempre es un programa de radio. Los grupos de letras aprendimos a grabar una radio, a poner una noticia. Lo que tratamos es de que nos quede el libro en más inclusiva, entonces convertimos ese cuento en un cuento. Entonces ellos lo graban, trabajamos sobre él y después crean un código QR que está en la portada del libro que está dentro de la biblioteca. Miren, pues aquí y los niños empiezan a estudiar un poco sobre los cohetes, los astronautas, cómo viven y después construimos nuestro propio cohete con materiales reciclados, como botellas de plástico, cartones y acabamos lanzando el cohete con bicarbonato, vinagre. Yo creo que queremos trabajar. Fue un proyecto no que hicimos un foguete y también investigamos mucho sobre los pájaros. Inclusión que estamos buscando, ¿no? Favorecer que todos los niños se sientan representados, todos estemos acollidos, que todos trabajemos para un plan común, para un fin común. Porque ¿qué es esto en este caso? Pues está trabajando sobre las plantas, sobre las sementes, sobre todo esto de la que queremos llegar un poquito más de profundidad y decidimos tratar el tema de las plagas y las enfermedades, ¿no? Muchísimas ideas dignas de caso, ¿no? Porque de alguna manera era como, pero por última hora pasa esto. Como insecticidas para ecológicos para plagas. Esas plagas y enfermedades que muchas veces los papis eran como conscientes de una cosa que no sé cómo montar también ahora, ¿no? Entonces una motivación ahí fue genial. Si el profesorado colabora, si el profesorado coopera, esto es un espejo para los alumnos, para que ellos pues también modelen o tengan una referencia de su trabajo cooperativo también. El ámbito audiovisual pretende conglomerar muchos de los estándares de separación de las áreas de educación plástica y transversalizarlos con
diferentes partes que componen estas historias, desde los personajes o el público objetivo al que va dirigida. Luego pasamos esa historia al formato del storyboard, que es este formato muy típico del cine, en el que diseñamos las viñetas y los planos. Tras esto lo digitalizamos a través de una aplicación web en la que se hace un trabajo más cooperativo, colaborativo, en el que se unen las diversas partes de estas historias generadas antes en formato web. Dun mesmo tema podemos estar sacando o traballo de todas as áreas, de todos os aspectos que estamos lendo, estamos escribindo, estamos pintando, estamos creando, se sabe ámbitos, aprender facendo, en vez somos expertos do seu propio aprendizaje. Aquí llega un día y todo el mundo tiene una energía positiva para crear, todo el mundo está dispuesto a trabajar, todo el mundo se deja la piel. Es un aprendizaje constante, tanto a nivel profesional como propio, como a nivel personal, porque al final compartir tantas experiencias y conocer a tantos niños, pues estás aprendiendo constantemente y es muy lindo. Pois isto é ámbitos que, como ben vos decía, trata de mudar, de transformar moitas das prácticas e das propias estruturas que ten a escola en canto a agrupación, en canto a, por suposto, metodoloxía. Ben? A transformación das aulas de PT en aulas de recursos. A realidade é que moitas das estruturas escolares seguen favorecendo a segregación do alumnado. É preciso tamén mudar estes espazos, mudar estes contextos concretos da escola que poden favorecer que se dean prácticas que non favorezan o vínculo e a participación entre os alumnados. Cando eu cheguei a TUI, comezou este proceso. A aula específica que ali estaba, na que estaban alumnado en escolarización combinada, pechouse dun xeito físico, ese alumnado foi reconducido, digamos, ao seu grupo ordinario a tempo completo. E esa aula deixou de estar na xestión do Departamento de Orientación ou dos especialistas do departamento, senón que a xestión dese espazo era cousa de todo o profesorado e o uso que se daba a ese espazo era un espazo multifuncional. Recordo cando viña algún compañeiro ou compañeira novo ao cole e dicía: onde está a miña aula? Algún compañeiro AL ou algún compañeiro PT e se dicía: non, é que a tua aula é segundo de primaria, non é unha aula específica, non vas ter a tua aula na que vas a ir a sacar alumnado. Si, podíase realizar algunha práctica concreta, porque evidentemente non hai blancos e negros na escola inclusiva, está chea de grises e de situacións complexas, pero para min este é unha parte importantísima, de acordo? Convértese principalmente nese aula de recursos a que acudir, onde o material, sobre todo inicialmente, está ordenado e catalogado, despois pasa o curso e chega a xuño e xa todo está patas arriba, pero que ten esa misión inicial de ser unha aula na que calquer profe pode ir a realizar unha intervención ou na que calquer profe pode ir a buscar recursos e material para os seus deseños. Ben, estes cambios estruturais na escola xeran, por suposto, un cambio de mirada no profesorado e, por suposto, tamén no alumnado, porque evidentemente somos modelos deles tamén en formas de traballo e en tipo de relacións e interaccións no traballo. Por suposto, tamén xera e pasou un efecto chamada para profesorado interesado en xerar escolas máis inclusivas, profesorado interesado na innovación educativa e tamén en alumnado moitas veces rebotado de outros centros. Sí? Alumnado que lastra unha mochila tamén chea de fracaso, chea de violencias moitas veces e que acode aquí como a un espazo máis flexible e aberto. Chega o afianzamento das prácticas, pasan anos, revisámonos, criticámonos, cambiamos, chegan os recoñecementos institucionais, chegan os premios,
e isto tamén axuda a xerar, por suposto, unha identidade, unha maneira de facer escola, unha maneira de acompañar as crianzas, e, en definitiva, unha maneira de xerar comunidades máis amigables. Falemos, por tanto, da participación. Según Ainscough e Booth, a participación trata de traballar xuntas, a participación trata tamén das relacións sociais na escola. Ainscough e Booth no seu traballo falan de coidado, falan de amor, dan unha parte moi importante ás relacións sociais. Pero, e aquí ven o pero ocorre, como moitas outras veces, como con moitas outras cousas, os mantras, as consideracións mudan, núblanse, difumínanse, convértense en dogmas moitas veces, e non hai que olvidar que a nosa escola, o noso sistema, siga sendo un sistema productivista cun desenvolvemento centrado no laboral. E isto pon por diante un desenvolvemento profesional a favor do capital que fai que os docentes pensen que participar e aprender é tan só adquirir as competencias que dita o currículum. A nosotros pasounos, na nosa experiencia primeiro e segundo, con este mantra, como vos dicía, retumbando sempre nas nosas prácticas, intentando aportar valor ás accións que tiñamos na escola, que nos dábamos conta de que esta participación, esta neblina, esta mochila, moitas veces dos resultados, do éxito profesional, digamos, do éxito curricular, estaba pasando por diante de algo que para nós era moi importante, que eran os vínculos, que eran establecer relacións, e que era ademais algo que na COVID nos demos conta. O alumnado, cando manifestaba que botaba de menos da escola, non dicía que botaba de menos os seus aprendizaxes, nin os seus mestres, dicían que botaban de menos os seus compañeiros. Despois, parece que a resaca da administración da COVID son os polos creativos, sen dar resposta un pouco o que a rapazada parece que demanda. Entón dixemos, vamos a escoitar con atención, xa levábamos tempo facendo, pero vamos a escoitar con máis atención, se cabe, os protagonistas. Isto ocurre cunha nena de 3 anos que leva un trimestre medio na escola. É a filla da miña irmá, é Julieta, e lle pregunta a miña irmá: Julieta, ti xogas con Luís? E Julieta dile: non, con el xoga a profe. O que isto quere dicir, o que Luís é un rapaz autista que está na clase de Julieta, pero que isto ten máis de fondo é que na percepción de Julieta, aquí as barreiras non son cognitivas, nin son de accesibilidade física ou sensorial do entorno. Aquí as barreiras somos nós, os mestres, con boa vontade, sen dúbida, por suposto que con boa vontade, pero fixemos na percepción desta rapaza. Julieta di que non xoga con Luís porque Luís non xoga con nenos, Luís xoga con adultos. Preguntando unha vez no meu cole, todas estas intervencións que están aquí están na aula ordinaria, preguntando no meu cole, preguntaba: onde está Martín? E me di unha compañeira: está con Lucía. Sempre está con Lucía. Lucía é a coidadora. A coidadora, esta coidadora en concreto, entende que a súa función é estar pegada a Martín todo o tempo. Entón, como vai a ter este neno ou esta nena a posibilidade de vincularse, de relacionarse co seu compañero Martín nun linguaxe infantil se sempre está acompañado dun adulto? Isto dicía un neno: traballar con Xián é como facelo só, ou non sei como axudar a Diego nas actividades. Isto ocurría nunha estrutura de aprendizaxe cooperativo, nun deseño de tarefas accesible, flexible, pero ocurría. Por qué? Porque estes nenos non sabían como brindar apoio ao seu compañeiro, non coñecían as súas competencias, as súas potencialidades, non sabían como xerar apoios basados na reciprocidade, basados na interacción
basados en saber como acompañar a unha persoa en función das súas características. Carmen Saavedra e Antón Fontao son dúas persoas activistas en favor da escola inclusiva, moi vinculadas ao movimento de querela e creala. Este texto que vou a ler o contaba Carmen no seu blog capaces.com e di: este curso o meu fillo abandonou o sistema educativo de forma presencial e non porque académicamente fora un esforzo brutal para él, que o era e aínda así o realizaba, senón porque enfermou de soidade. Durante os 4 anos que cursou a educación secundaria estivo completamente solo. E di, a soidade é unha forma silenciosa de bullying. Entón, temos que seguir revisando as nosas prácticas, temos que seguir avanzando hacia esa escola humanista que nos din os expertos. Temos que intentar poñer na cima da pirámide, na lista das nosas prioridades, os vínculos, a interacción social e que esta sea recíproca, porque na miña opinión, e insisto, na miña opinión é a función principal da escola, que é serar cidadáns que sepan convivir en armonía, que sepan convivir na diversidade e que seren barrios, cidades, povos, aldeas nos que quepamos todas, sen excepcións. Entón, decidimos mudar o mantra e tachamos fortemente isto da participación. Por suposto que é importante a participación, pero queríamos dar prioridade a algo. Queríamos dar prioridade aos vínculos, ás relacións persoais, a todo iso, a esa vibración que sentimos cando conectamos con alguén, nese brillo nos ollos, neso que sentimos cando compartimos algo, cando ao fin e ao cabo facemos un amigo, compartimos a vida. Para reflexionar un pouco máis sobre isto, vamos a darlle voz tamén a outra persoa, vamos a darlle voz a Estela. ¿Cómo? O último. Ahora sí, ya es mucho más que no tiene fin a eso. Sabes que es diferente, te encanta esa idea, porque los demás son iguales. Elegiste tú, eres dueño de tus decisiones, tus caprichos por centrarse en el y eso es gigantesco y real, porque la mayoría del planeta solo puede verlo juntos. Por cuanto realmente siempre fue consciente de hasta que yo sé, estaba hasta incomprendida su gente. Por lo tanto, un día alguien cree, te dará su hijo, y dónde la palabra, y te daré que ninguna de sus vidas de sentido. Y yo ahora, buscando un beso, dejada, sin despedida, agradecida. Comprende seres fieles porque muchas personas han estado cerca. Porque una persona son muchas personas. Son tus brazos, tus piernas, tus manos, tu corazón, tus ideales, tus sueños, tus palabras, tus silencios. Son todo para mí. Y el amor debe ser un amor natural, sencillo, alcanzado. El amor que sacrifica cada segundo. Aprendes a saber tu sexualidad, que nadie sea capaz de entender. A ver cómo explicas a un desconocido que puedes tener orgasmos mentales tomando chocolate, estudiando o descubriendo la realidad del mar. ¿Y qué pasa? Es probable que la sociedad no esté preparada para comprender a gente como tú. ¿Quién eres? ¿De dónde vienes? ¿A dónde vas? ¿Dónde está el mundo? Dime, ¿qué significa esa palabra? ¿Por qué te sientes tan frío en lo que se espera de ti que sufras? ¿Por qué eres así? ¿Qué importa? No es necesario tener razones cuando sabes que verdades son únicas y sin curiosidad. Porque esta es tu vida. Ni seguirás viviendo la llena de valores y ideas. Di, corazón lleno, dice. Estela móstranos nesta historia a importancia dos vínculos coas persoas que a rodean, vínculos recíprocos, nos que se produce unha conexión, un benestar compartido.
cheo de respeto ás súas características, minimizando suizos, xerando oportunidades para ter unha vida libre e autodeterminada, tamén na escola. E as estruturas escolares deben propiciar, deben acomodar a todas as persoas para que podan ser persoas libres tamén na escola. A continuación vouvos a contar cousas que nos fixemos ou que facemos para que os vínculos se coloquen na cima das prioridades do sistema, da escola. Ben, cando falamos de dinámicas de cohesión, estas enténdese como todas aquelas oportunidades estruturadas, aínda que en moitas ocasións non o son tanto, nas que xeramos un clima de aula amable que fomenta o coñecemento dos demais e dun mesmo. Trátase, por tanto, de texer redes entre os nenos, en que a convivencia sexa quizáis, que me cargo na mesa, a parte máis importante da escola. Estas dinámicas que moitas veces están vinculadas tamén ao comezo de curso, as dinámicas de cohesión que sempre se poñen como parte das estruturas de aprendizaxe cooperativo, trátase diso e de xerar oportunidades para que os nenos se coñezan de moitas maneiras diferentes. Aí tedes, por exemplo, a primeira imaxe, é unha dinámica de cohesión chamada a tea de arañas, na que se produce unha pregunta que dinamiza todo o círculo, o alumnado vaise pasando un ovillo de lá, e ao final colocamos cousas en riba e vemos como é importante que todos e todas as alumnas mantéñanse fortes agarrando ese fío e enténdese, ten como moraleja esa parte de que todos e todas somos importantes para conseguir obxectivos comuns. A segunda é unha sinxela actividade de autocoñecemento na que un neno, neste caso dúas nenas, simplemente fanse un retrato no entroido, bueno, neste caso creo que foi no Samaín, e simplemente agasallanse con el. E a última que ves aí, por exemplo, é outra que me gusta moito tamén facer cando comezo cos grupos, que é a dinámica da maleta, na que cada alumno ten que traer da súa casa 10 obxetos que falen sobre el ou ela. Sempre o profe o primeiro que modela esta actividade, pois intentas que sexan obxetos que falen de ti, da túa familia, dos teus hobbies, das cousas que te importan, das cousas que son realmente importantes para ti. É unha forma de xerar autocoñecemento e que os demais te coñezan. Pero esta cohesión non é só para comezo de curso, sou dos que pensan en que traballar a convivencia, o clima de aula é algo que ten que ocorrer sempre. Se hai que parar unha actividade curricular ou máis de corte curricular para facer un círculo a través das prácticas restaurativas no que haxa que resolver un conflicto, no que haxa que escoitar que un neno sentiuse dañado por un motivo, para min sempre isto é o primeiro, é que a escola é un lugar feliz e amigable para todas. Outras formas de comunicación. A comunicación va máis aló da mensaxe oral, da comunicación tradicional, ben? Nestes grupos cos que nos traballamos tiñamos alumnado non verbal, alumnado con desafíos na comunicación e para nós era moi importante establecer oportunidades para outros tipos de comunicación e que esta formase parte do día a día da nosa aula. A primeira actividade que vedes á esquerda é unha actividade de contacto, chámase a ducha, é unha actividade preciosa. En equipo cooperativo, ademais o facíamos tamén como unha parte previa na consolidación dos equipos de cooperativo. Un dos nenos póñese no medio e o resto dalle unha ducha que é un suave masaxe cos dedos e despois soplalle para secar e ao final termina dicíndolle cousas bonitas ou cousas importantes para él ou para ela sobre ese neno. A sinerxia que se conseguiu cando facíamos esta actividade fora algo increíble. Nenos super inquietos,
que estaban ali recibindo ese contacto, esa vinculación amable, ese, bueno, algo precioso que vai moi vinculado ás conexións humanas. A segunda foto, como vedes aí, é un neno traballando nunha actividade de figuras xeométricas con palillos e plastilina. Ten o seu carón o que se chama un comunicador dinámico, un sistema de comunicación aumentativa alternativo. Para nós, o primeiro que intentamos facer, sempre que nos encontramos con cativada que non ten un sistema de comunicación, digamos, oral ou tradicional, e proporcionarlles, e falo de a calquer idade, incluso en nenos e nenas de infantil, proporcionarlle os recursos e as ferramentas e as instruccións, tanto a él como a familia, como os servizos externos, para desenvolver sistemas, porque entendemos que a comunicación é unha parte importantísima para xerar vínculos, non só para a persona emisora dos mensaxes, senón para o resto. Xa que o seu alumnado utilizaba ese comunicador acercándose a él para comunicar as mensaxes, neste caso tamén co apoio e co soporte deste comunicador. E tamén, si, en educación primaria facíamos sesións de psicomotricidade vivencial. Esta foto é de segundo de primaria. Xerábamos contextos estructurados nos que dispoñemos material e facíamos que as interaccións se deran máis aló tamén dos tradicionais mensaxes. A comunicación e os vínculos dábanse a través do corpo, a través do xogo. Esta foi unha actividade que fixemos en concreto cun dos nosos nenos que tiña unha, digamos, unha intención comunicativa moi restringida, iniciaba moi poucas veces, era moi pasivo, en este caso na comunicación. Xerando estes espazos, este neno entendía os contextos de xogo deste tipo e mirabas como interactuaba cos seus compañeiros, como os seus compañeiros interactuaban con el, dábanse unha comunicación que iba máis aló, que estaba deseñada nun linguaxe infantil, nun linguaxe motor. Algo que nos xerou, ademais, moita comprensión en isto que se chama cegueira do contexto, de Thomas Vermeulen, que é un concepto ao redor de como é o funcionamento do cerebro, da percepción das persoas autistas, e que nos deu moita perspectiva en como era este tema neste alumno en concreto. E, por suposto, oportunidades para interacción natural. O vínculo non pode ser algo estructurado, encorsetado nun linguaxe, digamos, docente, nun contexto preparado. O vínculo ten que darse en contextos naturais. En este caso, os tempos de xogo libre son unha oportunidade maravillosa. Na primeira imaxe na que fala misturando intereses, hai un neno, un dos que aparece nesa imaxe, que tiña un interés restringido moi forte cos trenes. Este neno só xogaba con trenes e moitas veces xogaba con trenes neste caso. E que fixemos? Buscamos materiais que foran interesantes tamén para os restos de compañeiros e que se pudesen misturar cos seus intereses. Eso foi cando incluímos unha especie de pezas de Lego que vedes aí en cartón, e animamos os compañeiros e a él a xerar estruturas, a xerar xogos nos que se misturaban os intereses dun e os intereses do outro. Isto, por suposto, se dá tamén na última imaxe na que pon o xogo. Aí está outro dos nenos, pois compartindo tamén un xogo de construcción como son os Legos principalmente, compartindo este xogo nun recuncho da clase e compartindo este interés, porque ao final os vínculos éranse moitas veces cando compartimos intereses, cando compartimos experiencias con outros. E o xogo, por suposto, é unha actividade maravillosa para este feito. No medio aparece un material que compramos, que é unha cova sensorial. Tiñamos nenos que necesitaban espacios de autorregulación sensorial, eso está colocado nun dos corredores, que necesitaban espazos de autorregulación sensorial nos que en ocasións
entrar, digamos, dotarse dunha carga sensorial suficiente para despois manter unha interacción e unha participación nas actividades de aula favorable. E o que fixemos foi abrir este espazo para todos os nenos, non só para algúns. Polo tanto, cando había ratos de tempo libre, facíamos quendas, neste caso tiña unha serie de normas concretas, como que non podían entrar máis de 4 nenos e nenas, e que tiña que ser sempre un espazo de tranquilidade, un espazo onde non houbera moita excitación, digamos. E ali interactuaban ademais con materiais sensorial diversos, desde fibras de luz, material manipulable, material a nivel propioceptivo como de vibración neste caso, e o facían todos. Polo tanto, estes nenos que podían precisar deste espazo, pois digamos, dun xeito máis necesario, máis persoal, ou que favorecía o seu benestar na escola, ou compartían este espazo con outros nenos nun ambiente lúdico, nun ambiente de interacción persoal. E todo o que ocurría aí dentro, imaginadevos, estaba completamente a oscuras. Ben, e por suposto, os patios. Calquera que sexa profe só ten que sair a ver o patio e ver como é o espazo onde os vínculos emerxen ou onde os vínculos se empobrecen, digamos. Moitas veces hai nenos que están solos nos patios, nenos que non encontran ambientes que son favorables, que empurran ou xeran oportunidades para interacción social nos patios. Entón, o que fixemos foi analizar estes espazos e propiciar a autoxestión destes a través de materiais concretos. Os nosos alumnos tiñan un saco dun paracaídas que sacaban principalmente cando o chan non estaba mollado e que servía como un espazo tamén para a vinculación con outros. A esquerda percibimos que había algúns dos nosos alumnos e alumnas que tiñan unha predilección moi forte, un interés moi forte por todos aqueles xoguetes ou partes do patio de carácter vestibular que tiñan esa característica de movimento, como son os columpios, como son os parques. O noso cole carecía de moitos destes e moitas veces se convertían en auténticos momentos de conflicto, se convertían en espazos no que había nenos facendo unha fila para subirse un columpio. Entón, intentamos procurar outros materiais, outras oportunidades que desen este input sensorial tamén aos nenos. Eso que vedes aí son os montacargas do Lidl, neste caso destes como para levar bultos, os convertimos en patinetes e tamén tiñan unha serie de normas moi concretas que pretendían favorecer isto mismo, favorecer o vínculo. Unha das normas, a única principalmente, dúas, era que non te podías subir de pé e que sempre tiñas que xogar con outro compañeiro. Era unha actividade para facer en parella. Sempre un se subía, un ou dous, e outro alumno ou alumna tiña que empurrar del. Por suposto, o paracaídas era un espacio super divertido para eles que moitas veces ou en ocasión dinamizábamos os profes un pouco, pero que na maioría de ocasión se convertía nun iglú que estaba no patio e que o único que escoitabas eran risas dentro e nenos interactuando entre sí. E despois a dereita veites outros materiais que xa compramos ao final, que tamén teñen un carácter motor, como son esas cintas típicas das disciplinas artísticas. Ben, outra estrategia que empurramos é a estrategia dos 5 niveis de apoio activo. Esta é unha maneira de andamiarse na que entrenábamos os nenos e nenas en como brindar apoios de calidade aos seus compañeiros. Por resumir, xa que me queda pouco tempo, consistía en xerar actividades que realizaban en parella nas que se tiña que dar un acompañamiento, na que os alumnos tiñan un nivel de competencia diferente, no que se tiñan que axudar e despois de falar e simplificar estos 5 niveis de apoio activo cunha dinámica, o que facíamos era gravalos en vídeo. Despois analizábamos ese vídeo con eles, por suposto, en formato asamblea, e o que facíamos
era analizar se estaban utilizando un nivel de apoio mínimo para a axuda do seu compañeiro. Como vedes aí, son 5 niveis de apoio que van de menos a máis, como é preguntar, aí pon algún exemplo, como despois do 12 que número vai? Vale? Este é un pouco andamiaxe o apoio que tiña que dar o compañeiro. Explicar como se fai a tarefa, incitar, sinalando, acercando un obxecto, mostrando que non ven a ser máis outra cousa que copiar, sí? E no último paso, dado que nós traballábamos tamén na nosa aula heteroxénea, había alumnado con grandes necesidades de apoio, tamén tiñamos esa parte de guiar, ese apoio en sombra, que moitos seguro que coñecedes, que consistía en coller a man para facer unha actividade. Ben, e despois a aprendizaxe, por suposto, non é o motivo central desta ponencia, pero a aprendizaxe é ese medio emancipador, ese medio que pretende dotar ao noso alumnado das competencias que lle permitan precisamente vivir en comunidade, mudar a súa realidade e que neste caso ten que estar moi relacionado ao rendemento persoal, das competencias, máis que precisamente unha avaliación, na miña opinión, cualificativa que se traduzca en notas numéricas. Non vamos a centrarnos moito na aprendizaxe, pero sí falar do DUA como ese paraugas metodolóxico, ese marco que nos propón unha maneira de xerar deseños flexibles, accesibles para todas, que non deixen a ninguén atrás. Moitas grazas, e como di este lema que tanto me encanta, menos do it yourself, menos faino ti mesmo e máis do it with others, faino con outras. Moitas grazas. Quédome seco. Ben, pois abrimos rolda de intervención, se hai alguén que teña algunha dúbida ou algunha pregunta. Algunha crítica, por favor. Algunha crítica, que xa empezamos. Encantan as críticas. Sí. Pois é unha dúbida por situacións personais que vivimos nas aulas. Eu traballo en secundaria, teño nenos con TEA, con TEI, que porque han tenido mestres que potenciaron moito o traballo con estes nenos, pois son nenos que foron capaces de superar a primaria sen ter que repetir ningún curso. Pasan a secundaria, as dinámicas de secundaria son un pouco diferentes, os contidos son, claro, a dificultade vai crecendo, según vamos pasando os cursos, e agora nos atopamos tamén con este tema das titulacións dos nenos con certos problemas, non? E resulta que non se nos permite facer, en algúns casos, temos ferramentas, temos as adaptacións curriculares. O que pasa é que as adaptacións curriculares non se nos permiten que as apliquemos a non ser que leven un curso de retraso. Teñen que ter repetido un curso para que nos podamos aplicar unha adaptación curricular, senón directamente non nos aceptan esas adaptacións, din que non, senón repetido, que non ten ningún problema. Pero claro, hai nenos que realmente se están moi vinculados cos seus compañeiros, que están moi integrados na súa aula, que os seus compañeiros os comprenden, os axudan e demais. Sabemos que socialmente é un paso atrás facer que estes nenos que non lles vai facer ningún quero dicir, a repetición non lles vai facer ningún favor, lles vai facer o favor obter os contidos adaptados, eso sí, pero non a repetición en sí. Entón, non sei se hai alguna maneira de que en algún momento as institucións se den conta de que xente que ten alguna discapacidade, un diagnóstico, pois que non poden, que as adaptacións non poden ter as mesmas normas para xente que mellor non ten certas dificultades e outros que sí que teñen uns diagnósticos claros. Por exemplo, non lles podes mandar facer correr 1 kilómetro neno que vai a ensinar a rodas. O pode correr pero en silla de rodas. Claro.
non podes medir cos mesmos parámetros, non? Sí. Deberíamos de poder, que podemos facer? Bueno, eu non me sei a normativa concreta, neste caso da secundaria nin das adaptacións curriculares. As adaptacións curriculares non aparecen recollidas que eu sepa a nivel legislativo, non sei se hai aquí que teña que manexe moito a legislación actual, pero al menos en educación primaria sí se poden facer aínda que un alumnado non repita. E hoxe en día, que é algo que se cambiou coa lei nova, un alumno pode titular na ESO con adaptación curricular. Sí, pero con respecto... non nos deixan aplicarla se non levan un curso, teñen que pasar... Pero iso é unha política do teu centro ou que non a deixa? Ou inspección educativa? Unha política del inspector. É un inspector concreto ese, porque eu teño feito adaptacións curriculares con nenos que non, e de feito moitos tipos de adaptacións, porque tamén é certo que que o que hacer? Que non hai que repetir? ti dis que teñen que repetir para facer unha adaptación curricular. Ainda que teñan unha velocidade... Sí, entendo. Un 33, un 33. Sí. A teñen diagnosticado, ainda así teñen que... Pero por la legislación, nos temos... No. Ya, por lo menos tiene la ley anterior, pero solamente puedes hacer la adaptación curricular. La puedes hacer, pero no, sí, será máis debate. igual el inspector tiene que formarse o leer bien, el inspector igual tiene que hablar con otros inspectores, porque es imposible. La misma ley es la misma para la primaria que para la secundaria de las AFIS. Aquí vai un pouco de que medidas favorecen que o noso alumnado adquira as competencias que lle permitan avanzar. Na miña opinión, as adaptacións curriculares, o seu objetivo non é outro que o alumnado aprobe, ni siquiera que aprenda máis, senón que aprobe. Dende o meu criterio... Sí, claro. Sí, sen dúbida. Para mí é unha medida que vale para iso, unha medida que utilizo e que me parece necesaria neste sistema, por suposto. E senón como profesores atopaste na situación de non podo fazer unha adaptación, entendo que para o cativo non vai ser totalmente contraproducente unha repetición, por lo tanto eu vou coller, eu vou aprobar sen ter o mellor o mesmo nivel que o resto dos compañeros, sí, claro. Unha adaptación que xustifique. Claro. Eu neste caso, polo que teño entendido, se poden facer adaptacións, pero xa che digo, non sei se é un tema que non domino, moito menos en secundaria. En canto probei a oposición, todo o que sabía de legislación, meu cerebro borrouno, solo recurrir cando necesito esta información. Pero o que eu entendo é que se deben de dar medidas para que todo o alumnado avance e participe. Non sei se de alguna maneira os sistemas de DUA poden un pouco suplir esas adaptacións de alguna maneira. Evidentemente poden achéganos un marco, unha serie de indicacións para que os nosos deseños sexan máis flexibles. Antes, cando falabas, iniciaches a túa explicación, falabas de que cando chega a secundaria todo cambia, non? O sabemos os profes de primaria, o sabemos todos os mestres. E aí a cuestión é quen ten que cambiar? É o sistema ou é o neno, non? É como na infografía que poñamos ao comezo. Onde poñemos o foco? En que a escola é un espazo acolledor a todas as persoas en función sen suizos das súas características, transformando os contextos educativos, as súas estruturas, as nosas metodoloxías, as nosas actitudes, as nosas aptitudes. Ou poñemos o foco en intentar que os nenos se acerquen máis a unha norma estadística. É algo complexo, non é... Sí. Nos en secundaria tamén nos temos que preparar... Sen dúbida. Na aula hai nenos que teñen aspiración de chegar a facer un bachiller que non vai ser...
como é primaria, claro, non? En secundaria é ese paso máis, non? Claro. Intermedio, entón ti tes a responsabilidade de que a xente leve a base que precisa claro. para poder superar logo as diferentes cousas, pero conseguir tamén que o resto da xente chegue a ter eses mínimos que o mellor despois non é bachiller a súa... Por suposto, como de calquera outra persoa. Pero a titulación da ESO é moi importante. Sí, sen dúbida, é moi importante para todos. E o feito de que a legislación cambiase, o feito de que moitos nenos conseguiran ese éxito de chegar ao final da etapa, de chegar a cuarta da ESO e non titular por ter unha adaptación curricular era un auténtico atropello que por sorte mudou e cambiou. Así que o único que nos queda é seguir revisándonos, seguir pensando nas nosas prácticas, sí? Seguir formándonos, seguir reflexionando e seguir intentando avanzar en todo isto. Gracias. E dinamitar, que era a palabra. E dinamitar, sí. Ben, bueno, pois moitas grazas, Miguel. Creo que foi moi interesante, que nos fixo reflexionar, a min desde logo, que tamén teño alumnado como conta a compañeira. Ben, pois moitas grazas. Grazas.